Buenos días, 9 en punto da mañana, orden do día para a sesión extraordinaria en sustitución da ordinaria do Pleno do Concello de Ourense do día 9 de agosto do ano 2019 ás 9 horas. Punto número 1, aprobación da acta da sesión constitutiva da Corporación Municipal do día 15 de xuño de 2019 e da acta da sesión extraordinaria do día 5 de xullo de 2019. Nada que decir, se aprueba, ¿no, señor secretario? Bien, por favor, silencio, por favor. Punto número 2. Toma de posesión do concelleiro don Manuel Álvarez Fernández de Democracia Orensana a sustitución de dona Ana Isabel Bertólez Andrés. Ten a palabra o señor secretario. Gracias. Ponse en coñecemento da Corporación que con data 8 de xullo de 2019 a Xunta Electoral de Zona expediu a credencial de concelleiro electo de don Manuel Álvarez Fernández pertencente á candidatura de Democracia Orensana ás eleccións locais de 29 de maio de 2019 en sustitución por renuncia de doña Isabel Bertólez Andrés. O artigo 75.7 da Lei 7/1975 de 2 de abril, reguladora das bases de réxime local, dispón que todos os membros das corporacións locais formularán declaracións sobre causas de posible incompatibilidade e sobre calquera actividade que os proporcione ou poida proporcionar ingresos económicos. Tamén formularán declaración dos seus bens patrimoniais. Ponse igualmente en coñecemento da Corporación que ambas dúas declaracións foron presentadas polo señor Álvarez Fernández segundo os modelos aprobados polo Concello Pleno o 9 de novembro de 2007, quedando inscritas nos rexistros municipais que figuran na súa Secretaría Xeral. O artigo 108.8 da Lei Electoral Xeral dispón que no momento de tomar posesión e para adquirir a plena condición dos seus cargos, os candidatos electos deberán xurar ou prometer acatamento á Constitución, así como a cumprimentar os demais requisitos previstos nas leis ou regulamentos respectivos, sendo estes últimos os citados con anterioridade. Pola súa banda, o artigo 1 do Real Decreto 707/1979 de 5 de abril establece a fórmula de xuramento en cargos e funcións públicas. Por todo o exposto, procede a toma de posesión do proclamado concelleiro electo don Manuel Álvarez Fernández. Con conciencia y honor, justicia y fidelidad, las obligaciones del cargo de concejal representísimo del Ayuntamiento de Orense, con lealtad al rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. Punto número 3. Renuncia ao cargo da concelleira de dona Ana Isabel Rebanales Rodríguez. Ten a palabra o señor secretario. Sí. Dase conta a Corporación do escrito presentado no rexistro do Concello 8 de xullo de 2019 pola concelleira doña Isabel Rebanales Rodríguez, no que formula a súa renuncia á condición de concelleira solicitando que se faga efectiva ante o Pleno da Corporación na primeira sesión que celebre. O artigo 9.4 do Regulamento de Organización, Funcionamiento e Réxime Xurídico das Entidades Locais dispón que o concelleiro perderá a súa condición pola renuncia, que se deberá facer efectiva por escrito ante o Pleno da Corporación. Por todo o exposto, procede que o Concello Pleno adopte o seguinte acordo. Primeiro, que tome coñecemento da renuncia da súa condición de concelleira que fai doña Isabel Rebanales Rodríguez, declarar a vacante e remitir certificado á Xunta Electoral de Zona aos efectos de proceder á súa sustitución
Constitución conforme ao disposto na Lei Orgánica de Réxime Electoral Xeral. E segundo, que aos efectos do que dispone a instrucción de 10 de xullo de 2003 da Xunta Electoral Central, a xuizo da Corporación, o nome da persoa a quen corresponde cubrir a vacante por ser o seguinte na lista de candidatos nas eleccións locais presentados polo Grupo Municipal de Democracia Orensana e publicado no Boletín Oficial da Provincia de Ourense é doña María del Mar Fernández Dibujo. Está. Apague o... Non fai falta apagar. Igual. Posta en coñecemento das resolucións ditadas dende a celebración do último pleno en especial dos seguintes: Decreto número 4921 do 2606 de 2019 sobre a delegación das funcións da alcaldía no concelleiro e tenente alcalde don Jorge Pumar Tesouro para asistir aos actos por mor da tradicional ofrenda do Santiago do antigo Reino de Galicia a Xesús sacramentado que terán lugar na cidade de Lugo vindeiro 30 de xuño de 2019 dende as 11 horas ás 14 horas. Decreto número 5016 do 3 de xullo de 2019 sobre a delegación das funcións de área de cultura no concelleiro don Armando Gea Bouzo do día 4 do 10 de xullo de 2019, ambos os dous incluídos, delegar temporalmente as áreas de educación, promoción económica, recursos europeos e formación ocupacional no concelleiro don Armando Gea do día 9 ao 12 de xullo de 2019, ambos os dous incluídos. Decreto número 5250 do 8 de xullo de 2019 sobre a delegación das funcións da alcaldía no tenente alcalde don Jorge Pumar Tesouro día 10 de xullo de 2019. Decreto número 5251 do 8 do 7 de 2019 no que se revoga a delegación efectuada mediante o decreto número 2019-004922 do 27 de 6 de 2019 na concelleira dona Isabel Rabanales Rodríguez das institucións relativas á área de seguridade, cidadá e comercio, as cales son asumidas pola alcaldía. Decreto número 5804 do 26 de 7 de 2019 sobre a delegación das funcións da área de protección cidadá, xuventude, turismo e termalismo na concelleira dona Isabel María Fernández Morenza do día 29 de xullo ao 11 de agosto de 2019, ambos os dous incluídos. Decreto número 5837 do 29 de 7 de 2019 sobre a delegación das funcións da alcaldía no tenente de alcalde don Jorge Pumar Tesouro do 31 de xullo ao 2 de agosto de 2019, ambos os dous incluídos. Decreto número 5933 do 5 de 8 de 2019 sobre a delegación das funcións de área de educación, promoción económica, recursos europeos e formación ocupacional no concelleiro don Mario González Sánchez entre os días 5 aos 7 de agosto de 2019, ambos os dous incluídos. Decreto número 5951 do 5 de 8 de 2019 sobre o nomeamento dos nomes e do concelleiro secretario da Xunta de Goberno Local. Punto número 5 do Pleno. Posto en coñecemento o decreto número 5406 do 12 de 7 de 2019 sobre designación dos membros da corporación con dedicación exclusiva ou parcial. Punto número 6. Posto en coñecemento o decreto número 5761 do 24 de 7 de 2019 de designación de funcionarios que eleccionan por delegación as funcións dos secretarios das xuntas de área. Punto número 7. Posto en coñecemento o decreto número 5780 de 26 de 7 de 2019 sobre a determinación, composición e funcionamento das xuntas de área. Punto número 8. Posto en coñecemento do acordo da Xunta de Goberno Local do 11 de xullo de 2019 de delegación de competencias da Xunta de Goberno Local, /2. Punto número 9. Posto en coñecemento do acordo da Xunta de Goberno Local do 24 de xullo de 2019 da delegación de competencias da Xunta de Goberno Local, /3. Punto número 10. Posto en coñecemento os escritos do Grupo Municipal de Democracia Orensana, PSDG, PSOE, Partido Popular, Ciudadanos e Bloque Nacionalista Galego da adscripción de membros ás distintas comisións. Punto número 11. Posto en coñecemento o decreto número 5407 do 12 de 7 de 2019 sobre delegación de competencia, presidencia, comisións en concelleiros. Punto número 12. Posto en coñecemento os escritos do Grupo Municipal de Democracia Orensana, PSDG, PSOE, Partido Popular, Ciudadanos e Bloque Nacionalista Galego da adscripción de membros ao Consello Reitor do Consello Municipal de Deportes. Punto número 13. Posto en coñecemento do informe de tesourería sobre o período medio de pago correspondente aos meses de abril, maio e xuño de 2019. Punto número 14. Posto en coñecemento do informe de tesourería sobre facturas en tramitar correspondiente ao segundo trimestre de 2019. Punto número 15. Posto en coñecemento do decreto do mandata 16 de 7 de 2019 sobre liquidación do orzamento do Concello de Ourense correspondente do exercicio económico de 2018. Punto número 16. Posto en coñecemento do informe relativo ao cumprimento dos obxectivos de estabilidade orzamentaria, regra de gasto no exercicio 2018. Punto número 17. Posto en coñecemento da aprobación da liquidación orzamentaria do Concello Municipal de Deportes correspondente ao exercicio económico 2018. Punto número 18. Posto en coñecemento das resolucións adoptadas pola Alcaldía Presidencia contrarias aos reparos formulados no exercicio económico 2018. E agora vamos xa á parte resolutiva. Punto número 19, punto 19.1. Aprobación dos días festivos non recuperables para o ano 2020. Ten a palabra o señor secretario. Dictamen da Comisión de Pleno. De conformidade co informe emitido pola xefa de Servicio de Cultura de 25 de xuño de 2019, que se incorpora ao expediente e a proposta que contén, a Comisión de Pleno, por unanimidade dos asistentes, adopta o seguinte acordo: dictaminar favorablemente e levar ao Pleno a seguinte proposta.
Un, declarar como días festivos no Concello de Ourense para o ano 2020 con carácter retribuído e non recuperables os seguintes: 25 de febreiro, martes do Entroido, e 11 de novembro, San Martiño. Segundo, remitir a Xefatura Territorial da Consellería de Economía, Emprego e Industria o acordo que se adopte. Ninguna intervención, ¿no? Muy bien. Hacemos ya, ¿no? Sí. Pues votos a favor. Votos en contra. Abstención. Queda aprobada. Muy bien. Punto 19.2. Modificación da ordenanza fiscal reguladora da taxa pola prestación do servizo de recollida do lixo. Aprobación inicial. De novo, ten a palabra o señor secretario. De pleno. De conformidade co informe proposta do xefe de órgano de xestión tributaria de 13 de marzo de 2019, a Comisión de Pleno, por 4 votos a favor do Grupo Municipal de Democracia Orensana e do Grupo Municipal do Partido Popular e 4 abstencións do Grupo Municipal Socialista, do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego e do Grupo Municipal de Ciudadanos, adopta o seguinte acordo: dictaminar favorablemente e levar a pleno a seguinte proposta. Primeiro, en cumprimento do disposto nos artigos 15.1 e 2, 16 e 17.1 do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais aprobado por Real Decreto Legislativo 2/2004 do 5 de marzo, acórdase con carácter provisional aprobar a seguinte modificación na ordenanza fiscal reguladora da taxa pola prestación do servicio de recollida de lixo, según consta en el dictamen de la Comisión de Pleno. Segundo, de conformidade co previsto no artigo 17.1 do citado Real Decreto Legislativo 2/2004, o presente acordo provisional, así como texto da modificación da ordenanza fiscal, expoñerase ao público no tabuleiro de anuncios e na sede electrónica deste Concello. Durante o prazo de 30 días hábiles, co fin de que os interesados poidan examinar o expediente e presentar cantas reclamacións consideren oportunas. Terceiro, a devandita exposición ao público anunciarase no Boletín Oficial da Provincia de Ourense e un dos diarios de maior difusión desta, e comenzará a contar o seu prazo a partir do día seguinte a aquel en que teña lugar a última das devanditas publicacións. Cuarto, en caso de non se presentar reclamacións, de conformidade co disposto no artigo 17.3 do mesmo texto legal, durante o período de exposición pública, entenderáse definitivamente adoptado o acordo, ata entón provisional, sin necesidade de novo acordo plenario. Quinto, o acordo definitivo da modificación da ordenanza fiscal e o texto íntegro da devandita modificación haberá de publicarse no Boletín Oficial da Provincia de Ourense, producindo efectos a partir do día seguinte da súa publicación e permanecendo en vigor ata a súa modificación ou derogación expresa. Pois damos a palabra á concelleira Ana Morenza. Buenos días a todos. Con fecha 12 de febrero de 2019, el Concello de Ourense solicitó a Sogama que se le aplicase una bonificación en el canon unitario de tratamiento por tonelada de residuos domésticos conforme a lo establecido en la resolución de 15 de enero de 2019 de la Consellería de Medio Ambiente y Ordenación del Territorio. El Concello de Ourense regula esta prestación patrimonial en la ordenanza fiscal de tasa por la prestación de servicio de recogida de basura, por lo que es necesario realizar una modificación de la misma para poder trasladar el importe de la bonificación del canon a las personas beneficiarias del servicio. La propuesta de modificación cuenta con todos los servicios favorables, todos los informes favorables, tanto del Tribunal Económico Administrativo, asesoría jurídica e intervención. La aprobación del proyecto de modificación se realizó con fecha 25 de abril del 2019, aperturando en ese momento el periodo de enmiendas y no se ha presentado por los grupos políticos ninguna enmienda al respecto. Traemos a este pleno la aprobación provisional de la mencionada modificación de la ordenanza con el fin de poder trasladar el importe de la bonificación a las personas beneficiarias, importe que, según establece el informe emitido por el jefe de Servicio de Medio Ambiente, puede rondar entre los 200.000 y los 275.000 euros, por lo que le pedimos su apoyo para aprobarla. Gracias. Gracias. Intervención dos grupos. Empezamos por o Bloque Nacionalista Galego. O señor
Non está aquí. Señor Luís Seara. Bo día. Nós xa manifestamos outro día na Comisión de Pleno que esta era unha medida con un tufo clarísimamente electoralista e tamén dixemos que a minoración do 10% só se aplica sobre o cano, non se aplica sobre a tasa, que ningún veciño e veciña de Ourense agarde que vai haber rebaixado no recibo da recollida do lixo o 10%. En todo caso, como é mellor algo que nada, nós tamén manifestamos outro día que estaríamos ou estamos de acordo e, polo tanto, vamos a votar a favor. Moitas gracias. Ciudadanos. Espera un segundiño. Xa está. Gracias, señor alcalde. Bo día a todos. Eu pediría á concelleira que na segunda intervención fora un pouco máis didáctica, se pode ser, no sentido de explicar cal é a razón que nos dá dereito a pedir esa minoración, non? Máis que nada para que os veciños entendan o porqué das cousas e que aquí non falemos como se estuéramos falando en chino, no sentido de ir demasiado rápido lendo as cousas. O señor alcalde demostra que é rápido lendo, pero se isto se estivera retransmitindo, que creo que xa nos está retransmitindo, pois, por exemplo, na primeira parte do pleno vostede leu un montón de postas en coñecemento, pero de cara aos veciños, eu penso que os plenos poden ser un pouco máis didácticos e non ser tan de trámite, non? No sentido de, por menos, ler con calma, que non temos tanta presa e que a xente entenda o que aprobamos. Eso por un lado. E vostedes tamén trasladaron ou apresuráronse en trasladar, unha vez que doña Ana Morenza nos explique de forma máis didáctica por que o Concello de Ourense ten dereito a esta minoración, que en todo caso é unha boa noticia, unha rebaixa de unha tasa, de un imposto, que nos diga exactamente si é certo que se vai a repercutir o 10% no recibo do lixo, porque o que vostedes trasladaron á poboación o día seguinte de facer esta aprobación en comisión de pleno foi que se lle iba a baixar o recibo a xente nun 10% do lixo. E como ben dixo o compañeiro do Bloque Nacionalista Galego, eu penso que aí están engañando a poboación. Entón, si lle agradecería, por un lado, que nos aclarara cal é a razón por a que nos baixa ese importe a Xunta de Galicia, e por outro lado, que nos explique ou nos diga directamente se lle van baixar o 10% ou será unha repercusión menor, maior, a que vostede sabrá que vai ser, non? Gracias. Moitas gracias, señor Araujo. Non hace falta. Entón, pasamos ao PSOE. O señor Javier Rey. Bos días, señor alcalde. Bos días a todos, a todas, esta nova etapa onde todavía me vai costar bastante dirixirnos ao señor Araujo en calidade de non portavoz do Partido Popular ou o señor exalcalde non calidade de alcalde, porque a verdad que os cambios que se viron nesta corporación son bastante espectaculares dun mandato a outro. Decir, en primeiro lugar, que para que non nos pase desapercibido, que falamos nun pleno no que na posta en coñecemento, no primeiro punto, dice unha liquidación presupostaria que nos achega a 103 millóns de euros de beneficio, de remanente tesorería, para ser exactos, que temos en caixa. Con 103 millóns de euros que equivalen prácticamente ao orzamento que ten o Concello de Ourense na súa totalidade, cun anterior exercicio no que gastamos 80 millóns de gasto basicamente en servicios, en personal e algúns temas de mantemento, ben sería posible, como así denunciou Democracia Ourensana na anterior legislatura, cando non eran socios de goberno, cando o fixemos nós, ben sería posible facer unha reforma fiscal global e non quedarse en pequenos apaños ou en pequenas parches. Evidentemente, non vamos a votar en contra desto, isto é un expediente que ven xa do anterior mandato, é unha rebaixa que, como ben dixeron os compañeros, tanto de Ciudadanos como do Bloque Nacionalista Galego, nunca vai a chegarse a ese 10%, pero bueno, o que sea, benvido sea. Pero tamén decir que o Partido Popular anterior mandato prácticamente adicouse a facer este tipo de pequenos apaños. É dicir, cando había que cesar a señora Sofía Godoy, chegábamos a un acordo con Democracia Ourensana para facer unha rebaixa do IBI. Unha rebaixa que naquele momento non cría nin o propio Partido Popular. Cando agora chegamos este canon de Sogama, que é Sogama, que ofrece da opción aos concellos de toda Galicia, e moitos deles acóllense a eles, a esta bonificación, tamén facemos este pequeno parche, pero en ningún caso abordamos unha reforma global do sistema fiscal, que era o que había que facer na anterior legislatura, como así aprobamos en novembro de 2016
os grupos neste pleno. Decir tamén que efectivamente, xa apuntado o señor Araujo, de unha maneira que supoño que irá por aí, que esta bonificación tampouco é gratuita. É dicir, hai dúas cuestións, unha puramente legal, que efectivamente hai que acollese no mes seguinte o momento que se permite isto a través do Real Decreto Legislativo, que faise o 12 de febreiro. Tamén hai unha cuestión que é a formal de aprobar a reforma da ordenanza fiscal, como vimos hoxe aquí, como un mandato debido, pero tamén hai unha cuestión que supoño que o señor Araujo se refería a eso, que di textualmente que se nos exixe o Concello de Ourense procurar unha reducción de residuos mediante o mantemento ou aprobación de novas medidas que fomenten a recollida selectiva orientada á prevención e reducción da produción de lixo convencional ou ao fomento da reciclaxe dos envases lixeiros. É dicir, esa é a clave desta bonificación, o cual a señora Morenza non fixo ninguna mención na súa primeira intervención. E, por lo tanto, a pregunta é evidente, é dicir, que medidas está ou vai adoptar o Concello de Ourense nesta materia para que despois non nos veña un efecto bumerán nesta ordenanza fiscal, é dicir, que nos veñan exigindo que non cumplimos. Por lo tanto, esa é unha parte que non debemos omitir, non debemos engañar os veciños e as veciñas de Ourense. E tamén, por suposto, decir que non vai ser o 10%, como así se insinuou electoralmente na anterior campaña. Simplemente pensar, ou que pode estar pensando calquera veciño de Ourense, é dicir, que esta rebaixa fiscal, o único que está facendo con ela é pagar por un servicio que prácticamente non se desenvolve, porque Ourense, por desgracia, nos últimos anos, convertiuse nun auténtico estercoleiro, nunha cidade sucia, nunha cidade da que non nos sentimos orgullosos en ningún momento os veciños e as veciñas de Ourense. Por lo tanto, moitos ourensanos pensarán que o único que se está facendo é justicia baixando un poquinho ese recibo do lixo porque non están recibindo o servicio que se merecían. E, por lo tanto, eu creo que con isto queda, polo menos na miña primeira intervención, aclarada a razón pola que se fai esta reducción. Gustaríamos saber que medidas vai adoptar o Concello para que efectivamente non se produza o efecto bumerán que dixen antes. Moitas gracias. Señor Rey, le contestaremos todos en tiempo y forma. Ahora toca el turno de nuevo, en segundo turno, a la concelleira do PP, Ana Morenza. Buenos días de nuevo. Luís, é obrigatorio repercutilo no recibo, polo tanto, os contribuintes van a ter no último bimestre deste ano reducido o seu recibo, consonte a reducción que se produzca do canon, que pode ir entre 200.000 e 275.000, pero vai ser repercutido íntegramente no contribuinte. Señor Araujo, yo se lo explico si quiere, pero usted debería saberlo porque cuando llegó esta carta usted era el concejal de Medio Ambiente. Yo aquí estoy para realizar la modificación de una ordenanza fiscal que exige esa rebaja del canon. Para poder rebajar ese canon y repercutirlo a los ciudadanos nos exige una modificación de la ordenanza fiscal y es lo que traemos aquí, que será repercutida, repito, íntegramente en el último bimestre de este año. En el último bimestre de este año. Señor Rey, yo soy la concejala de Hacienda. Vengo aquí a modificar una ordenanza fiscal de una tasa. ¿De acuerdo? Las medidas que se tomen de carácter medioambiental tendrá que preguntarlo en la Concejalía de Medio Ambiente. Muchas gracias. Perfecto. Pasamos ahora al siguiente, en el segundo turno. Señor Luis Seara, cuando quiera. Moitas grazas, señor alcalde. Non sei que parte non se me entendeu. Eu dixen que non se aplicaba o 10% o recibo. Dixen que efectivamente se aplicaba no canon de Sogama, pero que eso non tiña despois o recibo, cando te chega aos veciños e veciñas, non vai haber minorada un 10% no global do recibo. Creo que me expliquei con bastante claridade. Bueno, aquí abordaronse algunhas cuestións nas que eu non vou abundar. Da situación de limpeza da cidade, eu creo que non fai falta dicir absolutamente nada. Palpable, visible, aí están os efectos do modelo de Sogama. Nós somos moi críticos con ese modelo, de feito nós apostaríamos por outro modelo que fora realmente un modelo sustentable de recollida de residuos. Sogama non o é e, polo tanto, aquí o que estamos falando é dunha medida que pode ser beneficiosa para o conxunto das veciñas e veciños. Esta medida é en algunha medida sí. En todo caso, eu creo que aquí se puxeron en riba da mesa cuestións que tamén sería necesario despexar. E, efectivamente, está habendo unha campaña, polo menos mediática, tremenda por parte deste goberno a respecto da limpeza, a respecto da recollida dos residuos. Veremos a ver en que queda todo iso e sería bo tamén saber cales son as medidas que van a implementar para o futuro, porque eu creo que
Unha cousa é predicar e outra dar trigo. Verdad, señor Pumar? Xa está. Xa está, sí. Moi ben. Breve e al pie. Muy bien. Señor Araujo, que como bien ha dicho Ana Morenza, fue el responsable de Medio Ambiente en el anterior mandato durante casi todo el mandato. Vamos a ver entonces su intervención. Bueno, eu voume acostumbrar a ser o ex concelleiro do goberno para todo, para o bo e para o malo. Eu non preciso entendelo eu, que o entendo, sino o que intentaba trasladar aos señores do goberno é que expliquen as cousas de forma que as entenda o común dos veciños de Ourense, o que vostedes lles mentiron o día seguinte da comisión de pleno dicíndolles que lle baixaría o recibo do lixo o 10%. Polo tanto, primeira mentira, unha das primeiras mentiras deste goberno municipal foi que engañaron os veciños dicíndolle que baixaría o recibo do lixo o 10% e hoxe xa queda demostrado que ese 10% non se lle vai a baixar no recibo do lixo e que lle mentiron unha vez máis aos veciños. Isto era o único que quería eu preguntarlle se era certo e además lle din a oportunidade á concelleira do Partido Popular para que o aclarara e se nos chega a decir que era o 10%, pois non o verán mentido vostedes aos veciños, pero casualmente mentiron aos veciños en ese sentido. E como fun o concelleiro de Medio Ambiente, podolles decir que no meu caso, acompañado de vostede, porque era un traballo conxunto, recórdolle que fixemos unha campaña de colocación de composteiros por todo o término municipal, en todas as parroquias, empezando por Seixalbo, e logo se estendeu a todo o término do rural, o que fixo que descendera directamente as toneladas de lixo que se levaban a Sogama, e esa, xunto con outras medidas das que vostede e máis eu seguro que fomos partícipes, eu quero ser xeneroso en ese sentido, pois porque era parte da medida desa etapa de goberno, se descendeu o número de toneladas e, polo tanto, Sogama se ve na obrigación de reducirnos o coste. Así que esa e outras medidas. E se quere vostede explicalo mellor, tamén o pode facer. Pero eu o que quería deixar claro aquí hoxe, e non me estendo máis, é primeiro que vostedes intentaron engañar os veciños dicíndolles que llevan a baixar o 10% o recibo do lixo e non é verdad, e por outro lado, animar neste caso ao señor Pumar a que siga implementando medidas que de algún xeito abunden na mellor reciclase e, por outro lado, poñer en marcha iniciativas como a recollida selectiva da materia orgánica que seguirá mellorando que Ourense pague cada vez menos e, por lo tanto, os veciños cada vez menos. Gracias. Señor Araujo, perfecto. Señor Rey, cuando quiera. Moitas gracias. Teño que reconocer que a señora concelleira dixoume absolutamente alucinado, é dicir, dime que vai facer unha rebaixa fiscal que é a que leva a materia de tal e que non quere saber nada ou non sabe nada do que se vai facer en temas de medio ambiente. É dicir, que usted, imagínese ahora por un momento, pero faga un poquinho un exercicio de imaginación, que non é moi complicado, que lle di o Concello de Medio Ambiente, pois mira, que o que pide Sogama é imposible facelo, porque non temos medios, porque non temos capacidade, porque non temos personal, e, sin embargo, nos pedimos a bonificación igual. É dicir, empezamos nunha situación de descoordinación moi grave. Estamos nos primeiros 50 días de goberno municipal. Unha cousa é que sea un bipartito e outra cousa é que o goberno este partido, polo menos na xestión. É dicir, por lo tanto, esperemos que ese desaxuste se corrixa nun futuro o máis inmediato posible. Decir tamén que, efectivamente, este expediente é un expediente largo, é dicir, polo menos en requisitos que se exigen legalmente, son hasta 8 requisitos que non vou a ler, pero decir que estes 8 requisitos que se van a exixir tardase desde o día 12 de febreiro hasta que finalmente os cidadanos de Ourense podan recibir esta pequena bonificación, que non deixa de ser unha pequena reducción, algo así como 8 ou 9 meses. Teñen moito traballo para poder axilizar a burocracia neste Concello, que sempre foi na anterior legislatura, mellor dito, no anterior mandato, un auténtico problema. Decir tamén que as preguntas as que deixamos no aire son as que fixen antes, é dicir, que seremos capaces de cumprir o que nos pide Sogama, primeira pregunta. Que medidas acompañará dunha mellora na política medioambiental, que tamén vai relacionado directamente con este expediente? Mellorará a limpeza no Concello neste mandato? En definitiva, aprobaremos esta rebaixa, pero deixamos encima da mesa que esta rebaixa non é gratuita, que ten unha serie de contraprestacións que non é do 10% en ningún caso, e, polo tanto, o electoralismo que se fixo e a propaganda electoral non está justificada, e, sobre todo, e por encima de todo, que se tomen en serio o tema das exigencias que nos piden desde a Administración Autonómica, porque, polo contrario, esta bonificación fiscal pode vir repercutida en sentido negativo nun futuro. E, polo tanto, a advertencia queda posta polo noso grupo arriba da mesa. Moitas gracias. Moi ben, unhas pequenas aclaracións.
recuerdo en el tema de la ley seca, seguía habiendo alcohol. Pues obviamente alguien se ha citado antes del tema de la emisión de estos plenos, que esperemos que se puedan volver a emitir como se hacía antes, pero esto es como la ley seca, o sea, si no hay ese sistema hay otros alternativos que aparecen, y el PSOE, que tanto habla de buena organización, debería estar ahora este pleno retransmitiéndolo por Facebook, ya que no hay otro modo, hay mucha gente que lo empieza a hacer. Democracia Ourensana lo estamos haciendo. Entonces el Facebook, tanta organización tenéis, ¿por qué no lo retransmitís en directo por el Facebook? Digo yo. O sea que eso es como la ley seca. Ahora mismo no hay la transmisión oficial, pero las hay alternativas que ya se están produciendo. Respecto a lo que me decía interesante el señor Rey, dijo unas cosas tremendamente interesantes, porque hablaba de 103 millones de euros, que decía, efectivamente, o sea, lo anticipó en campaña de Democracia Ourensana, se pensaba que el remanente de este Concello de Ourense era de 85 millones, y Democracia Ourensana en campaña, que siempre hicimos la mejor oposición, ya anticipamos que era de más de 100 millones de euros. Esperemos que hagáis de la oposición un 10% de lo que hicimos nosotros, al menos destapando casos. Y de esos 103 millones de euros, unos 13 son de deuda, o sea que realmente real son 90 millones de euros. Pero a mí me hace gracia porque, por ejemplo, decís que hay que hacer una reforma fiscal global. Si vosotros estáis en contra de todos los intentos de bajada, si resulta que cuando quisimos bajar la reducción del impuesto de vehículos, vosotros votasteis en contra. En la reducción del IBI lo tenéis muy fácil, estáis en contra. Espero que en el próximo pleno traigáis una moción para subir el IBI. Eso sería lo correcto. Si estáis en contra de la bajada del IBI, lo normal es que queráis subirlo. Así que espero que traigáis pronto una moción para subir el IBI. Debería ser lo coherente. Si no la traéis, es que realmente sois tremendamente incoherentes y falsos, ¿no? Me hace gracia porque decís que la ciudad está sucia. Pero si la dejasteis vosotros sucia, si resulta que vosotros fuisteis los que disteis este contrato a la actual empresa que limpia, fue Paco Rodríguez el que la dio. Y resulta que cuando Democracia Ourensana intentó quitar la concesión porque no estaba cumpliendo el pliego, el PSOE votó que no, que había que mantener a esa empresa. Entonces, ¿qué habláis de que la ciudad está sucia? Si vosotros adjudicasteis la limpieza de esta ciudad a esa empresa y cuando lo trajimos aquí en pleno vosotros votasteis que no se la había que quitar, que tenía que seguir esa empresa, que no cumplía el pliego aunque el juez decía que había que quitarle la concesión. Vosotros habláis de ciudad sucia, si fue por vosotros. ¿Y qué más podemos decir aquí? Que vamos a votar ya este punto. Así que, preparados para la votación. ¿Votos a favor? ¿Votos en contra? Abstención. Queda aprobado. Pasamos entonces al siguiente punto, 19.3. Actualización de inventario municipal. Por cierto, me decía el señor Araujo que leí muy rápido. Aún puedo leer más rápido, ya lo verán en los próximos plenos. 19.3. Y eso que está en gallego. Imagínate si está en castellano ya. 19.3. Actualización de inventario municipal de bens e dereitos. Actualización de inventario municipal aprobado do día 29 de xullo de 2010, correspondente ao ano 2019. Ten a palabra o señor secretario. Sí. Dictamen da Comisión de Pleno. De conformidade co informe xurídico do Servicio de Planeamento e Xestión Urbanística de 13 de febreiro de 2018, e a proposta que contén, a Comisión de Pleno, por 5 votos a favor do Grupo Municipal de Democracia Ourensana, do Grupo Municipal do Partido Popular e do Grupo Municipal de Ciudadanos, e 3 abstencións do Grupo Municipal Socialista e do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego, adopta o seguinte acordo. Dictaminar favorablemente e levar ao pleno a seguinte proposta. 1. Asumir na súa totalidade o informe xurídico de data 26 de abril de 2019 que se considera como parte integrante desta resolución para os efectos de motivación. 2. Aprobar a actualización do inventario municipal de bens e dereitos nos termos plasmados no anexo que se acompaña co informe xurídico de 26 de abril de 2019. E 3. Inscribir no rexistro de propiedade os bens inmobles e dereitos reais incorporados ao inventario municipal de bens e dereitos nos termos previstos no artigo 36 do Real Decreto 1372/1986 de 13 de xuño, por lo que se aproba o regulamento de bens das entidades locais. He dicho al comienzo, de acuerdo con el informe de 13 de febrero de 2018-19. Pois, algunha intervención? Entonces, se non hai intervención, xa lles anticipo. Sí? Sonia Gando, concelleira do Partido Popular. Gracias, alcalde. Buenos días a todos. El artículo 32 de la Ley 33/2001 de 3 de noviembre de Patrimonio de las Administraciones Públicas obliga a estas a inventariar los bienes y derechos que integran su patrimonio.
Por su parte, el artículo 17.1 del Real Decreto 1372/1986 de 13 de junio, por el que se aprueba el Reglamento de Bienes de las Entidades Locales, dispone que las corporaciones locales están obligadas a formar inventario de todos sus bienes y derechos, cualquiera que sea su naturaleza y su forma de adquisición. El inventario municipal es un registro administrativo que permite a la corporación tener la certeza de la titularidad de sus bienes y derechos, lo que facilita la defensa y conservación de estos. Es fundamental actualizar periódicamente el inventario, y así lo prevé el artículo 33 del Reglamento de Bienes de las Entidades Locales, por lo que yo espero que se vote favorablemente esta actualización. Muy bien, ¿alguna otra intervención? Sí, el señor Araujo. Cuando quiera, señor Araujo. Gracias, señor alcalde. Eu agradezcolle a doña Sonia que lera con tanta claridade o que vamos a aprobar, porque o pleno, isto é un reproche ao señor alcalde, non o facemos para enterarnos nós, sino que os plenos son públicos e se fan para que o resto da poboación se entere con claridade do que aquí se fala. Non se trata de despachar sin darlle importancia aos veciños, aos que están presentes, aos que están desde as súas casas, véndonos a través de calquer outro tipo de retransmisión. Tamén nos vale a do Facebook de Democracia Orensana, aínda que logo nos poñen cornos e nos manipulan, pero tamén hai medios de comunicación serios que fan as súas retransmisións, pero a xente ten dereito a enterarse do que aquí pasa e non a ver como o alcalde atrapalla para acabar rápido os puntos importantes que se aproban da orden do día. Así que agradecerlle a señora Ogando que sexa tan clara no que vamos a aprobar. Siempre puedes, para compensarlo, hablar tú más despacio. Y ya está. Bueno, ¿alguna otra intervención? Señora Sonia, ¿quiere un segundo turno? No, señor Araujo tampoco. No quiere replicarse a sí mismo. Bueno, pues entonces pasamos ya a la votación. Atención, ¿votos a favor? ¿Votos en contra? ¿Abstención? Ninguna, así que queda aprobado. Punto 19.4. Proposta de aprobación do réxime retributivo das asistencias aos órganos colexiados. Ten a palabra o señor interventor. Temos que decir que, o non estar... Perdón, señor secretario. Un lapsus freudiano. Al no estar este asunto dictaminado, pues procede la rectificación del orden del día, con lo cual pasamos a la votación. Después, ahora tiene la palabra el señor interventor. Perdón, señor secretario. No es así. Tienen ustedes primero que ratificar, en su caso, la inclusión en el orden del día, al no estar el asunto dictaminado, según dispone el artículo 50.6 del reglamento orgánico, para posteriormente... Pues vamos a votar esta ratificación, por favor. ¿Votos a favor? ¿Votos en contra? Abstención, por unanimidad, entonces. Vale. Gracias. Proposta do Concelleiro de Recursos Humanos. Se propone al Pleno la adopción del siguiente acordo. Establecer o siguiente réxime retributivo por asistencia aos órganos colexiados. Por asistencia aos órganos colexiados do Concello de Ourense e do Consello Municipal de Deportes, os membros electos da corporación terán dereito a percibir en función do órgano e da condición que ostenten dentro deste as seguintes cuantías. Pleno da Corporación, 434 euros. Xunta de Goberno e Consello Reitor, Presidente, 103 euros e vogais, 86. Xuntas de Área e Comisión de Pleno, Presidente, 206 e vogais, 172. Comisións de Plenos, Presidente, 103 e vogais, 86. Indemnizacións correspondente á asistencia ao Tribunal Económico Administrativo do Concello de Ourense. Os membros deste tribunal que teñan dedicación plena percibirán as retribuciones correspondentes ao seu posto de traballo previsto na RPT do Concello. No suposto de dedicación parcial, os ditos membros percibirán en concepto de asistencia a órganos colexiados as seguintes indemnizacións. Presidente, 150 euros e vogais, 125 euros. As indemnizacións anteriores terán os seguintes límites. Pleno, independientemente das sesiones que teñan lugar, só se retribuirá unha ao mes. Xunta de Goberno Local o Consello Reitor do Consello Municipal de Deportes, máximo 4 ao mes. Xuntas de Área, máximo de 6 ao mes. Para o presidente, compútase 4 como membro ordinario dunha comisión.
Comisións de pleno ordinarias máximo de 2 ao mes, especiais de suxestións e reclamacións máximo de 1 ao mes, de contas máximo 1 ao ano. Esa é a propuesta. Bien. Muchas gracias, señor secretario. Pues ahora, intervenciones de los grupos. Empezamos por el bloque. ¿Quieres hacer intervención? ¿No? ¿Ciudadanos? ¿Partido Popular? ¿Idea o no? ¿Y PSOE? Tampoco. Entonces vamos a votar. ¿Votos a favor? ¿Votos en contra? ¿Abstención? Entonces, por unanimidad. Bueno, pues ahora empieza el pleno en sí. Punto 19.5. Proposta da modificación da... E aquí hablo máis despacio, señor Araujo. Proposta da modificación da plantilla do personal eventual do Concello de Ourense. Temos que tamén que volver a votar primeiro a ratificación para, xa que non está dictaminado, para incluir na orden do día. Así que temos que volver a votar. E despois terá a palabra o señor secretario. Entonces, votos a favor? Votos en contra, abstención, unanimidad. Con lo cual, señor secretario. Sí, nuevamente es un informe proposta de modificación da plantilla de persoal eventual do Concello de Ourense. Considerando que xa existe acordo da Xunta de Goberno Local de 1 de agosto de 2019 no que se establece o número e réxime deste personal eventual, transcrito nos antecedentes de feito, procede a realizar unha proposta de modificación do orzamento municipal en canto a plantilla de persoal integrante do anterior para encaixar o acordo adoptado por la Xunta de Goberno Local. E tendo en conta o anteriormente exposto, propónse ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, suprimir o posto de asesora de política de comunicación de plantilla de persoal eventual do Concello de Ourense. Segundo, inserir na plantilla de persoal do orzamento municipal os seguintes postos de traballo reservados a persoal eventual. Coordinador, coordinadora do grupo político 1, director de comunicación 1, asesor político 8, auxiliar político 4. Terceiro, réxime, características e retribucións dos postos de persoal eventual establecese no acordo da Xunta de Goberno Local de data 1 de agosto de 2019. E cuarto, expoñer ao público polo prazo de 15 días hábiles logo do anuncio no Boletín Oficial da Provincia no tabuleiro de anuncios do Concello de Ourense a presente modificación da plantilla de persoal do orzamento municipal os efectos de que os interesados poidan examinar o expediente e presentar as reclamacións que estimen oportunas en cumprimento do disposto no artigo 126.3 do Real Decreto Legislativo 781/1986 de 18 de abril polo que se aproba o texto refundido das disposicións legais vixentes en materia de réxime local. Perfecto. Pois, ahora, o señor Caride, na exposición da defensa deste punto, por favor. Ben, bos días a todos. Esta proposta semella unha proposta agradecida para a oposición, porque permite a crítica política, como xa se ven avanzando dende a Xunta de Goberno aprobamos esta modificación da plantilla. Sin embargo, a realidade das cousas, e máis alá do debate netamente político, o que hai que dicir é que, en primeiro lugar, trátase de unha aprobación de plantilla en abstracto, é dicir, estamos modificando plantilla. Eu escoitei por aí, non sei a quen que pedía a lista das contratacións. No momento non se incrementaron as contratacións de personal eventual. Trátase de acomodar o marxen que permite a lei, acomodar o marxen que permite a lei a ter a disponibilidade de facer unha contratación certamente máis áxil de personal eventual, pero en calqueira caso non supón que de inmediato se teña por que contratar máis xente baixo esa forma de contratación. Hai que dicir que, efectivamente, eu sempre digo que en un concello como calqueira concello, unha administración, existen dúas partes. Unha parte netamente administrativa, é dicir, isto é unha administración pública, ten que resolver cuestións dos cidadáns o día a día, e iso require personal funcionario, e require esforzo. E despois existe a parte política, na que hai que atopar decisións, hai que crear, hai que facer cousas, hai que desenrolar a cidade.
E é certo que para desenvolver a parte administrativa, como administración pública, requirise de personal. E sabemos todas as carencias que temos neste Concello, carencias de personal, determinadas concellarías están francamente en precario, non? E o que dificulta que se poda destinar recursos moitas veces humanos ou atender as necesidades da ciudadanía. Se iso é así e os esforzos se teñen que canalizar na actividade netamente administrativa, que marxe nos queda para a actividade política? Isto é unha cuestión netamente obxectiva. Pouco. Entón, nos plantexamos unha serie de actuacións en materia de personal, como xa se avanzou polo alcalde nunha roda de prensa a principio do mandato. Tamén é certo, todos somos conocedores das dificultades que ten todo o proceso de selección de personal, de incorporación de personal administrativo. Por lo tanto, estamos a sacrificar ata o de agora o que é a propia xestión, a propia actividade política para atender as necesidades esenciales, o funcionamento da maquinaria da administración. Nos optamos por un modelo, seguramente vostedes criticarán, ben, cada cual ten o seu modelo e cada cual é libre de criticar, e hai que utilizar o recurso que a lei permite, que é a utilización de personal eventual, chamase personal de confianza, personal que chega co goberno de turno e que vai a colaborar nas tarefas de desenrolo político. As tarefas de desenrolo político poden ser de diverso tipo, dende asesoramento xurídico, técnico, económico, enxeñería, etc., ata sair á calle e falar cos cidadáns, ter o contacto directo para saber o que se precisa, e iso require ter xente. Da mesma maneira que a oposición ten un personal que fai o seu traballo para poder preparar os plenos, para poder preparar as mocións, evidentemente a tarefa de goberno, que é moitísimo máis grande que a tarefa da oposición, require de xente que este día a día traballando e facendo o necesario para poder adoptar as decisións políticas que a cidade necesita. Por tanto, entendo que ese é o modelo que nos apostamos. Si é caro ou é barato? Bueno, pois evidentemente hai un dito típico que moitas veces o barato é caro e o caro é barato, porque si é resolutivo, si con el conseguimos que a cidade avance, que se fagan cousas, que progresemos, evidentemente non vai ser para nada caro. Falábamos antes de que se aprobou un remanente, temos en caixa 103 millóns de euros. A que destinamos os cuartos? Vale, destinamos os cuartos a moitas cousas, pero primeiro fai falta xente que as fagan. E, por lo tanto, necesitamos desa colaboración. E xa para terminar este primeiro turno, quero recalcar que estamos falando de personal eventual. Ese personal non vai adquirir ningún dereito para permanecer nesta casa máis alá do tempo que permanezca este goberno. É un personal que se marchará cando o goberno se marche. Por lo tanto, non é cuestión de entrar a debatir sobre os procesos de selección. É simplemente un personal que ven a axudar a que traballemos por esta cidade, nada máis. Moi ben, señor Caride. Señor Luis Seara, do Bloque. Moi bo día. Señor Caride, en política todo admite crítica. Outra cousa é como se faga esa crítica. Se se fai con respeto, desde logo, sempre resulta moito máis agradable. E as visións non sempre son iguais. Nós temos unha visión das cousas, vostedes seguramente outra ben distinta. Queríame referir en primeiro lugar a don Diego Pérez Jácome para decirlle... Sí, Diego, sí. Diego por aquelo de donde digo Diego. Quería referirme no sentido de que vostede é a máxima autoridade deste Concello e vostede é o xefe do persoal deste Concello. Leva desde que iniciou o mandato repetindo clichés como mantras a respecto do persoal do Concello, dos traballadores do Concello, que desde logo eu creo que son de todo menos xustos. Hai poucos días voltou a dar un deses grandes titulares que dá periódicamente anunciando como solución a contratación masiva de persoal técnico para desbloquear o Concello. Iso sí, non desaproveitou o tempo para eso, insultar, descalificar as traballadoras e traballadores do Concello. Nalgúns casos é certo que con máis utileza que outras, chamoulles vagos, falou de que os profesionais equivócanse moito, de que o Concello é un campo de minas, falou de mafia funcionarial e policial. E, por certo, señor alcalde, vostede que coñece tamén o tránsito que hai desde aquí ao xulgado, porque foi moitas veces para denunciar os seus adversarios políticos,
por que non vai agora diante do xuíz a denunciar que realmente hai unha mafia policial? Porque se vostede ten probas do que está a dicir, o que debe facer é non perder un só minuto e ir ao xulgado a decir hai unha mafia policial e estas son as probas que eu aporto. E eu digolle máis, eu vou con vostede. Eu vou con vostede. Porque se vostede está denunciando unha mafia policial e non vai a denuncialo, vostede é un cobarde. E o que máis me chama a atención é que despois de facer esas declaracións, a vostede non o chamaran do xulgado. Parece, oiga, veña aquí a dar probas do que está a dicir. E fala de mafia funcionarial, e fala de que hai xente que se privilexia do uso de coches de forma indebida, e dicta unha providencia. Non, non dicte ninguna providencia, incoe un expediente, directamente. Se hai xente que está facendo un mal uso dos vehículos deste Concello, incoelles un expediente, non dicte unha providencia. Pero detrás desa cuestión, detrás dese mantra que repite, hai unha doble intencionalidade, señor alcalde. Por unha parte, xustificar a súa propia incompetencia, e xa o dixo en algunha entrevista, bueno, se as cousas non avanzan, a culpa non será nosa, será dos funcionarios que son pérfidos e malos, e por outra parte, xustificar esa contratación masiva de persoal porque resulta que o Concello está colapsado e non funciona. Señor Caride, vostede fixo declaracións estes días, por certo, cada vez que fala sube o prezo do pan, Xa falaremos de algunha das súas declaracións bastante desafortunadas en relación ca absolución de persoas que estiveron aquí neste Concello. Pero decíalle que cando faltan argumentos, o que suele facer a xente mediocre, non digo que vostede o sexa, é por en marcha o ventilador, para intentar encerellar e para intentar emporcallar. Dixo, ademais aí están as hemerotecas, que co goberno bipartito foi peor. Dixo outro día, co goberno bipartito foi peor. Bueno, ese é un recoñecemento implícito e explícito de que o que están facendo vostedes é unha cacicada, pero que ademais mentiu. Ademais mentiu deliberadamente, porque mire, cando chegou o goberno bipartito ao Concello, despois de 12 anos de goberno do Partido Popular, atopouse unha situación seguramente semellante á que se atoparon vostedes. Probablemente déficit de persoal en algunhas concellerías, en algúns servizos, e o que fixeron foi contratar a persoas por programas. Gustaríame que me dixera cal é a diferencia entre iso que vostedes calificaban de cacicada e que din que van a facer agora. Aquí aparece un titular: recurre al contrato programa. Recurre al contrato programa. A miña pregunta é, era unha cacicada cando gobernaba o bipartito e agora é a quinta esencia da legalidade? Gustaríame que me aclarara iso, por favor. Ademais, teñen que saber tamén, porque tamén o dixo o alcalde, que o persoal eventual... Señor Seara, está usted fuera de tiempo, pero ya que nos está poniendo a parir, puede seguir. Non, seguirei no segundo turno, si me permite. Tenemos unos límites de tiempo y en ciertos debates, sobre todo en aquello en que como ahora nos están poniendo a parir, no vamos a ser muy estrictos en el tiempo. Pueden seguir. ¿Quién? ¿Señor Araujo o señor Bermejo? Señor Araujo, ¿cómo no? Bueno, vexo que está vostede moi simpático. O que percibo é que non encaixa moi ben a crítica. Me dá a sensación de que non vai encaixar moi ben a crítica. Evidentemente o alcalde, como vostede ben sabe, porque estivo desde aquel sillón zurrando a destajo durante anos, o alcalde recibe as críticas, para eso o alcalde, non? Pero bueno, tamén debe manter unha certa pose de decencia e de respeto, e vostede non se olvide que preside o pleno, non ten que participar en calquer zarandaja que... Dicir, digo yo, vostede participe no que lle dá gana porque para eso manda, para eso o alcalde, non? Ben, vostede que xa está clasificado como o alcalde máis mentirán da historia da cidade, o primeiro que lle recomendo é que dentro dese persoal de confianza contraten o primeiro un carpinteiro. Eu penso que deberían contratar un carpinteiro para irlles moldeando o nariz de todos os que hoxe lles vai medrando a nariz cas mentiras que contan. Vostede xa ten contado moitas e seguirá contando moitas,
pero hoxe cachamos xa o señor Pumar e a señora Moreza que tamén contaronlle unha mentira aos veciños dicindolle que iban a baixar o 10% o recibo do lixo cando non é certo, e podemos así continuar. Co carpinteiro que traballa de Estajo, porque vexo que van vostedes a aplicarse ben. Eu, dirixíndome ao señor Caride, diríalle que utilizou o término acomodar e acomodar precisamente un término moi axeitado para definir que vai pasar coa contratación de persoal eventual. É certo que a lei o permite. Eu penso que desde o punto de vista político, como vostede di, esta fórmula vai a valer para acomodar a un grupo de homes e mulleres afíns á democracia ourensana e ao Partido Popular que van a ter un posto de traballo durante 4 anos na administración local. Esa fórmula, eu asegurolle que sí que desde o punto de vista político quedarán vostedes con un grupo de persoas que son afíns a vostedes, logo o parentesco xa non vamos a entrar porque me parece unha falta de respeto, pero recórdolles unha cousa, aquí crucificouse durante anos a un alcalde porque no seu gabinete tiña contratada unha persoa, unha profesional que casualmente era a súa filla e era persoal de confianza, non? E crucificouselle directamente aquí o seu alcalde, aplicouse a fondo para crucificar a esta persoa. Aínda así, este home tamén tiña dereito a contratar aquela persoa como persoal de confianza para facer unha labor, e vostedes contratarán aos parientes que consideren ou contratarán aqueles afíns aos partidos. Nada que decir. Pero esa fórmula non é eficaz para o funcionamento da cidade. No pasado recente houve unha fórmula de contratación de persoal de confianza, de persoal político, que facían un traballo fantástico desde o punto de vista do día a día, que decir, se deslomaban para traballar, non? Eu vivín esa experiencia con un grupo de compañeiras que traballaban no gabinete da alcaldía. Pero, realmente, cando se trata de resolver para a administración local, estas persoas non o poden facer porque non teñen firma e, polo tanto, dependen de funcionarios que asuman esa responsabilidade desa firma. O sea, que fan, digamos, que un traballo intenso desde o punto de vista de buscar nos departamentos como solucionar as cousas, pero realmente non son capaces de solucionar porque non teñen firma, non? Así que o que precisa o Concello de Ourense, señor Caride, señor alcalde, o que vostedes saben que precisa é unha oferta pública de emprego para ocupar os postos que hai vacantes dentro do Concello e que son fundamentales. Por exemplo, cando falábamos do patrimonio, inventario municipal, pois había unha persoa que houve que despedir no pasado recente que facía un traballo fantástico e o inventario se retrasa porque non hai xente suficiente para actualizalo. E, por exemplo, cando o señor Caride vaya a querer urbanizar un vial ou un camiño do rural, se vai a topar con que ese camiño non está incorporado no inventario e se vai a retrasar esa urbanización porque o inventario non está actualizado. Por que non está actualizado? Porque non hai persoal. Por que non está en ingeniería o traballo? Porque non funciona? Porque non hai persoal para que firme, para que dé visto bon aos proxectos que teñen que sair. O que necesita o Concello de Ourense, señores do Goberno, é unha oferta pública de emprego. Para iso temos que aprobar un presuposto xa. Hai que aprobar un presuposto e contratar persoal. O demais, como vostede ben decía, señor Caride, é acomodar a un grupo de simpatizantes dos dous partidos que, como teñen dereito, os demais nada que decir. Pero, en todo caso, non nos vendan que vale para algo porque non vai valer absolutamente para nada máis que para que vostedes agradezcan o traballo a xente que traballa para vostedes. Perfecto. Pues ahora va a hablar el señor del PSOE, señor Rafael Vilariño, tremendamente esperado, cuando quiera. Sí, mire, vou empezar por primeiro. Pídelle respeto cando se dirixa a miña persoa e tamén respeto cando se dirixa aos meus compañeros. Vostede está retransmitindo ahora en directo para a súa televisión, para lucirse, evidentemente, pero isto é un pleno, non é un plato de televisión, xa o dixo nunha ocasión. Entón, faga o favor de dar respeto, non interprete ningún tipo de intervención como se isto fora a ser un lucimento persoal de ninguén, porque non o é. Nos estamos aquí para representar a cidadanía, para defendela. Respeto, seu primeiro. Dito isto, tamén dicirlle ao señor Caride que di que é un debate agradecido políticamente. Claro que é un debate agradecido políticamente. Todo debería ser agradecido políticamente e a xente que está aí fora notar que os seus representantes tamén poden transmitirlle un exemplo do que debe ser un pleno. Non o que fai o señor alcalde, evidentemente. Ten tempo para ratificar de que acaba o pleno e manter as formas. Non sei se será posible. Eu gustaríame que así fora. Pero máis alá de que sea agradecido políticamente ou non sea agradecido políticamente,
vostede ouve unha cousa. Isto que están planteando vostedes non é legal. Non é legal. E non é legal por varios motivos. O primeiro motivo é básico, é que a Lei de Bases de Réximen Local establece, no seu artigo 104, claramente dice o número de características e retribucións do persoal eventual será determinado por o pleno de cada corporación. Ao comezo do seu mandato, dice, estas determinacións só poderán modificarse con motivo da aprobación dos presupostos anuais, que eu saiba non están aprobados. Pero máis aló deso, a Lei de Emprego Público de Galicia, no seu artigo 31 establece que o persoal eventual debe aplicárselle o réxime dos funcionarios de carreira. Réxime dos funcionarios de carreira. E non esa cousa xenérica que vostedes teñen por aí para decidir que é ou que non é, como definen cada un deses postos, que o fan dun modo absolutamente idéntico para varios deles. E ten que constar de estrutura salarial, constando sueldo, trienios, complemento de destino, e ademais a clasificación en grupos, que é o que non lle interesa. E non lle interesa a clasificación en grupos, grupo A1, A2, B, C1, C2, non lle interesa porque precisamente algúns dos postos que vostedes crean para o persoal que vostedes poñen non cumplen eses requisitos. Por lo tanto, non podería atinxirse a esta normativa. Pero é máis, vostedes o que están facendo claramente é conculcar a Constitución. En concreto, os principios de igualdade, mérito e capacidade que se derivan do que acabo de decir da Lei de Emprego Básico de Galicia. E iso lévanos, e quero advertirlle a todos os concelleiros e concelleiras, a que, se vostedes votan a favor de isto, estarán realizando unha desviación de poder. E esa desviación de poder para colocar estes amiguetes, esta desviación de poder pode dar lugar a accións administrativas e incluso penais. Están vostedes advertidos. Por lo tanto, vamos a ser serios, vamos a ser respetuosos, e finalmente, falando de seriedade e respeto, xa que vostedes poñen persoal eventual, quero tamén dirixirme ao señor alcalde para decir se vai sacar persoal eventual o Partido Socialista en caso de que non votemos a súa compatibilidade no seguinte punto, como así lle advertiu telefónicamente a Javier Rey. En caso, dile a tu jefe, traslado pues, literal, que en caso de que non se apruebe el lunes os saco a vuestro personal eventual. Vou preguntar se iso tamén o vai facer co resto dos grupos políticos, se iso é respeto ou que clase de xeito de actuar é ese. Entonces, en pleno, digo que ratifique esas palabras se é que as vai levar á práctica. En calquera caso, máis alá de isto que é vergoñento, é o que pido para este punto. Primeiro, aplicación da lei, e segundo, deseño específico dos postos que se necesitan, cunha salvedade que además é moi importante, non poden utilizar postos políticos para funcións administrativas, como supoño que tampouco collerán amigos para que vayan reparar cables de alta tensión, nin para que vayan limpar as rúas, nin para que vayan facer outro tipo de cousas. Para iso hai personal propio do Concello. E este persoal eventual de tipo político está para esas funcións, non para outras. Grazas. Señor Vilariño, si tanto le interesa el respeto, podría haber también llamado la atención al señor Seara cuando me llamó Diego Pérez Jácome, por ejemplo, ¿no? Solo a mí el respeto cuando le interese. Usted, que siempre me acusó a mí de que yo era una persona que se me dedicaba a insultar, y usted ayer en la Plaza Mayor, en 1 minuto 10 insultos. Y usted es el que me acusó. ¿Qué ocurre? Que usted es doctor, creo, es licenciado universitario, creo que hizo un doctorado. Entonces, como tiene un título universitario, puede insultar. Puede llamarme incompleto, cuatrero, lo que haga falta. Y yo, como no tengo título universitario, no puedo insultar. Usted tiene bula para eso, lo puede hacer, y yo no. Ese es su criterio, esa es su coherencia, ¿no? Y respecto a lo que me decía antes, pues no es mala idea lo que me acaba de sugerir. No es mala idea. Bueno, vamos ya con el segundo turno. Y, señor Caride, en este segundo 4 minutos, pero como el debate está encendido, seremos flexibles también con el tiempo, indudablemente. Señor Caride. Sí, gracias. Vou empezar a inversa, a responder segundo orden da inversa, empezando por señor Villarino. Vamos a ver, desde un punto de vista técnico, evidentemente estamos a aprobar unha plantilla e a plantilla de personal eventual tense que aprobar cumprindo toda a normativa, tanto da Lei de Bases de Réxime Local como toda a normativa en materia de personal aos servizos das administracións públicas. O sea, se non tería sentido que existise personal eventual si para aprobar, si fuese incompatible a actividade dese personal ou a aprobación dese personal eventual co resto da normativa
xurídica. Evidentemente, a categoría, o nivel, todo iso vai se determinar. Non é, dicir, non se está falando de que aquí se va a facer unha ilegalidade e non se vai a facer ninguna ilegalidade. A aprobación da plantilla leva implícita a aprobación de todas as condicións que conlevan consigo a plantilla. Ben, en canto ao señor Araujo, despois volvemos... non me está dicindo nada novo, é que me está vostede dando uns consellos que son ben agradecidos e ben recibidos, pero me está dicindo o que temos que facer. E o que temos que facer, precisamente iso, o sabemos, e por iso tomamos estas medidas. Cada un ten o seu modelo. E respecto ao señor Luis Seara, ben, eu casi, se o señor Corbal me pode encender a pantalla, eu tería colación unha nova do ano 2015, e con isto lle digo alguna, lle contesto tanto a vostede como ao Grupo Socialista. Esta é unha nova, publicada na páxina web do Bloque, todavía se pode consultar en internet, onde dice o PSOE utiliza as inscripcións provisionais para colocar persoal a dedo. Seguimos para baixo, leemos aquí, a ver se vamos a ver. Vamos a seguir abaixo. E lemos aquí, o desenrolo, a nova pertenece ao ano 2005, e dice: o balance dos 8 anos que leva o PSOE ao fronte da Consellería de Personal no Concello de Ourense non pode ser peor. Comenzaron un mandato prometendo solucionar o caos que heredaron da época do PP, pero de seguida asumiron as mesmas mañas, a saber, a colocación a dedo. Podemos dicir que máis de 100 postos, o 12% do personal municipal, están cubertos mediante comisións de servicio ou adscripcións provisionais onde non se ten en conta nin os méritos nin a capacidade en condiciones de igualdade. Este xeito de actuar era desmotivación nas traballadores que saben que os ascensos dependen só de decisións políticas e, por outra banda, as beneficiados non xercen o seu labor con independencia, dado que atenden prioritariamente a directrices políticas. Iso non o dixo nin Democracia Orensana nin o Partido Popular. Iso dixo o Bloque. E falaba de os 8 anos. Dentro desos 8 anos, o Bloque compartiu o goberno co Partido Socialista. Entonces, isto é a hemeroteca, está aí. Nós tamén tendremos moitas hemerotecas que nos podan sacar, está claro. Pero neste momento que estamos aquí debatindo o incremento dunha plantilla de eventuais, que non lle vai pasar isto, non se van quedar nesta casa. E botamos man desa xente porque a necesitamos. Tamén alguén se anticipa a decir que si vamos a contratar familiares, que si... En fin, é que non sabemos todavía o que se vai a contratar. Non, me estou referindo ao señor Araujo. Bueno, non dixo que teñemos o dereito de contratar familiares. O único que plantexo é que está ben, a Democracia Orensana fixo unha posición dura durante moito tempo e agora tenemos que aguantar como goberno os ataques desta nova posición. Pero cuidado, hai pasado. E nós non estamos facendo precisamente isto. Non estamos organizando plantilla de interinos que se van quedar esta casa a dedo. Máis de 100 denunciaba o Bloque, non denunciamos nós. Entón, a ver, teñamos un pouco coherencia, esa que di que nos non teñamos, a ver xa estemos todos, non? Moi ben, como proseguimos con o segundo turno, señor Seara. Revival, señor Caride. Cando faltan argumentos, ventilador. Cando faltan argumentos, ventilador. A verdad que decepcióname a pasos axigantados. Agardaba máis de vostede, pero vexo que, insisto, falta de argumentos, ventilador. Eu creo que esa crítica é absolutamente lexítima, feita por as miñas compañeiras, as que lles teño un enorme aprezo, pero estamos noutro momento, eu chámome Luís, nin son Susana, nin son Ximena, vese ademais claramente, e, polo tanto, eu vou a facer a política que o BNG decide facer en cada momento. Eu son o portavoz. Se fixeron esa crítica, probablemente tiveran máis que razóns para facela. En todo caso, estamos agora noutro momento concreto. Dixeron vostedes que o persoal que van a contratar, e dixo o señor alcalde, como di tantas cousas e non ten filtro, que iba a facer labores administrativos. Bueno, primeiro, o persoal eventual per se non pode facer labores administrativos. E, por certo, que estivo pasando estas semanas con algún persoal do seu staff denunciado pola CIGA é ilexítimo e mesmo pudera ser constitutivo de ilícito penal. Vostedes o que están colocando nas distintos servizos e por o Concello adiante son policía política. Non é persoal eventual, é policía política ao servizo do goberno. A decisión de aumentar o persoal eventual
non ten nada que ver cunha suposta mellora da administración, señor Caride. Non nos engañe, e non se engaña a si mesmo. Mire, ten que ver simplemente co pago de favores aos moitos estómagos agradecidos que hai alrededor do seu partido. Simple e llanamente. E dixo ademais tamén que unha cousa é dotar a RPT e outra cousa é cubrir as prazas, por suposto. Pero tampouco nos engañe. Mire, se vostedes non cubren as prazas de momento, é simplemente porque teñen moita demanda para tan pouco posto. Teñen moita demanda para tan pouco posto. E sabe por que eu digo isto? Porque a mí dimo a xente de dentro da democracia ourensana, vostedes teñen demasiados cadáveres nas cunetas. E a xente fala, claro, e a xente conta. Entón, non ten absolutamente nada que ver nin cunha mellora da administración, nin tan siquera con recursos políticos ao servizo da propia administración. Son recursos políticos ao servizo dos seus partidos para darlle solución ás moitas necesidades que teñen e que foron creando durante todo este tempo. O demais sonlle contos. El señor Seara siempre acaba sin despedirse. Señor Araujo, cuando quiera, pulse. Utilizar como argumento o que fixo no pasado o Partido Socialista, que se presupón que o fixo mal, non xustifica nada. Eu afirmei que vostedes teñen dereito, creo que teñen dereito, e o farán, entendo que legalmente, para contratar o persoal. O que non nos poden vender ao resto, non lle compramos, nin os veciños de Ourense lle van a comprar, é que ese persoal vai a salvar a labor administrativa do Concello, porque ese persoal non ten capacidade para facer iso. Farán outras cousas, pero iso non. Para iso se precisa de persoal que se contrate da forma legal e para iso vostedes teñen que traballar na elaboración dunha oferta pública de emprego, ou aproveitar o traballo que está feito de antes, e teñen que traballar nun presuposto que nadie fala de presuposto. Están falando vostedes de moitas cousas, pero aquí ninguén fala de presuposto. Eu penso que o primeiro que deberían estar facendo vostedes como goberno, a coalición, é traballar no presuposto, contarnos que vai pasar co presuposto, aprobarlo en tempo e forma e empezar a dinámica. Nós, por exemplo, mantemos unha posición prudente, por lo menos nos primeiros días, prudente no sentido de non estarlos atacando constantemente, porque desde o Grupo Ciudadanos consideramos que teñen que ter uns días de sosiego para poder poñer en marcha o goberno e demais, non? E por eso respetamos os 100 días. Non nos parece que estar constantemente penalizándolles todos os movimentos que fagan é algo productivo. Por certo, gustaríame, en ese sentido, aproveitar para aclarar unha cuestión que a mí se me reprochou por compañeiros, por xente da cidade, no sentido de aclarar a postura de Ciudadanos con respecto a posición que adoptamos no pleno anterior, absténdonos para que saíra adiante un dos puntos importantes da orden do día, que tiña que ver coa organización. Nese momento, eu recibo unha chamada do señor alcalde e el me decía que se nos abstiñamos, se celebraba o pleno e se non, o pleno habería que aplazalo porque vostedes non tiñan número suficiente de concelleiros para aprobar ese punto da orden do día. E nós o que fixemos foi asumir eso, facer a crítica política que tiñamos que facer e absternos para que saíra adiante, porque pensamos que nós aquí non temos que estar para obstruir absolutamente nada, senón para sumar. Vamos a intentar facer unha labor o máis positiva posible e sumar o máximo posible. Cando nos pidan imposibles, evidentemente diremos de que non, como fixemos onte por a tarde, cando nos pedían que nos abstuveramos no punto da orden do día que tiña que ver coa posible compatibilidade do señor alcalde, que por o que vexo non se vai a tratar no pleno. Pero, desde o punto de vista constructivo, decirlles, pídannos axuda, nos no que sepamos, aportaremos esa axuda para facer uns presupostos, para facer unha plantilla, que é o que precisa este Concello. Tamén lle recomendo ao señor Caride que lle aconsello ao señor alcalde que non ande perseguindo os técnicos que entraron na etapa socialista, porque son magníficos profesionales, eu por lo menos teño que decilo, e tampouco procede que se persiga ou se demonice públicamente, porque eu creo que hai que separar os que facemos labor política, que temos que encaixalo absolutamente todo, dos que fan unha labor administrativa, os que hai que respetar e non se debe meter un con eles, non se debe falar na prensa de determinadas persoas. En ese sentido, porque se non vostede, que non ten, solo ten un ingeniero para todo o servicio, ainda por encima, se o señor alcalde lle está
petardeando algún asesor xurídico que ten ali, persoal, que decir, ao final, por moito persoal de confianza de democracia orensana que contrate, pois haberá xente que teña que facer o seu traballo que están dicindo a vostedes que non o faga, así que eu quero respetar o tempo, non quero pasarme, en ese sentido, decirles que vostedes sabrán o que fan, o único que non nos vendan a moto e acabouse, non nos vendan a moto, nos por lo menos non lle compramos esa moto. Bien, pues ahora vamos con el señor Villariño, con el que hay que tener un respeto exquisito, porque no olvidemos que soy el alcalde y me debo unas formas. Señor Villariño. Sí, vexo que é inútil calquer tipo de recomendación, tanto con respecto a mí como aos demais, pero bueno, eso como a natureza do escorpión. Cando cruza acá encima da rá por o río, pois ao final acaba matando, porque vai basicamente no seu xeito de ser. Pouco que dicir ao respecto. Pero bueno, é a nosa cruz, mentras non cambien as cousas, que non dubido que cambiarán. Yo que sí lle vou dicir que, empezando neste caso por unha sorpresa que me acabo de levar agora co señor Pepe Araujo, é dicir que vostedes chaman a un grupo da oposición para chegar a un acordo plenario. Está ben saber eso, non nos chamaron, pero está ben saber que hai ese tipo de acordos. Bueno, é público. Con respecto ao que decía o señor Miguel Caride de que farán eses postos e que os definirán moi ben, non é que os farán, é que para aprobalos teñen que traer feitos, non é que os farán. A ver en que parte non me estou explicando ben. Teñenos que traer aquí, pero non isto, porque isto non está ben feito. E non está ben feito por un motivo básico, que dice, na lei, volvo a repetir novamente que a lei 2/2015 de Emprego Público de Galicia, dice, el personal eventual en ningún caso pode realizar actividades ordinarias de gestión o de carácter técnico, ni ninguna de las funciones que corresponden al personal funcionario de carrera. El personal eventual le es de aplicación el régimen general de personal funcionario de carrera. E ese personal funcionario de carreira ten que guiarse por unha estrutura salarial claramente definida, que non está no seu planteamento, non está, non é verdad. Sueldo, trienios, complemento de carreira, complemento de destino de traballo, non figura. É cunha clasificación en grupos de titulación, que tampouco está. Non diga vostede mentiras porque non está. Non está, está á vista de todo o mundo. É as súas funcións e o que non son as súas funcións. Por lo tanto, todo isto é un cambalache. E non poña como exemplo, ainda que utiliza outro grupo político para intentar facer dano, o que fixo o Partido Socialista no seu momento, porque por unha parte é pasado, é certo, e por outra parte refírese a outro tipo de persoal funcionario. Non ten nada que ver con o personal eventual de tipo político, que é o que vostedes traen aquí neste caso. Non mesture cousas que non son certas. En calquera caso, coincido plenamente co representante do BNG que isto non ten como función axudar a Ourense, senón é axudar a outros. E a verdade é que non dan abasto. E hai que dicir unha cousa, 27 é o máximo. O grupo de goberno ten ao seu dispor unha plantilla que, según parece, decía noutras épocas o actual alcalde que estaba sobredimensionadísima, non sei cantas cousas, agora parece que é precaria, non? E claro, sendo unha plantilla tan grande, como é necesario que vostedes teñan ademais persoal eventual de confianza, que realmente necesitamos persoal eventual de confianza, somos os grupos da oposición, porque non temos ao noso dispor a plantilla do Concello, como é natural. Entonces, nós sí que necesitamos, e mire que casualidade, o grupo máis votado desta Cámara ten 2, o BNG de Ciudadanos ten 1, 4 de 27, cando vostedes están gobernando. Vai a desproporción, vai a abuso, vai a axencia de colocación a través de unha cousa que tamén me fixo, a verdad, en algún momento tamén hai que algún ten que coller o humor, non? É dicir que se basaba, dicía o alcalde, no sistema americano, que era moito mellor que o sistema español, dáse a casualidade que estamos en España. O sistema americano que se basa no spoil system, verdad? Ese que é de amiguismo ou clientelismo, non sei se está enterado vostede, pero finalizou en 1883, xustamente cando Abraham Garfield colleron e o liquidou un deses eventuais que non conseguiu entrar. A partir daquelas, en Estados Unidos utilizas un réxime como daqui, e senón infórmense. Dito isto que lle vou a pedir agora, porque, bueno, o tempo pasa, é o alcalde non que diga se é unha boa idea ou non, sino se diga se é verdade ou non é verdade que vostede telefoneou a Javier Rey e lle dixo que ou votábamos a favor da súa compatibilidade, que por que vexo parece que xa retirou, vista que vai perder, ou que nos eliminaban o luns o noso persoal eventual. Diga se é verdade ou é mentira. Muchas gracias, señor Villarino. Yo contestaré obviamente a lo que consideré, pero sí es verdad que se mantienen conversaciones telefónicas con sus grupos.
gente, obviamente, que habla de usted de que ayer me confirmaron que no va a ir de candidato a la Xunta de Galicia, que no le queda más remedio quedarse aquí y que está condenado, que tampoco va a ser candidato en las próximas elecciones. Yo hablé ayer también con altas esferas en Santiago. Pregunte, ¿no habló usted con... ¿por qué no le dijeron de Santiago que yo había llamado por teléfono a Santiago? ¿No se lo dijeron? Mire, escuche, ya que le gusta hablar de teléfono, ¿por qué no cuenta la conversación que el señor Bienvenido, el asesor jurídico enchufado, llamó a nuestro grupo Democracia Orensana para ponerse de rodillas y que le diéramos 3 dedicaciones exclusivas? ¿Por qué no cuenta esa conversación, ya que quiere hablar de conversaciones? ¿Por qué no las cuenta? La de Natalia, la de Javier Rie y la de Rosa. ¿Por qué no lo cuenta? Tienen 3 dedicaciones exclusivas. Un señor de su grupo, ya que usted está hablando aquí, que hay que desvelar conversaciones telefónicas, desvelémoslas todas. ¿Por qué no dice eso? Que nos rogaron encarecidamente que, por favor, 3 dedicaciones exclusivas para estos 3 señores. Y se las concedimos. Se las concedimos. ¿Vale? Entonces, señor, si quiere, vamos a hablar de todo. Vamos a hablar absolutamente de todo. O el señor Araujo, que habla de conversaciones privadas, como cuando me llamó, por favor, para que si podíamos evitar la denuncia de cuando denunciamos que su sobrino había sido enchufado en la empresa de limpieza. Y también acudí al café a hablar con él. Entonces, si vamos a hablar de todo, vamos a hablar de todo. Vamos a hablar absolutamente de todo, ¿vale? Bueno, pues ahora voy a hablar yo. Ahora voy a hablar yo en mi turno. En cualquier caso, gracias por todas las ideas que me da, obviamente, pero, hombre, me dice usted que si le voy a quitar el personal eventual, pero si me acaba de decir hace poco, me sacó el tema de Estados Unidos, de un tío que no entró y que mató por no haberlo entrado, cualquiera yo quita ahora. Se me pongo ese ejemplo como avisa navegantes, bueno, vamos a falar. Acabo enseguida, Señor Araujo, mire, señor Vilariño, cuando usted habló yo no le interrumpí, entonces haga el favor y se educado que usted tiene título universitario y yo no. Es un poquito de educación. Señor Araujo, dice usted antes que estos plenos se van a emitir por medios de comunicación serios. Por favor, cuando hable de Aurea Televisión, diga el nombre, ¿vale? Porque no lo dijo. Mire, dice usted este tema, efectivamente, el señor Seara enseñó un papel de una rueda de prensa que habíamos sacado, no dice de qué fecha es y tampoco leyó esa narración, o sea, simplemente lo enseñó y nada más. Pero después, sí, déjeme el papel, por favor. Así vamos a ver, pues, porque enseña el papel y nada más. Trae aquí la cartulina en A3. La cartulina en A3. Sí, pero aquí pone Jacob Mónez, organización masiva de personal técnico, personal de concello. No estamos diciendo que hemos criticado. ¿A quién criticamos en el pasado? Aquí está diciendo la rueda de prensa lo que hicimos. ¿Pero qué dice? ¿Pero aquí qué dice? Bueno, igual, toma. Alucino realmente. Mire, vamos a ver. Me acaba de sacar un tema de unas cosas que nosotros dijimos en el pasado sin especificar qué, el señor Seara, pero atención, porque el señor Seara hace escasos minutos acaba de decir, oiga, que yo no me llamo Ximena ni Susana, y lo que dijo el bloque es la postura que defendemos ahora mismo, es decir, se está desmarcando del pasado del bloque y sin embargo le imputa a Democracia Orensana es que ustedes hace tiempo dijeron tal. O sea, fíjese la coherencia. No se preocupe, está todo grabado para Aurea Televisión y para otros medios. Vale, lo acaba de decir. Resulta que este tema de aquí me está diciendo el señor Vilariño que tienen que ser A1, A2, A3, que claro, que la gente competente que ya está estipulada según los títulos A1, A2, A3. Le podemos decir que todo informe que hemos hecho nosotros está totalmente fiscalizado. Si no estuviera legalizado, si no fuera legal, no lo traeríamos aquí. Pero oiga, usted que está tanto encuadrado en el A1, A2, A3, esta persona tiene que enseñar este cargo, este para esto. Oiga, entonces, ¿cómo hace gente como el señor de Inditex, que maneja una de las mejores empresas del mundo sin tener un A1, ni un A2, ni un A3? Usted todo lo basa en eso. Nosotros lo basamos en el talento. Nosotros creemos, lo que le decía antes, efectivamente, puede revolverse en la silla que realmente es irrelevante. Nosotros creemos en el sistema, que le decía antes, del staff, que es el sistema profesional. Le voy a contar un ejemplo que no es la gran mayoría, porque una de las cosas que me llama la atención al llegar aquí es cómo hay cantidad de funcionarios que hay que quitarse el sombrero porque son impresionantes. Pero luego hay otros que son distintos, muchos enchufados por el PSOE, en una tandada de 100 en el año 2008 y que permanecen aquí. Este personal que traemos aquí es para trabajar y cuando nosotros nos vayamos, se vendrán con nosotros, si es que nos vamos. Pero el que ustedes se fueron, porque el Partido Socialista gobernó aquí, ustedes se fueron, el pueblo los echó en las elecciones y esos 100 enchufados se quedaron aquí. Y le voy a poner un ejemplo de esos 100 enchufados. Se acercó a nosotros y nos dijo que lleva una baja laboral y que dice, no os preocupéis que ahora ya voy a quitar la baja laboral. Me voy a ir de vacaciones y al volver ya empiezo a trabajar. O sea, esto es lo que es el tema, ¿no? O sea, que hay funcionarios que realmente son el colmo. Entonces me decía él que si aquí hay una mafia policial, pues claro, la he denunciado. Y la mafia policial que ha habido es en algunos casos muy concretos. La prueba está en que un señor ha sido condenado 2 años de cárcel, a un oficial, a un cabo, le llaman oficial en la policía local,
Y aquí se dejó prescribir el expediente para que no hubiera una suspensión de empleo y sueldo. Esa persona fue condenada a 2 años por falsificación de multas. Eso no es mafia policial. Y se dejó prescribir el expediente. Yo bastante hago con denunciarlo. Yo no tengo que acudir al juzgado de todo lo que creo que está mal, porque entonces no daría hecho. Yo denuncio, y en cantidad de cosas denuncio las irregularidades. Por ejemplo, del PSOE, denuncié que había facturación doble en asistencia a domicilio. La había. ¿Qué ocurre? Que penalmente, pues encontraron que no había dolo en las personas responsables de eso. Pero la irregularidad la había. De hecho, dejó de hacerse todas aquellas prácticas. Entonces, gracias a Dios que hemos denunciado, se han cortado cantidad de prácticas irregulares en este ayuntamiento. Respecto a esto, usted me dice del tema aquí hablé del tema de que el señor Araujo, que dice que o que hai que facer é aprobar os presupostos xa. Hombre, que usted estuvo en el Partido Popular, estuvieron 4 años sin aprobar presupuestos, entonces, hombre, también cortes un poquito. No le vamos a recordar constantemente que estuvo en el anterior mandato, pero todos tenemos una responsabilidad, ¿no? Y luego le voy a decir un poco lo que es el tema. Me decía usted que ustedes están en la oposición y que estando en la oposición necesitan más personal para hacer oposición. Pero mira, le voy a decir una cosa. Y aquí, yo creo que aquí, no sé hasta qué punto es discutible o no. Yo creo que en los últimos años la persona que se ha caracterizado por hacer oposición he sido yo. He sido la persona que más me he caracterizado en los últimos 8 años por hacer oposición. ¿Vale? Bueno, pues en esos 8 años yo no tenía sueldo del concello ni era personal eventual. Y es más, antes de entrar en política hacíamos también oposición sin ser personal eventual. Así que lo que le quiero decir es que yo, habiendo sido el mayor protagonista haciendo oposición, no tenía ningún sueldo. Este punto. Votamos, ya pasamos a votar, ¿ya no? ¿Votos a favor? ¿Votos en contra? ¿Abstención? Entonces, hacemos una segunda votación, ¿no? Bien, entonces procedemos a una segunda votación para desempatar. ¿Votos a favor? ¿Votos en contra? ¿Abstención? Queda aprobado por el voto de calidad del señor alcalde. Pasamos al punto 19.6, solicitud de compatibilidad realizada por el alcalde del Concello de Ourense, y aquí tiene la palabra el señor secretario. Sí, pues es para poner en conocimiento del Pleno de este Ayuntamiento, porque así lo solicita Gonzalo Pérez Jácome en un escrito presentado en el registro del Ayuntamiento con anterioridad a la celebración al comienzo de este Pleno, en el que dice que por el presente escrito desisto de la solicitud presentada el 5 de agosto de 2019 de autorización de compatibilidad del cargo de alcalde presidente del Concello de Ourense en régimen de dedicación exclusiva con las actividades privadas señaladas en el escrito de referencia. Al respecto, hay que señalar que el artículo 93 de la Ley 39/2015 de 1 de octubre de Procedimiento Administrativo Común de las Administraciones Públicas, en cuanto al ocuparse del desistimiento y la renuncia por los interesados, dispone en el apartado primero: todo interesado podrá desistir de su solicitud todo interesado podrá desistir de su solicitud o cuando ello no esté prohibido por el ordenamiento jurídico renunciar a sus derechos. Tanto el desistimiento como la renuncia podrán hacerse en cualquier medio que permita su constancia, siempre que se incorporen las firmas que correspondan al acuerdo, de acuerdo con lo previsto en la normativa aplicable. Y en el apartado 4 se señala que la Administración aceptará de plano el desistimiento o la renuncia y declarará concluso el procedimiento, salvo que habiéndose personado en el mismo terceros interesados, cuestión esta que no consta desde luego a esta Secretaría en el expediente, instasen estos su continuación en el plazo de 10 días desde que fueron notificados del desistimiento o la renuncia. El asunto no debe de someterse a la consideración de este plenario. Pasamos entonces ya a las mociones con tiempos de 5 más 4 y que podríamos seguir siendo flexibles en los tiempos. E esta primeira moción é a moción do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego ao respecto do Plan Xeral de Ordenación Urbana. Cando queiran. Bueno, antes de pasar a facer a exposición da moción, vou a decir algo aquí públicamente para que quede constancia. Es decir,
Pídolle expresamente, señor alcalde, que cando se dirixe a min o faga a través das canles formais. Non me chame por teléfono, non me mande emisarios, porque vostede non é unha persoa de fiar. Unha persoa que revela o que fala coas demais persoas é unha persoa que non é de fiar. Entón, como eu non quero ter absolutamente nada que ver con vostede, cando se dirixe a min faga, insisto, polas canles oficiais. Eu xa lle contestarei polas mesmas canles. Agora vou a pasar a expor a moción. Coido que non digo nada novo se afirmo que este é o debate con mayúsculas, non? Seguramente, por desgracia, mañá os titulares van a ser outros, pero creo que estamos diante do debate de maior trascendencia política, social e económica, porque estamos a falar do deseño do Ourense que queremos para os vindeiros 15-20 anos. Estiven repasando as hemerotecas, bueno, agora foise o alcalde, e a cantidade de titulares que leva dado durante estes anos é de tal magnitude que confeso que teño verdadeiras dificultades para escoller algún. Escollín varios, 3 en concreto. A respecto do Pexón, claro. Es un Frankenstein que quieren montar entre 3. Putrefacto plan de urbanismo. ¿Cómo vamos a llegar a un acuerdo con algo que es corrupto, que es corrupción? Bueno, é unha verdadeira mina o señor alcalde. Sin embargo, creo que non lle falta razón. E digo que non lle falta razón porque bebemos das mesmas fontes. El, mais eu, sabemos quen está detrás dos intereses especulativos e económicos do Pexón. Son poucas persoas, físicas e xurídicas, poucas, pero relevantes. Non vou a relatar tampouco o que leva acontecido durante todos estes lustros en Ourense a respecto do Pexón. Sabemos o que ten feito o Partido Popular, xa o demostrou, ademais, históricamente, xa demostrou o servizo de quen está. Hai que falar, hai que recordar o cambiazo de cabezas. Estamos probablemente diante do feito máis grave que se produciu neste Concello e, por certo, sin consecuencias penais. Podemos recordar tamén que hai 6 anos o BNG deu o seu voto favorable para a aprobación inicial do Pexón con un obxectivo concreto que era que fora participado, que fora exposto ao público, porque é un elemento de tanta relevancia que acabou provocando que houbera máis de 6.000 alegacións. Tamén sabemos que en xullo de 2008 Democracia Ourensana presentou neste pleno unha moción para impedir que fora a Xunta de Goberno local a que aprobara de tapadillo a aprobación provisional. Pero o debate é moito máis importante que si foi ou non foi o pleno quen aprobou a aprobación provisional. O debate ten a ver coa democracia, ten a ver coa transparencia e ten a ver coa democracia con mayúsculas. E por iso nós o que demandamos é que haxa unha nova exposición pública, porque consideramos que desde a aprobación definitiva a provisional houbo modificacións substanciais. E non só o dicimos nós, tamén o di o interventor no seu informe. Modificacións substanciais que acaban afectando a estructura mesma do Pexón. Nós o que pedimos na nosa moción son 2 acordos moi sinxelos. O primeiro, instar a Xunta de Goberno a que revogue o acordo de 2 de maio de aprobación provisional do documento de revisión e adaptación do Plan Xeral de Ordenación Urbana e, en segundo termo, instar ao Pleno do Concello a que acorde que se someta a exposición pública o documento do Pexón coas correccións introducidas en datas 19 de decembro de 2017 e 24 de maio de 2018. Como a política sempre dá novas posibilidades e oportunidades de reconciliarse coa nosa base social e electoral, Democracia Ourensana ten agora unha oportunidade, señor Caride, de congratularse cos seus votantes mantendo a mesma posición que mantivo ata non hai moitas semanas. Gustaríame pensar que vai ser así, mas as declaracións que viñeron facendo nos últimos tempos desde logo non resultan tranquilizadoras. Mais nada neste primeiro turno. Moitas gracias, señor Luis Seara. Ten a palabra por parte de Ciudadanos, Pepe Araujo. Gracias, señor Pomar. Ben, este tema do Plan Xeral de Ordenación Municipal é unha cuestión ben
que ven de ben atrás e que se ten mareado moitísimo, non? E existen culpables claramente definidos de por que non temos un plan xeral de ordenación municipal en marcha, non? Tamén hai moito cinismo en torno ao plan xeral. A mí o que me intriga, me inquieta e me preocupa é cal é o posicionamento do actual goberno municipal, concretamente da parte de Democracia Ourensana, en relación co plan xeral de ordenación municipal. Fai un ano decían: non podemos aprobar un pexón que é ilegal. Levan 15 anos con este tema, solo é responsabilidade de ustedes que son os que gobernan. Uns cantos queren facerse ricos a conta deste plan. Moi recientemente, a 3 semanas de acabar o mandato, traen un pelotazo. Un plan para ayudar a sus amigos. Se trata de una recalificación puntual de un asiento ilegal. Aprobar este plan sería premiar a quien hizo las cosas mal. Esta decisión política de pelotazo no se justifica porque hay algún informe favorable. El pexón es un robo a la ciudadanía y no vamos a ser cobardes como el PSOE. El PP es un saco de ladrones con este plan. Isto é algunhas, fixe un breve resumo, non? Porque podríamos estar aquí esta mañá dicindo as cousas que Democracia Ourensana decía con respecto aos seus actuales socios de goberno e con respecto ao Plan Xeral de Ordenación Municipal. Por iso me intriga tanto saber cal é o posicionamento actual. Nos decíamos no seu momento que o acordo Democracia Ourensana-Partido Popular era un negocio. E se hai un exemplo, un dos mellores exemplos que reflexa o negocio é precisamente este tema, que vai a dar moito que falar. De feito, no propio Partido Popular estes días houbo moitos movementos precisamente por culpa deste tema. É público, se sabe, eu sinto por vostede que doña Sonia Ogando estou convencido de que fará un magnífico traballo, pero no seu grupo parece que non a queren a vostede como concelleira de urbanismo, non? E se está promovendo que don Jesús Vázquez abandone a corporación municipal para que entre o anterior concelleiro de urbanismo e así pasar el a ser o responsable de urbanismo. Eu, volvéndonos ao principio dos tempos do Plan Xeral de Ordenación Municipal, porque é moi importante, tivemos un plan que funcionaba, que era o plan do 2003, con todas as lagunas e defectos que pode ter un plan xeral de ordenación, e aí, digo, por colocar cada cousa no seu sitio, hai que ver que responsabilidade tuvo o Partido Socialista con respecto a que a cidade na actualidade non teña plan xeral de ordenación municipal. Porque daquelas podíanse haber elexido dous camiños. O camiño que se elexiu de contratar un plan xeral de ordenación novo, por lo tanto gastar un montón de millóns de euros na redacción dese plan, de paso demonizar aos constructores da cidade, tratándoos de lo peor, de especuladores e de que eran un mal para a sociedade, ou poderían haber collido o plan do 2003, reformular o que houbera que reformular, correxir o que houbera que correxir, e agora mesmo teríamos un plan xeral de ordenación municipal en marcha. Por certo, un plan xeral de ordenación, o do 2003, insisto, con todos os defectos que poidera ter, pero que era infinitamente menos restrictivo que vai a ser este, que se presupón que en breve se vai a aprobar, entre outras cousas, porque no rural este crucifica a todos os veciños que teñen solares que pensaban facerse unha casa e que agora mesmo non pode facela e, polo tanto, xente que fixo inversións para comprar, para facer viviendas unifamiliares para vivir, pois non vai a poder. Por exemplo, é infinitamente máis restrictivo. Este plan, que ademais non tivo en conta aquelas construccións que existen na realidade, que derrumbalas sería un prexuizo terrible para a cidade e que nin siquiera recollía, ou por lo menos inicialmente non recollía, debido á tozudez da concelleira de urbanismo de entonces, non recollía a súa legalización e, polo tanto, se planificaban inversións millonarias para o Concello de Ourense para, de alguna forma, restituir a todas aquelas persoas afectadas, non? Entonces, ben, inician vostedes un proceso de plan, apoiados por o Bloque Nacionalista Galego, redactan ese plan, e unha vez que o redactan, cambio de corporación municipal. E que pasa? Entra a gobernar o Partido Popular en minoría. E a que se dedica o Partido Socialista nese momento? Desde o primeiro momento a non querer negociar nada do Plan Xeral de Ordenación Municipal e impedir a súa aprobación. A mí me consta, para ser xustos, que o señor Cudeiro intentou por todos os medios negociar co Partido Socialista para aprobar o Plan Xeral de Ordenación Municipal. E o Partido Socialista non quiso.
preferiu atascar o goberno para decir que era un desastre a aprobar o Plan Xeral de Ordenación Municipal. Ese plan que habían redactado eles, que habían literalmente feito eles, construído eles. Por lo tanto, bueno, rematei na segunda intervención. Muy bien, moitas gracias, señor Araujo. Tenga a palabra por o Grupo Socialista. Muy bien, toma a palabra. Vamos allá. Wilson Jones. Aquí. ¿Puede darle, por favor? Gracias. Grazas, bo día. Iba a decir señor alcalde, pero non está. Ausentouse. Gracias, bo día, teniente alcalde. Señor Araujo, a modo de preámbulo, digo con todo o respeto, claro, despois se queixa de que lle recorda a condición de ex. Aquí agora retomou, parece que a condición de ex. E, home, ten gracia que vostede bote a culpa da situación, ou parte da culpa da situación urbanística que temos na cidade ao PSOE, cando o plan xeral de Cabezas anulouse por un cambiazo fragrante, así dito polos tribunales, e vostede era concelleiro daquele equipo de goberno. Home, algunha responsabilidade tamén pode ter vostede, non a nosa, dende logo. Vaya por diante que nós vamos a votar a favor da moción do BNG, partindo dunha premisa fundamental, e é que para nós o Plan Xeral de Ordenación Municipal é un instrumento básico de desenrolo, de transformación dunha cidade, pero sempre coa premisa de o ben da cidadanía, sin perder de vista que precisamente ten que ser o ben da cidadanía o que sea o faro que ten que velar todo o tema urbanístico. Creemos que hai razóns xurídicas e políticas para votar a favor desta moción. Unha razón xurídica é precisamente dotar de seguridade xurídica un plan para evitar precisamente que non volvamos á situación que nos levou a anulación do plan de 2003 cuyas consecuencias aínda estamos sufrindo nesta cidade. Si mantemos esta situación, si mantemos unha aprobación provisional furtada ao pleno, si mantemos unhas alteracións sustanciais sin expoñer ao público para que faga as alegacións oportunas, temos un grave risco de unha anulación do plan e, por tanto, que volvamos a perder moitos anos e que as consecuencias sean aínda maiores da que estamos padecendo nesta cidade por mor dunha falta de un plan xeral dende o ano 2003, dende a anulación do ano 2003. E hai outra razón xurídica, e hai que informes técnicos de funcionarios superiores deste Concello que avalan que ten que pasar polo pleno a aprobación provisional e que ten que expoñerse ao público, porque máis aló de unhas modificacións puntuais que dixeran daquela o concelleiro Cudeiro, o mesmo que está chamando a porta insistentemente deste consistorio para entrar, e sinto decirlo así, señor Ogando, non ten vostede culpa ninguna, pero a súa cadeira está movéndose a cada día que pasa, máis aló de unhas modificacións puntuais, realmente esos informes falan de alteraciones sustanciais respecto da aprobación provisional e, por tanto, xurídicamente ten toda a forza que teñe que ser o pleno o que debata e o que resolva esas alteracións sustanciais previo á exposición pública e por as alegacións correspondentes por a ciudadanía. E, por tanto, estas razones jurídicas entendo que serían de abondo para aprobar por unanimidade esta moción e que se reculase respecto á situación que creou o anterior alcalde, señor Xesús Vázquez, cando nos últimos actos que tivo lugar durante o seu mandante aprobou pola porta de atrás na Xunta de Goberno un plan profesional que mandou a prisa e correndo á Xunta de Galicia e que lle devolveu con un informe demoledor con unhas faltas tan graves que nin o funcionario máis básico podería ter cometido. Pero, máis aló destas razones jurídicas, tamén entendemos que hai razones políticas para apoiar esta moción do BNG. E claro, cando se debate políticamente sobre un plan xeral, aí a faciana de cada grupo ten plena visibilidade. Entón, a pregunta é a seguinte: por que non queren, e digo non queren o PP, non sei o que vai dicir o representante de Democracia Sana, por que o PP non quere que se debata no pleno a aprobación provisional e que se debata no pleno as alteraciones que se fixeron durante o mandato de Xesús Vázquez?
porque mellor a cidadanía non queren que a cidadanía saiba que realmente os intereses que se están a defender dentro do Grupo Popular seguen sendo os mesmos que os de sempre, o grupo de promotores fortes que ven de manexar os fíos da situación urbanística da cidade dende hai tempo. Eso é unha razón política, e nós o que queremos é que aquí se debata plenamente e que todo o mundo saiba cal é a situación desas modificacións sustanciales. Si non hai nada que temer, precisamente, da razón política é que democratizar a aprobación do Plan Xeral de Ordenación Urbana tanto coa exposición pública como con a aprobación provisional. Pero de que teñen medo? De que teñen medo? Por tanto, entendemos que tanto razones jurídicas como políticas son suficientes de abondo para nos apoiar a moción do BNG e, por tanto, entendemos que o correcto sería precisamente que se levara feito tal moción. Grazas polo momento. Bueno, moitas gracias. Ten a palabra agora o Grupo Democracia Ourensana, cedelle a palabra a Sonia Oganda do Partido Popular. Moitas gracias. Ten 5 minutos. Le das a... Sí. Buenos días de nuevo. En contestación a la moción del Bloque Nacionalista Gallego, me gustaría destacar una serie de cuestiones. Pero yo me pregunto, ¿no están ustedes cansados de oír la misma historia durante 8 años? Yo sí. Ustedes hablan de la importancia del proceso de participación pública y el número de alegaciones presentadas durante la información pública. Nos dicen y nos recuerdan que hace 6 años votaron a favor del plan literalmente, para que fora exposto e coñecido pola veciñanza. Pois bien, para este equipo de gobierno y para esta concejalía, integrar a la ciudadanía en los procesos de formación de la voluntad política es esencial, pero siempre por los cauces y en los momentos procedimentales que establecen las leyes. ¿Cómo pueden decir que no cumplimos con la participación pública? Exactamente 5.755 alegaciones, muchísimas idénticas en motivos y contenidos. El túnel de la Carballeira, cuestiones fuera de ordenación, delimitación del suelo del núcleo rural. ¿Están de acuerdo que podrían reducirse a 3.000 alegaciones? Pues para una ciudad de 100.000 habitantes no son muchas. Lo cual quiere decir que el documento no es tan malo como dicen unos, ni tiene errores o defectos importantes como dicen otros. No duden ustedes que todas esas alegaciones han sido estudiadas y tenidas en cuenta. Se creó una comisión para analizar el informe del equipo redactor y ver las alegaciones que fueron informadas negativamente por si había que tenerlas en cuenta. Porque las alegaciones las aprueba definitivamente el Pleno y no el equipo redactor. Sobre la participación y transparencia, decirles que tanto el plan como la respuesta del equipo redactor a las alegaciones se hallan publicadas en la web del Concello de Ourense. ¿Qué mayor transparencia y qué mayor publicidad? La exposición pública fue de 3 meses completos, con funcionarios explicando el plan al servicio de los ciudadanos. Otra exposición pública sería posible, sí, si las alegaciones planteadas modificasen sustancialmente el plan. Pero es la ley la que define si esos cambios son sustanciales o no. Y en este punto la jurisprudencia del Tribunal Supremo es clara. En cuanto al acto administrativo de aprobación provisional que ustedes califican de cobarde, falta de transparencia, hecho por la puerta de atrás, tengo que ser muy clara y contundente. Antes de realizar esas afirmaciones, convendría que conocieran el expediente administrativo de más de 1.600 folios. Les invito a consultarlo y a revisarlo con los funcionarios encargados de su estudio en la Concejalía de Urbanismo. Plantean también la cuestión de recurso de algunos miembros de la formación de Democracia Orensana, a título personal, hoy con responsabilidades de gobierno. Yo, en este sentido, tengo que decir, somos un equipo de gobierno unido, una coalición que vamos a luchar por la aprobación definitiva de este plan. La cuestión del recurso se estudiará con coherencia y determinación, con criterio unitario y siempre pensando en el interés de la ciudad. Queremos resolver el urbanismo de esta ciudad y en un corto espacio de tiempo. Dar respuesta positiva a la ciudadanía. Hemos heredado un plan, el plan de 1986, que pronto será historia. Por todo lo expresado hasta ahora, concluyo
que no es indicado proponer la adopción de acuerdos administrativos de un modo precipitado e irreflexivo, sin un debido estudio jurídico en profundidad y sin tener en cuenta los riesgos y las graves consecuencias para la ciudad de Ourense, ya que estamos hablando de un documento con contenido de vital importancia para nuestra ciudad. Gracias. Señor Caride. Muy bien. Moitas gracias. Ben, teño que darlle a razón ao señor Seara de que este posiblemente sexa, cando menos para mí, o debate máis importante, ou dos máis importantes, se non é un dos asuntos máis importantes que temos na cidade, dos maiores que temos. Suscribindo o dito por Sonia Gando, eu quixera aclarar unha serie de cuestións. Posiblemente, efectivamente, o pexón é un dor de cabeza. Un dor de cabeza non só para a democracia orensana, para o Partido Popular, para todos os grupos e para a ciudadanía orensana. Posiblemente estemos nun dos puntos máis delicados, xa non só do acordo de goberno, sino tamén en xeral para a propia ciudadanía. Agora estamos gobernando, encontrámonos cunha situación, unhas premisas que non podemos deixar de lado. Nos estamos en ordenación urbana dende que caeu o plan do 2011. Levamos 33 anos con un plan xeral do ano 1986. Iso é absolutamente inviable para que continue desenrolándose a cidade. Nos temos gastado un montón de diñeiro este Concello en equipos redactores no tema do plan. Evidentemente temos un texto que está nunha fase, achegándose a unha fase final, con todas as súas defectos, virtudes, pero en principio a razón crítica o que nos fai pensar é que non podemos tirar pola borda todo eso dunha banda, e de outra banda que non podemos aguantar 6 ou 7 anos máis sin ordenación urbanística. Con esas premisas e sin modificar a postura da democracia orensana que está aí, que vostedes coñecen, incluso hai un recurso, como dice a concelleira de urbanismo, hai un recurso no Tribunal Superior de Xusticia que miraremos a solución. Agora nos atopamos con que frente ás cuestións políticas, que evidentemente seguramente son máis sinxelas de resolver do que parecía, non por nada, sino porque é cuestión de vontade política. Non sería, señor Rejo, pero é verdad. Pero, bueno, podense resolver ou non resolver. Neste intre, o que nos preocupan son as implicacións do entramado xurídico. Ou tiramos pola borda todo o proceso e vamos cara adiante dunha maneira un pouco imprudente, ou intentamos salvar todo o que temos e reconducilo. Esa é a cuestión. Está claro que hai cuestións que afectan ao futuro da cidade. A segunda, bueno, non vou ter tempo, quería estenderme aí, pero bueno, en cuanto ao que máis importa neste momento da democracia orensana é a seguridade xurídica e o goberno a seguridade xurídica do plan, dun plan bo, evidentemente, hai que facer un plan bo, pero a seguridade xurídica é fundamental. Un planteamento xurídico que nun primeiro momento nos defendíamos, resulta que pode ter unha dificultade de impugnacións ante os tribunais. Calquera persoa que se sinta favorecido, que entenda que está favorecido pola aprobación provisional que se fixo en Xunta de Goberno, se nós revocamos en Xunta de Goberno ese acordo, pode impugnalo nos tribunais e outra pedra no camiño. Entonces, en setembro vamos a tratar, de feito estamos falando con distintos xuristas, con distintas persoas especializadas, para ver como facemos ou resolvemos o entramado xurídico. Resolvamos o entramado xurídico para non tirar o plan pola borda e despois continuamos para adelante. En canto á exposición pública, evidentemente nos defendemos que se faga unha exposición informativa, que todo o mundo teña coñecemento do plan, pero hai que ter claro que a exposición pública normativizada, é dicir, a que indica a Lei 2/2016, que é a Lei do Suelo de Galicia, implica retrotraer aprobación ao momento da aprobación inicial. Eso significa, ademais, que hai que volver a facer exposición pública, hai que resolver alegacións, hai que remitir os informes sectoriais das distintas administracións e administracións que tardan entre 18 e 24 meses en emitir o informe. No anterior, que tardou máis. Para leválo á aprobación provisional, que despois, nese caso, bueno, sempre decidimos que tiña que ser no pleno, evidentemente, aí non hai dúbida, pero estamos falando dun retraso de orden de 4, 5 anos como mínimo na continuidade do plan. Eso, ca experiencia que xa temos dende que se fixo a aprobación inicial no anterior pleno ata o punto de agora. Entón, no segundo turno de intervención lle traeré un pouco, falaré de si é necesario ou non é necesario unha segunda información pública dende o punto de vista estritamente xurídico. De momento, o que vou avanzando en que a decisión que tomemos témola que tomar con extremada prudencia,
con extremada prudencia. Decisión política, por suposto, e valentía política, por suposto, pero prudencia. É dicir, non nos podemos cargar un traballo que leva xa desde 2011, non? Estamos no 2019, é dicir, 8 anos de traballo, de custe e de avance no intento de arranxar o desenrolo. Se non sacamos adiante en un período breve un pexón, non podremos desarrollar ningún proxecto termal, por poñer un exemplo na cidade. Sabe vostede que o desenrolo termal depende da aprobación do Plan Xeral de Ordenación Urbana, porque hai unhas áreas de reparto que están esperando que se aprobe o plan. E quen dice eso, pois dice outras moitas cousas, Ronda Boulevard, etcétera, etcétera, etcétera. Non nos podemos permitir ese luxo. Entonces vamos a ser un pouco cautos para intentar obter, se non é en medio ano, pois como moito en un ano, un plan xusto e adecuado, pero que valga para a cidade. Muy bien. Señor Seara, ¿me puede dirigir a usted entonces? No, me decía antes. 4 minutos. Sí, cuando quiera. ¿Qué pasa? Pinche. Ben, bueno, son moitísimas cousas as que fun anotando aquí. O que non desvelou, señor Caride, é as grandes incógnitas que nos plantexamos e que nos pomos en riba da mesa, non? Que teñen pensado facer a respecto do recurso que presentaron no Tribunal Superior de Xustiza de Galiza. Van a retirar, van a manter. Digo porque é unha cuestión que é absolutamente condicionante para o futuro deste Concello e para o debate que estamos a manter, non? Bueno, falaba o señor Araújo na súa intervención e digamos, pondo como quinta esencia dos plans de urbanismo o pexón de 2003. Bueno, estamos falando do paradigma do pelotazo urbanístico, da especulación e o paradigma da barra libre, que, por certo, acabou como acabou, insisto, sin ningún tipo de responsabilidade penal para os que pegaron o cambiazo, e hoxe estamos a pagar as consecuencias. Tamén se falou aquí das presións que está recibindo o exalcalde don Jesús Vázquez para que poda acceder a ese sillón tan arelado o ínclito Cudeiro, esa persoa que ten entre os seus méritos, entre outras cousas, deixar un pufo de 23 millóns de euros na Deputación a través desa sociedade creada que se chamaba Urbourense e que é un dos claros responsables tamén deste plan, destas modificacións feitas á carta. Eu diríalle como lle dixo Rajoy a Bárcenas: aguanta, Jesús, aguanta. Aquí o señor interventor, que creo que sabe un pouquiño máis que a min de urbanismo, eu recoñezo que non sei absolutamente nada, dixo nun informe que el consideraba, evidentemente todo discutible, que había modificacións substanciais. Bueno, desde o momento en que se considera que hai modificacións substanciais, per se ten que haber unha exposición pública. Por lo tanto, xa non é unha cuestión de debate xurídico, é unha cuestión de oportunidade política, porque isto non é un tribunal, isto é o pleno dun concello. E isto, señora Sonia Ogando, vai de participación e vai de seguridade xurídica, claro que sí. E eu, insisto, non sei se as modificacións introducidas son substanciais ou non. Eu non o sei. Eu teño que me fiar do que di alguén que sabe máis que a min e, en todo caso, home, eu non sei se é substancial a reducción dun 18% de zonas verdes, non sei se é substancial un aumento do 20% de aproveitamento lucrativo do solo, non sei se é substancial ou non a supresión de cargas urbanísticas a persoas concretas con nome e apelidos, non sei se é substancial ou non a modificación do modelo de xestión, non é se é substancial ou non a regularización indiscriminada de edificacións sin licenza. Bueno, eu non o sei. En todo caso, eu creo que precisamente por seguridade xurídica o que se debe de facer é unha exposición pública. E, señor Caride, eso non é tirar a borda con todo, non é tirar con nada, é simplemente retrotraernos a aprobación inicial. Retrotraernos a aprobación inicial. E eu creo que vostede fala de 4 ou 5 anos, non, ni moito menos. Eu teño consultado con expertos en urbanismo que din que en todo caso estaríamos nun horizonte de 7 ou 8 meses de agarda respecto da aprobación do plan. E decía a señora Sonia Ogando, falaba do ben da cidadanía.
cal é o ben da cidadanía? Que nos colen un plan con modificacións á carta para os especuladores de turno ou que as veciñas e veciños podan decidir libremente, unha vez que coñezan o plan, si alegan ou non alegan. O sea, que hai máis... Está fora de tiempo, señor Sear. De seguir si quieren un ratito. Señor Araujo. É importante o Plan Xeral de Ordenación Municipal, moi importante. O sector da construcción significa na economía local algo moi grande, significa. Por que non temos Plan Xeral de Ordenación Municipal neste Concello? Quen é o culpable de que non teñamos Plan Xeral de Ordenación Municipal? Hai tres formacións políticas que son as culpables: o Partido Popular, o Partido Socialista e Democracia Ourensana. As tres. Ao Partido Popular tocoulle gobernar no anterior mandato. Quen non quiso negociar absolutamente nada relacionado co plan? Democracia Ourensana e o Partido Socialista. Quenes se dedicaron a demonizar aos empresarios que se dedican á construcción? O Partido Socialista e Democracia Ourensana. Quenes se dedicaron a perseguir a estas persoas que no seu día a día arriscan o seu patrimonio, algúns deles incluso de forma a nivel do Estado ou a nivel internacional, deixando en bon nombre a cidade de Ourense? Quenes os perseguiron? Democracia Ourensana e o Partido Socialista. E Democracia Ourensana dixe auténticas barbaridades do Plan Xeral de Ordenación Municipal. E vostede dixenlle outro día, teñen que subir o sueldo, e yo teñen que subir. Quer dizer, porque vostede, que é unha persoa que se ve prudente, que ten unha educada e que non comparte para nada, ou se ve que non comparte para nada o modelo seguido hasta ahora de agresividade, a verdade é que ten que defender o indefendible, porque é que vostedes a nivel de hemeroteca teñen hasta o infinito de todas as barbaridades que se dixeron do plan. Porque a mí me consta que o señor Cudeiro os quiso colocar para negociar e non quixeron. Por lo tanto, son vostedes os culpables de que non haxa Plan Xeral de Ordenación Municipal. O bloque xa había desaparecido da corporación. Por lo tanto, non teñen ninguna responsabilidade en ese sentido. Decirlle ao señor Jones que no meu caso eu entrei na corporación municipal no ano 2003 e foi antes na corporación saínte cando se aprobou o plan. O digo porque así me adxudico o que me corresponda e o que non, pois non mo adxudico, en ese sentido, que está moi ben colocar cada cousa no seu sitio. Desde logo, o que sí foi unha temeridade, ou así o viu a sociedade, ou por lo menos así non lo trasladaron os sectores implicados, o que a decisión que tomou o Partido Popular de aprobar en xunta de goberno con informes en contra, aprobar de forma provisional o plan. E desde logo o plan ahora mesmo ten un montón de escopetas apuntándolle, un montón de escopetas. O que tanto traen falan da seguridade xurídica. Parece que non ten seguridade xurídica o proceder do plan e, polo tanto, pode ser facilmente derrumbable. Non necesitamos eso. Necesitamos darlle seguridade. E, polo tanto, o noso posicionamento se suma á iniciativa que pide o bloque de que se faga exposición pública e se analice para darlle seguridade xurídica. E vostedes agora, os que non quixeron o plan, os que demonizaron absolutamente todo, poden chegar a un acordo co Partido Popular e poden aprobar o plan, contradecíndose unha vez máis en todo o seu argumentario e ideario político como nos teñen acostumbrados e que siga traballando o carpinteiro na nariz de cada un dos integrantes de Democracia Ourensana. Señor Caride, antes es que hubo un error en el turno, tenemos que seguir la jerarquía y ahora le tocaría al Democracia Ourensana. Bueno, ben, gracias. Señor Pepe Araujo, bueno, gracias polas súas verbas hacia min, pero bueno, hai que aclarar dúas cuestións. Eu estuve no pasado e sei que Democracia Ourensana non se negou a negociar o plan, non foi precisamente Democracia Ourensana que se negara a negociar o plan. Pero bueno, eso non ten nada que ver nestes momentos. Claro, seguridade xurídica é o que se pretende buscar e precisamente por eso temos fondo e forma. O plan ten unha cuestión formal e unha cuestión de fondo. Entonces, nestes momentos, o que estou plantexando é que temos un problema de carácter formal, que temos que respetar. E polo ben da cidade, o que temos, é certo, vamos a ver, se en 7 ou 8 meses tuveramos adiante o plan sacando información pública, hombre, entón non habría ninguna dúbida, pero que 7 ou 8 meses non se dan resolto as alegacións siquera. E despois, ainda, xa lle dixen que as administracións, por exemplo, a Confederación Hidrográfica ten un mínimo de 18 meses para emitir informe. Entonces, é absolutamente imposible que alguén lle dixera que en 7 ou 8 meses podemos ter o plan listo. É imposible. Nin tal e como temos agora, neste intre, seguramente cheguemos a ese plazo.
seguramente. Mire, sobre o tema da nova exposición pública, voulle facer unha cita rapidamente, antes de que se me vaya o tempo, a unha sentencia do Tribunal Supremo que é precisamente a que anula o Plan de Ordenación Urbana de Verín. E resulta que no recurso que foi plantexado hubo 10 motivos para impugnar o plan, e ao final o plan caeu, e o segundo dos motivos era a falta de unha exposición pública. E precisamente ese motivo foi o que rexeitou o tribunal. E resulta que imputábaselle a esa falta de exposición pública o defecto de non tramitala habendo 8 novos sectores de solo urbanizable, un incremento do 20% de solo urbanizable, aumento de máis do 20% da superficie de núcleo rural, alteración significativa na delimitación e categorización del solo urbano, introducción do denominado planeamento incorporado e cambios sustanciales na estrategia e na xestión. Ben, pois todo isto, dixo o Tribunal Supremo, hai moitísimas sentencias que non é a cuestión. A cuestión, según as sentencias do Tribunal Supremo, dice que o concepto de modificacións sustanciales pode ser concretado a modo de resumen nas sentencias desta sala de 26 de febrero e 23 de abril del 86 e dice, son las que impliquen cambios de alteración del modelo de planeamiento elegido, al extremo de hacerlo distinto, no solamente diferente en aspectos puntuales y accesorios, habiendo de significar una alteración de la estructura fundamental del planeamiento elaborado, un nuevo esquema del mismo que altere de manera importante y esencial sus líneas, sus criterios básicos y su propia estructura, no cuando las modificaciones afecten a aspectos concretos del plan, ni siquiera a xestión, pasar de un sistema de expropiación a un sistema de cooperación ou de compensación, utilizar calqueros sistemas, non porque ni siquiera é preciso que figuren no plan. Por lo tanto, a ver, nós o que pretendemos decir aquí é que si hai xurídicamente a necesidade de que se somete a unha segunda información pública para dotar de seguridade jurídica, hai que facelo, non queda máis remedio, é a opinión miña. Pero non temos porque sí, porque iso supón un atranco, un retraso na aprobación do plan. Nós o que necesitamos urxentemente un plan. Nós o que estamos estudiando ahora é a forma, é dicir, como modelar ese barro que temos aí para poder axustar o que teñamos que axustar, dotar a cidade do plan que se merece e non tirar pola borda, porque sí é tirar pola borda. É tirar pola borda un traballo de moitos anos. Ben, hai cuestións, señor Arujo, que antes se referiu, que están resoltas. É dicir, por exemplo, o foro de ordenación e o núcleo rural xa están resoltas. É dicir, non lle engaña a xente dicindo que non pode reconstruir a casa no ámbito rural porque non é certo. E segundo recurso, xa lle dixen antes, señor, é dicir, nós de momento o recurso está aí, non nos retiramos. Nós cando atopemos unha solución xurídica adecuada, xa hai que retirar o recurso, se retira. Si non, o recurso é estupendo, é o que vai dotar de seguridade xurídica ao plan. Se o tribunal dice que é correcta a aprobación pola Xunta de Goberno, pois xa está, é correcta. E se dice que non, hai que devolvelo e a facer o que diga o tribunal. Por lo tanto, en fin, a maior seguridade xurídica é a que hai. Ahora, se atopamos unha solución axeitada para non esperar a unha resolución judicial, iremos con ela para diante. Calqueira caso, a resolución judicial, no momento en que está fora de tiempo. Sí, vale, perdón. Perdón? Cuando decimos está fuera de tiempo se puede seguir un poco, si no os cortaríamos, pero bueno, o sea, no quiere decir que se acabó el debate, pero es igual. Sonia Ogando, por favor. Cuando quieras. Antes de nada, gracias a todos por preocuparse por mí y por mi futuro. Soy una mujer polivalente y muy trabajadora, por lo que pase no voy a tener problema ninguno. Después de escuchar a todos los grupos, quiero decirles, señores, miembros del Bloque Nacionalista Galego, miembros del Partido Socialista, miembros de Ciudadanos, ahora somos un nuevo equipo de cogobierno. Trabajemos y hagamos un esfuerzo por un mayor nivel de diálogo para generar acuerdos que favorezcan la aprobación definitiva del Plan General. En respuesta a sus intervenciones, quiero decirles y mantenerles al día a ustedes y a los ciudadanos de que el Plan General que nos trae aquí a este Pleno fue aprobado provisionalmente el pasado 2 de mayo por la Junta de Gobierno local. Fue una decisión avalada por el Consello Consultivo de Galicia ante las discrepancias surgidas a raíz de la interpretación de la nueva Ley del Suelo. Esa decisión fue avalada también por el jefe de la Asesoría Jurídica del Concello. El 14 de junio se registró en el Servicio Provincial para informe previo a la aprobación definitiva de acuerdo con la disposición transitoria segunda de la Ley 2/2016 del 10 de febrero del Suelo de Galicia. La Xunta, para comprobar la integridad documental del plan, así como del expediente y actuaciones administrativas realizadas por el Concello, examinó la documentación y encontraron unos errores materiales no graves y de pronta subsanación.
En un documento de tal calibre, lo anormal sería que la Xunta no hubiese hecho un requerimiento para su sanación. Recibido el requerimiento el 12 de julio, a la semana siguiente, el 19 de julio, nos reunimos en Santiago el equipo redactor, nuestros técnicos, la directora general de Ordenación de Territorio y Urbanismo y yo. Quiero transmitir a todos que tenemos un gran y excelente equipo redactor y colaboración total y buen entendimiento con la Xunta de Galicia. Pasado el periodo vacacional nos reuniremos otra vez y las veces que hagan falta por subsanar lo antes posible. No se va a descansar hasta que se completen las indicaciones dadas por la Xunta y así poder llevar lo antes posible la aprobación definitiva del plan al Pleno del Concello de Ourense. Recordar que el Partido Socialista votó en contra de la moción de Ourense en Común por una segunda exposición pública el 2 de octubre de 2015. Es un plan riguroso, con una exposición pública ajustada a derecho y que cumple con la transparencia igual o superior a otras ciudades de nuestro entorno que se encuentran también en este proceso. Somos una coalición de gobierno con el objetivo irrenunciable de terminar la tramitación de uno de los ejes básicos y fundamentales de la política municipal, el Plan General de Ordenación Municipal. Creemos que debe rechazarse la moción presentada y anunciamos el voto en contra de nuestro grupo político a la misma. Gracias. Muy bien. Cuando quiera, señor Jones. Gracias, señor alcalde. Señor alcalde, ten vostede encima da mesa un recurso de reposición que interpusemos no 31 de maio e que ten a obriga de resolver. Digo porque, se ven o 31 de maio, vostede ainda non era alcalde, ahora sí o é. E toda a administración pública ten a obrigación de dar resposta a todo recurso. O digo porque, ao mellor, vais a escudar falta de funcionarios para resolver isto. 31 de maio, recurso de reposición, nos recurrimos contra a aprobación en Junta de Goberno da aprobación provisional do Pleno. Esperamos a resposta a isto. Esperamos ainda a resposta a isto. Señor Caride, un recurso contencioso, estamos falando de abogado, como todo recurso, toda demanda, interpose cando un ten máis ou menos a certeza. Non a certeza porque despois están os xuíces para dar ou quitar razón, pero si a seguridade de que ten visos de prosperar, que non é, ao menos, temerario. Entón, que nos diga ahora que hai que estar á espera do que o que antes era unha estafa, un pelotazo, unha ilegalidade, e por iso vostedes interpuxeron un recurso que agora hai que esperar. Non, sí, se dixo de todo, de respeto do plan, e por iso vostedes interpuxeron un recurso contencioso administrativo. E claro, vostede por un lado dice que non podemos recular porque iso leva moito tempo, pero que ao mellor hai que esperar a que resolva o TSJ sobre isto cando ao mellor pasan 1, 2 ou 3 anos. Non é un pouco contradictorio. Non son 4 ou 5 anos, ao mellor tampouco son os 7 meses que din o señor Xara, pero non son 5 ou 6 anos. E de todos xeitos estamos falando de seguridade xurídica. O mellor vale a pena esperar un poquinho e non 33 anos, como decía vostede antes, senón 37, 38, 39 anos. Señor Ogando, vostede falaba antes de que se atenderon miles e miles de delegacións. Foi o Partido Socialista o que se atendeu. Foi a señora Urasota que atendeu as alegacións. Vostede fala de que se publicou na página web do Concello. Foi o Partido Socialista o que fixo eso. E claro, que vostede fale agora tamén de Soares Xudica cando o informe pollo que devolven ao goberno o pois son remitido a Santiago, hombre, é un pouco de risa, porque ese informe é demoledor. Trocaron os planos, faltaba firma digital, faltaban o índice electrónico, faltaba de todo, faltaban informes de medio ambiente. Como vamos a confiar si vostede mismo, cando a prisa e correndo mandan a Santiago ese plan aprobado personalmente, lle devolven con errores garrafais de primeiro de dereito? Entendemos que non é de recibo que se nos esgrima aquí a cuestión de seguridade xurídica para non atender a esta moción cando o risco pode ser moito maior. Claro, a señora Ogando, fala vostede de equipo unido. Claro, é que os pactos teñen o que teñen, que de repente de pasar de corruptos a psicópatas estamos todos moi ben avenidos agora, verdad? A mellor tamén deixar en manos do PP o tema do urbanismo
e co Cudeiro, repito, non é por nada, pero que son os propios militantes do seu partido o que están firmando para que cese o señor Vázquez entre Cudeiro. Non nos decimos nós, son os propios militantes do Partido Popular, algunos ao menos o que están tratando de facer eso. Pois é curioso que o Democracia Insana deixe en manos do PP o tema do urbanismo cando lle chamou de todo cando estaba na oposición. Pero claro, unha cosa estar na oposición e outra cosa é casarse con quen se lle ven en gana. Nada máis. Muchas gracias. Casarse con quien viene en gana, dice el señor Jones. Mira la noticia que saca aquí larioja.com, ya es de hace unos días. Manuel Martínez Ábalos, que se presentó por el Partido Socialista, desbanca de la alcaldía al PSOE con el apoyo del Partido Popular. Vale, esto es lo que hace su partido, es la coherencia de su partido, ¿no? Respecto a este tema, no, como habla de los pactos y tal, lo que hay que ver es lo que hace el PSOE, ¿no? Mociones de censura pasándose al Partido Popular. Por cierto, igual que en Cartagena, que se unieron PSOE y Partido Popular también para que no gobernara un independiente, como Democracia Insana. Bueno, y está gobernando ahora en Cartagena el Partido Socialista, que por cierto los echaron a todos del PSOE. Eso es la gente que forma su partido. Señor Seara, un dato muy importante, y lo decía ahí muy bien Caride, o sea, aquí se trata ahora obviamente de reajustar, si quiere, no sé si tiene el micro apagado. Está bien. Está bien. Nada, simplemente decir que decía que obviamente tenemos que, lo que decía el señor Caride, pues hay que reajustar y efectivamente nosotros tenemos que replantearnos ciertos temas del pensión en el sentido de que la exposición al público suena como muy demagógico, es decir, oiga, si no se expone públicamente es que se oculta algo y no hay mayor mentira que una media verdad. Cierto que está jugando el bloque, ojo, el bloque ya trajo esto aquí hace 2 mandatos, porque recordamos que el bloque se fue a la calle en un mandato por lo bien que lo hicieron. Bueno, pues antes de irse a la calle en un mandato, habían pedido ya una exposición pública con ese rollo de que si no estamos ocultando algo, ¿no? Y luego lo hizo Ourense Común varias veces, Ourense Común que era el bagazo del bloque, y ahora vienen estos que son ya los nietos del antiguo bloque. Total, que vienen con esa demagogia de exponerlo al público si no se oculta algo. Vamos a ver, la ley es muy clara, hay que exponer aquello que tiene unas modificaciones sustanciales, pero en todo caso, en caso de duda, se podría exponer al público, ¿por qué no? En caso de duda, para dotar la mayor sustancial, habría que exponerlo, pero hombre, ustedes dicen la misa a medias, habrá que exponerlo al público el plan que se vaya a aprobar. Como aún no sabemos qué plan se va a aprobar, sería absurdo exponerlo al público para después modificarlo y tener que volver a hacerlo por tercera vez. Entonces, hombre, lo primero que hay que hacer es qué plan se va a aprobar y una vez que esté de acuerdo el plan se va a aprobar, pues sí que se podrá plantear exponerlo al público, no. Pero ahora solo sería algo absurdo, surrealista y que prolongaría el tiempo. Es que no tiene ningún sentido. Exponerlo al público cuando no es todavía el plan. O sea, no sé, oye, enséñame el pastel que vamos a comer para ver si te doy el ok. Vale, te voy a enseñar el que no voy a hacer para la boda. Hombre, enséñame el que vas a hacer para la boda. Bueno, vamos entonces a votar. ¿Votos a favor? ¿Votos en contra? Abstención, tal. ¿Repetimos la moción? La moción no. La votación, por si queréis la repetimos. Vamos a repetir entonces la votación. ¿Votos a favor? A mi izquierda todos sís. ¿Y votos en contra? A mi derecha, nunca mejor dicho, ¿verdad, señor del bloque? Pues nada más, quédate tan rechazado este tema. Vamos a la moción entonces 19.8. Un dato sobre este tema. Como ustedes saben, ahora ustedes están probando su propia medicina. Cuando ustedes estaban en el gobierno, el PSOE, hace 8 años, nosotros intentamos hacer varios cambios con el tema de cómo eran las mociones, incluso de que el último turno lo podía tener la persona que defendía el tema, pero ustedes votaron que no, que eso no era así. Entonces ahora le damos a probar su propia medicina, ya que ustedes no quisieron que el último turno lo tuviera quien proponía la moción, pues eso es así. Respecto a las mociones, decirle también un dato muy importante, que lo digo como alcalde, esta es la primera moción que se ha aquí debatido y votado. Es la primera moción de las muchas que haremos. Decirle claramente que las mociones, ya le digo, nosotros en su día hemos dicho que sería interesante llegar a un acuerdo, consensuar, para dotarlas de cierto sentido, pero ustedes no han querido. Entonces, ya que no han querido, van a aprobar su propia medicina, que las mociones no son vinculantes, lo vamos a seguir al pie de la letra, ya que ustedes así lo han querido de toda manera, con lo cual es puro debate, es un debate electoral, televisivo si quieren, ¿no? Pero decir que esta moción ahora se ha votado que no, pero si votara que sí, no cambiaría absolutamente nada, porque es una moción porque ustedes así lo han querido siempre, porque nosotros podíamos llegar a un acuerdo fuera de la ley, porque no es obligatorio, para que fuera de otro modo, pero ustedes lo han querido así. Y decirle también que ya que las mociones... por favor, absténgase cuando no tiene el uso de la palabra, señor Seara, ¿vale? Si no le tengo que dar una falta al orden, ¿vale? Bien, entonces, lo que le quiero decir es lo siguiente, ya que ustedes traen mociones que no son vinculantes, obviamente tienen que ser del máximo interés de la ciudadanía, y por lo que se ve no tiene mucho. Por el momento que el bloque presentó la moción, los indicadores de audiencia han caído, porque lo está imprimiendo ahora la región, lo está utilizando la región en directo, Telemiño.
y también nosotros, han caído un 80%. La audiencia cuando empezó a hablar el señor Seara. Entonces, oiga, aparte no solo que las noticias son vinculantes, sino que sean algo de interés, porque son un coñazo. Bueno, vamos ya con el 19.9. Moción del Grupo Municipal Socialista para a restitución da Consellería de Igualdade nas áreas de goberno do Concello de Ourense e compromiso de desenvolvemento de accións políticas confundime, perdón. Outro lapsus freudiano. 19.8. Moción do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego ao respecto da estación intermodal. Quen a vai defender? Moi ben, entonces, un segundiño, que lle vamos dar o tempo. Ruth Reza, cando queira. Bo día e moitas grazas. A historia da chegada da alta velocidade a Galicia e a Ourense está marcada polos aprazamentos. Aprazamentos debido á falta de compromiso dos distintos gobernos centrais do Partido Popular e do Partido Socialista á hora de dotar orzamentariamente as partidas necesarias. Polo que dende a década dos 90 as veciñas de Ourense asistimos á progresiva demora dos compromisos, tanto de conexións como de infraestructuras urbanas, ao tempo que foron desaparecendo progresivamente as conexións que vinculaban localidades e vilas. Hai que lembrar que xa no ano 1996 o Bloque Nacionalista Galego impulsaba un acordo que foi unánime no Parlamento galego e que non buscaba outra cousa máis que Galiza non ficase á marxe da modernización ferroviaria do Estado español. A historia da estación intermodal de Ourense é unha historia de saldos e rebaixas. Os partidos de ámbito estatal aquí representados, PP e Partido Socialista, en función de quen gobernase en Madrid, deitábanse dicindo que queren o soterramento e levántanse dando por boa unha intermodal de segunda, como é o caso do Partido Popular, cuxo presidente, Alberto Núñez Feijóo, no ano 2011 aseguraba: a entrada do AVE en Ourense debe ser soterrada. É unha ambición dos ourensáns e é a miña prioridade, pois menos mal que era a súa prioridade. O Partido Socialista pasou de defender o proxecto de Foster and Partners do 2011 a conformarse cunha versión mala das propostas do PP. Pensamos que a cidadanía de Ourense, así como os grupos políticos aquí representados, non deberíamos conformarnos cunha estación intermodal na que non se resolve a fenda histórica que existe entre o barrio da Ponte e o barrio do 21, na que a estación de autobuses se sitúa a modo de rotonda arredor do centro de saúde da Ponte, impedindo a ampliación ou posible ampliación futura tanto da estación de autobuses como o centro de saúde, cando non contempla unha viatura diferente da rúa Euloxio Gómez Franqueira para o acceso á estación de autobuses e á estación intermodal, o que vai provocar que haxa atascos nesa zona, cando ao mellor sí que podería proxectarse unha viatura en terreos que son de Adif e que foron cedidos polo Concello no seu momento. Polo tanto, sabendo que o actual alcalde de Democracia Ourensana hai poucos meses defendeu a moción que nós imos presentar aquí agora, pois presentamos a mesma moción que vostedes presentaron. Instamos a Xunta de Galiza e o Ministerio de Fomento a que de maneira inmediata paralice o novo proxecto da estación do AVE Ourense, procedendo a recuperar, aprobar e executar o proxecto gañador do concurso de 2011. Moitas grazas. Moi bien, señora Ruth. Ahora va a intervenir Ciudadanos. Señor Bermejo, un placer darle la palabra. Cuando quiera. Pues muchas gracias, señor alcalde. Bueno, pues en cuanto a la intermodal de Ourense, yo creo que es uno de los grandes temas importantes que tiene la ciudad, junto a lo que hablábamos antes con el tema del Pexón, el AVE, y solo nos faltaría incorporar pues el tema del termalismo, y entonces ya tendríamos
las tres cabezas importantes aquí en Orense. La estación del AVE en Orense, que es otro despropósito para con la ciudad que no tiene desperdicio, y los incontables titulares vertidos sobre este asunto y que alcanzan a casi todos los partidos políticos que se sientan en este gobierno municipal, pues en principio pues abochornan a todo el mundo. La alta velocidad española pues parece que empieza a llegar a Galicia, como no podía ser menos, aunque también tenemos que recordar que el primer AVE llegó a Andalucía en el año 1992, de esto hace ya casi 30 años. La estación actual tiene como apelativo, o uno de ellos, que sea el Orense-Empalme, y aquí tienen que ver, casi por fuerza geográfica, que pasar la mayor parte de las vías de otras provincias por la comunidad autónoma gallega. Entonces, por lo tanto, las vías del AVE y con ellas el tren también pasarían por la ciudad. En este punto hemos de hacer memoria porque en los comienzos se barajó a disponer de la estación en otro lugar fuera del centro de la ciudad. Mas eso no se veía con buenos ojos, ¿vale? Porque se hablaba de que la ciudad pues, salía perdiendo. Se perdía la acción que produciría el refresco de la trama urbana por una fuerza que tendría que operarse siempre en la nueva estación que no se hiciese en otro sitio que no fuera el actual. Una vez consensuado que las vías y la estación irían en el emplazamiento actual, vendría la discusión sobre el trazado de estas vías y cómo sería la estación. Sobre el trazado de las vías, inicialmente también se pretendía que el tren accediera por el actual viaducto, solución que dicen ahora provisional, lo veremos con el tiempo si es provisional o es definitiva, y que obliga a reforzar o revisar el viaducto que hoy está en obras. Por la contra, se podría dejar desde Taboadela las antiguas vías para otros usos útiles para la ciudad. Podría ser un metro ligero o incluso una senda verde como hacen en otras provincias. Para ello, se variaba el trazado entrando por el norte, dando un rodeo en curva. Primeramente, la curva de la vía tendría más radio y cruzaría el Miño por el embalse, aguas arriba de la presa de Bella. Finalmente, lo que se impuso es que el radio de la vía fuera menor y que entrara aguas abajo de la presa, sobrevolando lo que es el Castro de Oira, para llegar a encontrarse con las vías actuales de los trenes de mercancías que van de Monfortes, que es el tráfico de mercancías que a futuro que se pretende mantenerse con ese destino. El asunto que se plantea como más operativo o beneficioso para la ciudad vendría del hecho de soterrar las vías a nivel urbano y quitar el paso a nivel del barrio de Ulpeliquín. No solo las vías actuales, sino las del AVE. Pero para ello era necesario hacer una infraestructura que decían que era carísima. En principio no era ni tan cara ni tan dificultosa de hacer, solo la voluntad del organismo del Estado de querer hacerlo con el apoyo del Ayuntamiento de Orense o las instituciones políticas. En el asunto es que inicialmente el soterramiento, antes de reducir la altura de este barrio, llegamos a las vías soterradas de la estación. Así tendríamos una mayor facilidad para el diseño de la estación que pudiera restañar el corte histórico efectuado de la trama urbana de la playa de las Vías. Efectualmente nada de esto se quiere o se proyecta. A Orense, como vulgarmente se le dice, pues en principio ni agua. ¿Y qué hacemos entonces con la estación que llaman intermodal? Bueno, pues en el año 2011 se falla un concurso para la estación que gana Foster y lo auspicia principalmente el gobierno socialista. El proyecto no parecía malo. Se puede ver todavía que queda por ahí alguna maqueta. Solo le faltaba contemplar el soterramiento total. Tenía un soterramiento parcial o a medias. Pero la fractura de Piliquín no solo la mantenía, sino que la acentuaba con lo que actualmente se pretende. Una variante de menos radio, aparecía en este barrio un muro cajón de unos 11 metros aproximadamente de altura, casi como si fuera el muro de Berlín. Pues ¿qué pasa? Que si nos meten el tren provisionalmente durante muchos años por el viaducto actual, este muro cajón no solo va a aparecer en escena, por tanto, gran parte del malestar ciudadano y su consiguiente desgaste político se lo van a ahorrar los que pretenden ahora en Orense que tenga una infraestructura cutre de las que se quejan de la hipoteca larga de la ciudad. Para cuando nos hagan la variante, el tema ya no tendrá la misma repercusión. El proyecto de Foster del concurso, no soterrar del todo, generaba un gran muro en la rúa Elogio Grome Franqueira, que disimulaban con abundante vegetación. Y el proyecto de Foster del concurso... perdón. Está fuera de tiempo, sí. Perdón, no me di cuenta.
Cuando quieras. Está encendido, sí. Sí. Bueno, sin entrar en máis consideracións, porque o tempo é moi escaso e posiblemente a información que teño transmitir é tanta, vou ir directamente ao contido da moción, porque si analizamos cuestións de índole político, en este sentido, estou totalmente de acordo co que se transmite polos propoñentes. BNG e DO posiblemente foron as dúas opcións políticas que máis pelexaron polo mantenimento, polo desenrolo e a construción da primitiva estación de Foster a 11-11-11. Pero claro, cando un chega ao goberno atópase ca información, e unha vez que ten información hai que expoñela, e en función da información que se ten, pues razonamos e tomamos unha decisión aquí a ver que facemos con este tema certamente complexo. A moción di instar a Xunta de Galicia e o Ministerio de Fomento a que de maneira inmediata paralice o novo proxecto de estación de AVE a Ourense, procedendo a recuperar, aprobar e executar o proxecto gañador do concurso 2011 As Burgas 11-11-11. Que nos encontramos? Primeiro, non existe proxecto As Burgas 11-11-11. Foi un dibuixo que ganou un concurso de ideas e que non pasou do mero dibuixo e dunha maqueta. Non existe proxecto, non existe replanteo, non existe proxecto técnico algún, o cual habría que facelo. Segundo lugar, non existe proxecto de ningunha estación intermodal nova. Existe, que é o que lle estou sacando aí, non teño tempo para poñer todo, un proxecto que se chama Estudio, Anteproyecto e Proyectos Necesarios para a Adaptación de la Estación de Ourense a los Novos Servicios de Alta Velocidade. É dicir, é a adaptación da estación e das vías para que o AVE pode chegar dentro de ano e medio á cidade. No obxecto e antecedentes dice: en la actualidad se encuentran ejecutadas en construcción gran parte de las obras del eje Zamora-Orense correspondientes a la línea de alta velocidad Madrid-Galicia, quedando por resolver, entre otras, la conexión de la nueva estación de Ourense, que permitirá la puesta de servicios completos de la mencionada línea. Y dice abajo: debido a la puesta en funcionamiento de nuevos servicios de alta velocidad, resulta necesario llevar a cabo actuaciones que contemplen la remodelación de la estación de Ourense de tal manera que se adapte la playa de vías a la nueva situación ferroviaria mediante las correspondientes actuaciones en vías e andenes. Logo, despois, como hai que manter un pequeno edificio para embarque, estamos en alerta terrorista 4 e, por lo tanto, hai que manter as medidas de seguridade necesarias, construíse unha pequena edificación para facer os embarques e adáptase á estación antigua. Aquí establecese na execución de encuadre de actuacións, isto como non corre, isto non avanza, señor. Estaba eu... A ver, quedou eso atascado. Perdón, pode parar o tempo, momentiños. Non, es que se supone que tiña que estar pasando planos, que iba a explicar. Non funciona. Bueno, é igual, non vamos a perder tempo. O que quería dicirlles, según un protocolo firmado polo marco entre o Ministerio de Fomento, a Xunta de Galicia, o Concello de Ourense e a entidade pública empresarial Adif Alta Velocidade, Adif o que se compromete a remodelación da playa de vías coa construción de dous andenes de 2 andenes e 4 vías de ancho. Aquí hai unha cuestión que é importante. O AVE non só é para o servicio de Ourense, o AVE continúa con dirección a a Santiago, e iso obriga a que se construan dos vías de término e 2 vías pasantes. Cal é o problema? Que todas estas actuacións que vai levar a cabo a DIF, que están planeadas, e se iso funcionara, eu explicaba sobre o mapa, operan sobre suelo público que é de dotación ferroviaria, é dicir, que é dominio público ferroviario, o cual está sometido á lei ferroviaria. Iso que quere dicir? Quere dicir que a DIF é dono e señor para facer o que queira aí. Entón, nós non temos opción xurídica máis que unha presión política a Fomento para que modifique este tipo de actuacións. Pero tamén é certo que nós non temos por que modificar este tipo de actuacións, porque o que se está facendo agora é absolutamente compatible con manter a demanda da construción da primitiva estación de Foster 11-11-11. Estamos falando dunha adaptación que permita que o AVE entre na nosa cidade dentro de ano e medio. Sin esas actuacións, o AVE non vai a poder entrar en Ourense. E, por lo tanto, penso que o mellor o que temos que reflexionar é que, sin olvidarnos de seguir cas demandas de toda a vida, por lo menos non paralizar a chegada da alta velocidade a Ourense en un tramo inmediato. Se non suspendemos esas obras en este momento, dende logo, se pudésemos, porque realmente non podemos, porque nin o NG, nin DO, por si mesmos, teñen capacidade política de presión suficiente para forzar o Ministerio de Fomento a que modifique o proxecto,
Si puderamos facer eso, o único que estaremos conseguindo neste momento é paralizar a entrada, a tan deseada entrada de AVE en Ourense. E penso que non é oportuno. No segundo termo, lle vou explicar como son as 5 actuacións, as 5 intervencións que se están plantexando, 3 de carácter ferroviario e 2 de carácter urbanístico, e como todas esas actuacións son compatibles ca defensa do desenrolo do proxecto primitivo de Foster 11-11-11. Muy bien, pues ahora turno del Partido Socialista. Natalia González va a hablar. Moitas grazas, alcalde. Bueno, o primeiro, ante todo, darlle as grazas a Miguel Caride por decir que é importante falar do pexón e da alta velocidade, entendo, porque está claro que o seu xefe non comparte a súa opinión. O importante son as audiencias e retransmitir o pleno para os seus, non para todo o mundo. Bueno, falar do AVE está claro, como decía a compañeira Ruth, que hai que ter historia e, sobre todo, ter memoria. Se un partido fixo algo polo AVE en Ourense foi o Partido Socialista. Iso é así. Eu comparto o análise técnico da actualidade, que vexo que coñezo o señor Caride, eu tamén o coñezo, pero os cidadáns están fartos de oír cuestións técnicas e queren realidades. Eso pasaba antes e agora. Aquí, que vostede di que só había un debuxo na estación de Norman Foster, gustaríame saber, porque se só había un debuxo, en xuño de 2017, Democracia Ourensana denunciaba que Foster and Partners estaba cobrando 1 millón de euros ao mes por dereitos dun proxecto. Aquí está. Quen minte, señor Caride? Quen minte? Agora xogamos, se queren, o quen é quen. O Partido Socialista chegou ao goberno en Ourense no ano 2007. En 2005, o Partido Popular neste mesmo salón de plenos, con Alberto Núñez Feijóo como conselleiro de Política Territorial de aquelas, co exalcalde Manuel Cabezas e con José Luís Baltar como presidente da Deputación, presentaba un proxecto de integración do AVE en Ourense, que ia ser inminente, falamos de hai 14 anos, e que atravesaba a cidade polo medio e medio, sen ningunha outra opción. Era o gran proxecto que ia chegar xa, fai 14 anos. Vale? No ano 2008, o Partido Socialista, que vostedes din que é tan duro negociar con Adif e demais, colleu ese proxecto e deulle a volta. Foi a Xunta de Galiza, foi a Adif, foi a Madrid e conseguiu que houbera o que hoxe chamamos a variante exterior. Foi moi duro, pero hai que pelexalo. Eso conseguiu no Partido Socialista. Xa sei que ahora lles encanta a todos, pero foi así. Eso podenllo confirmar os técnicos de Adif e do Ministerio de Fomento. Despois chegou o que foi o concurso de ideas para a estación tamén. E chegou un arquitecto, como outros moitos, que se presentou. E non foi casual tampouco, señores, non foi casual. A alcaldía deste concello conseguiu contactar con Norman Foster a través da súa muller e invitou-no a elo. Fixeronse unha serie de xestións. Non apareceu por obra e marcha do Espírito Santo, non. Vostedes criticaban a estación cando xa foi adxudicado ese anteproxecto no concurso de ideas, que non era proxecto, era anteproxecto, que despois se desenrolaría. Criticaban que si Foster, bueno, sobre todo Democracia Ourensana, ninguneou ese proxecto. O anterior PP, antes de que chegara vostede, don Jesús, recibira xa eso feito e fora a sacarse selfies con Norman Foster para poñerse vostede a medalliña do que habían conseguido outros, porque eu non dudo que fora a visitar o Ministerio de Fomento, pero foi a visitar o Ministerio de Fomento para cambiar ese proxecto, duplicar o seu coste e saber que empeoraba de maneira flagrante todo o que era a intermodalidade. Xa non hai intermodalidade e o máximo culpable diso é o Partido Popular, que se plegou aos intereses da Xunta de Galicia, do Adif e tamén dos seus de Mariano Rajoy e do que era o seu ministro de Fomento, que, se mal non recordo, era Rafael Catalá, non sei se era el ou non me acordo exactamente, pero plegáronse
Me imagino que para conseguir outras cousas, non o sei, de feito, algunhas das súas declaracións é que non tocáramos demasiado as narices con este proxecto anterior porque había que traer o AVE canto antes. Eso foi así, esa foi a súa actuación, esa foi a nosa. A de Democracia Orensana foi criticar a estación de Foster e cando chegou o 2017, xaneiro, pois, cando se achegaban xa procesos electorales, foi defender que eso era importante, que esa estación había que reivindicala, pediron un pleno extraordinario demais. Onde estiveron metidos todos estes anos? Vostedes e o PP. Mentres o PSOE e os compañeiros do BNG pelexaron desde o goberno do Concello por traelo AVE e traelo ben e como tiña que traerse, onde estiveron vostedes? Perfecta la sincronización. Al segundo, lo que pasa que tengo que volver a revisar las palabras de Natalia porque yo creo que dijo algo así, hay que mirar, como que esa estación fuera concebida para Foster a través de su mujer. O sea que ya estaba, se le dio a dedo. O sea, ya estaba diseñada para esa persona y se le dio a dedo. Hay que revisar las palabras que acaba de decir Natalia porque podemos estar ante un caso de corrupción de una índole impresionante. O sea que ya lo tenían pensado antes de sacarlo a licitación, dárselo a dedo a Foster a través de su mujer. Esto es el Partido Socialista. Hay que volver a escuchar las palabras de Natalia, que son impresionantes. Por cierto, dice que ellos lucharon por Orense, los del PSOE, que es el mismo partido donde la ministra Magdalena Álvarez dijo Plan Galicia de mierda. Es el mismo partido, ¿no? El mismo, ¿verdad? Dice el señor Vilariño que no. No fue Magdalena Álvarez la que dijo Plan Galicia de mierda. No fue la ministra del PSOE Magdalena Álvarez. No, dice que no con la cabeza. Bueno, pues nada más. Vamos con el segundo turno de Reza Ruth. Grazas. O señor Caride di que non se pode paralizar a chegada do AVE Ourense, que non se trata de paralizar a chegada de AVE Ourense. O AVE Ourense, si sei que di a moción, pero non se vai paralizar eso. O AVE Ourense vai chegar no ano 2021. Non, vai chegar, porque se está... No, é que se está traballando neso. Claro, neso estáse traballando e vai chegar no ano 2021. Entonces, sí que se pode reconsiderar o proxecto e facer aquelas modificacións que se consideren oportunas. Entonces, por exemplo, o alcalde sí que ten posibilidades de ir a falar con Fomento e de pedir que se reconsidere este proxecto que está agora, que é o que se vai levar a cabo. Ten a posibilidade de facelo. O alcalde de Santiago de Compostela chegou e o primeiro que fixo foi dicir que había que modificar certas cousas na estación, que non estaban ben feitas. Pedir cita para falar con Fomento, para falar coa presidenta de Adif, pedir cita para falar coa conselleira de Infraestructuras. Falaron e van modificar o proxecto. Non van ter unha estación intermodal para o ano 2021, vale? Non teremos unha estación intermodal para o ano 2021, pero a ver si que vai chegar no ano 2021, a Ourense. E despois, decir que moitas grazas pola explicación técnica, pero eu penso que os que ten que dar a explicación son os técnicos. Aquí estamos para debatir cuestións políticas. E penso que o alcalde de Ourense, si ten vontade de que Ourense teña a mellor estación posible e que se poidan modificar actuacións que se van a levar a cabo que non son boas para a cidade, ten a capacidade de pedilo, e de ir a falar, e de loitar. Non pedimos outra cousa. Vale, lo que está claro es que más allá de saber de una manera concreta las fechas en cuanto va a venir el AVE a Orense, porque creo que esas fechas exactas no las sabe nadie, nos hemos acostumbrado a oír tantas fechas y tantas promesas de cuándo iba a ser y en qué año iba a ser, y claro, si recordamos que el primer AVE pues
si se hizo Andalucía en el año 1992 y que estamos en el año 2019 y abrimos los periódicos y unas veces nos dicen que va a estar en el año 2020, otras veces nos dicen que van a estar en el año 2021, que seguramente las pruebas no culminarán hasta el año 2022. Yo creo que lo más importante, más allá de lo que es la estación y de que deje de ser o que sea intermodal, que a todas luces pues creemos nosotros que no es intermodal, porque si lo fuera no estarían dos estaciones separadas, estación de tren y la estación de autobuses, pero lo que realmente a la ciudadanía de Orense lo que le interesa es saber y querer que el AVE venga a Orense. Y el AVE realmente también, seamos sinceros, viene a Orense porque es una ciudad de paso. Como es una ciudad de paso, tiene que pasar obligatoriamente por Orense, pero si no fuéramos un nudo de carreteras o un nudo de un cruce de caminos, como es Lugo, pues seguramente el AVE no vendría. Entonces, no es por los grandes logros de otros partidos políticos, que aquí oímos que gracias a ellos el AVE viene a Orense. No, el AVE viene a Orense porque está dentro del plan de conexión de las vías de alta velocidad de España y el tren tiene que llegar a La Coruña y como pasa por Orense porque es nudo de caminos, pues pasa, pero simplemente eso. Parar las obras de la estación no creo que se vayan a parar porque mismo el Gobierno central pues, ha desechado todas las posibilidades de retroceder a la idea original del año 2011. Además, tenemos que tener en cuenta que ya se están haciendo las obras para la estación de autobuses por parte de la Xunta de Galicia y ya se están haciendo también las obras a la vez del parking que va a haber allí. Entonces, paralizar todo eso yo creo que sería una mala medida y creemos que la ciudadanía lo entendería como un retraso más en la llegada o en la esperada llegada del tren de alta velocidad a Galicia. Entendemos que sí, que una cosa es la estación y otra cosa es el tren, pero también es cierto que una cosa tiene que ir unida a la otra, porque poco importa que tengamos el tren si no tenemos la estación adecuada a los servicios. Entonces, nos da mucha pena que Orense no tenga la mejor estación o la que se había proyectado o pensado al principio, una estación acorde a las características de la ciudad, pero desde luego lo que sí deseamos es no paralizar más todos los trámites y todas las obras para la futura llegada del tren a Orense. Nada más. Muy bien, señor Bermejo. Ahora va a hablar el señor Caride. ¿Pide la palabra? Muy bien. A ver, Ruth, vamos a ver, non pretendo dar unha explicación técnica, quero dar información para que tomemos unha decisión axeitada. O sea, non é defender, non é unha cuestión que dependa dunha decisión política deste Concello, é dicir, como moito unha intermediación deste Concello frente a outras instancias, pero quero dar datos para saber se non é unha posibilidade que non temos na man e aparte se é convinte ou non é convinte. Non quero seguir entrando en cuestións porque a min esa estación non me gusta, a democracia cristiana non lle gusta, nos creamos o proxecto 1111, pero tamén teño que recordarte, Natalia, que a primeira visita do señor Ábalos aquí a Ourense foi para bendicir este proxecto rebaixado, o sea, que cambiando o modelo que tiñamos de antes. Ahora, a cuestión que temos cual é? Insisto, non temos por que renunciar á futura construción do modelo da estación 111111, do primitivo modelo de Foster ou semellante, de unha forma transversal sobre as vías. Non, porque o que se va a facer agora non o impide. Iso é o que temos que deixarlle claro á ciudadanía. Aquí hai 5 actuacións, 3 de carácter ferroviario, a roxa é adaptación de vías. Estas vías veñen desde Taboadela e consiste a adaptación de todo, é dicir, do ancho para que os aves podan chegar á cidade. Depois consiste en arranxar os andenes e o sistema de acceso aos andenes. O parking que se está construindo na Praza Estación construíse a mesma ubicación onde se planeaba no proxecto inicial de Foster 111111. No proxecto inicial de Foster 111111 non se contemplaba a demolición do edificio vello, contemplábase o seu arranxo para outros fines. Vale, estáse arrasando ahora, por lo tanto, entra dentro do proxecto. Incluso, aí temos o interior da estación como se plantexe. Son intervencións que non son incompatibles co futuro. Ese é o sistema de acceso ás vías exactamente igual que se planteaba na estación no proxecto 111111, ca diferencia de que, en vez de
ir de forma transversal sobre as vías a estación, fanse unhas rampas con unhas escaleras mecánicas. Certamente eso que se pon aí arriba me parece morroso, pero bueno. E despois, a cobertura das vías, que o grande problema que temos con este muro, que é ese famoso muro da Avenida Marín. Cal é o problema? O problema é que teñen que construir un caixón ferroviario ao longo da Avenida Marín, que é unha especie de tubo, de muro, de hormigón, de 8 metros de altura, polos dous lados e cuberto, para que o tren, por motivos de seguridade, por motivo de normativa europea. Ben, para disimular ese muro é cando se proxeta unha intervención urbanística na superficie produto dun convenio firmado no ano 2009 polo Concello de Ourense para a integración urbana das vías de todo o sistema ferroviario. Entonces, plantease esa cubrición. Vale, tamén vou dicir unha cousa agora. Esta cubrición desta vía e a construción dese muro, ata o de agora, nunca se puxo en dúbida de que iba a ser financiado e construído por Adif, porque segundo o convenio, o señor Jesús Vázquez estuvo presente no convenio, firmouse que Adif faría o contrato e executaría. Bueno, pois na última xuntanza que tuvemos para facer o seguimento das obras, pois encontrámonos ca sorpresa de que Adif ahora non quere construir eso. É un coste de 20,2 millóns de euros que de momento está no aire. Entonces, posiblemente, eso, se non o pagamos ao Concello de Ourense neste momento, habrá que traballalo, e eso corresponde a ustedes, señor Partido Socialista, falar co seu secretario de organización. Bueno, todo depende de como quede ahora resolto a cuestión en Madrid, porque ainda non o sabemos. Pero, de momento, a grande sorpresa con que nos encontramos, aparte de non licitarnos a variante norte, encontramos a sorpresa de que a famosa cubrición de vías e o famoso muro que é para disimular un caixón ferroviario, que é unha estrutura de hormigón horrorosa para a cidade, ou acostamos nós ou quedamos sin ela. Esa é a axuda que estamos tendo dende as instancias que gobernan en Madrid. Natalia, último turno en esta moción. Moi ben. En primeiro lugar, señor alcalde, reviso que queira. Eu non me achico, eu non teño medo e sei ben o que digo. O concurso do que vostede falaba xudicou no Ministerio de Fomento. Outra cousa é que se medie para conseguir que o mellor que hai no mercado, o que ten certa sensibilidade con isto, poda facer unha estación en Ourense como en calquer outro lado. Pero, desde logo, nós non somos como vostede, non lle quepa dúbida. Nós non cambiamos de criterio e temos valores. Non necesitamos isto por ocupar un sillón. O único que nos move, eso sí, é o interese público e o mellor para a cidade. Eso que lle quede claro. En segundo lugar, señor Caride, recollemos o guante. Nós estamos para conseguir o mellor proxecto posible para Ourense. Xa lle digo que nós non vamos a Madrid a estrear traxes. Nós o 29 deste mes iremos a reunirnos coa presidenta de Adif, eu e máis os meus compañeiros do Grupo Municipal, para buscar recuperar a intermodalidade que se perdeu co goberno do Partido Popular. Non queremos retrasos, tampouco. Creemos que a chegada do AVE é algo irrenunciable e que non pode esperar máis. Pero, desde logo, que o compromiso político e institucional teñeno que demostrar vostedes. Gustaríame saber que van a votar agora esta moción. Que van a votar agora cando no anterior mandato Democracia Ourensana evidentemente presentou e votou a favor e o PP votou en contra. Quen vai cambiar de postura por ocupar un sillón? Cal de vostedes? Quen de vostedes foi a Madrid e defendeu como había que defendelo antes e agora? Xa levan 2 meses, non? A parte de reunións técnicas, a clave política xa a sabe. Eso está mal, ese muro está mal. Os veciños de Peliquín quedan totalmente desamparados. Tamén falámonos con eles. E tamén estamos buscando solución para que teña unha pasarela peonil por debaixo, que é moi complexo, moi complexo, pero hai que batallalo. E os que gobernan teñen máis poder ca nós. Fai falta vontade política. Afortunadamente, ojalá, e digo ojalá, haxa un goberno do Partido Socialista en Madrid. E ojalá o señor Ábalos pois siga sendo el ou outro compañeiro noso o ministro de Fomento, porque estou segura que buscará a mellor solución para Ourense. Ahora tamén é verdade, hai que coñecer as cousas técnicamente. Logo podemos discutir o que queiran. E cambiar de postura, se é necesario, cámbiase. Se é polo interés público.
Agora, o que non podemos é estar falando de cousas por falar, sen ter demasiada idea, en algún caso, é facer demagoxia política ante un tema que eu creo que é moi importante. E non estamos en eleccións, están vostedes para gobernar, gobernen, nos estaremos para facer oposición, temos un bagaxe detrás que nos fai sentir moi orgullosos, porque cando estuvimos na súa posición loitamos sempre polo mellor para esta cidade. Por eso, hoxe falamos de variante exterior. O PP non quería, nin quere, seguramente, hoxe, a variante exterior, pero vostedes sí que estaban xuntos detrás da pancarta daquelas cando pedían o soterramento. Sí que estaban xuntos. E despois, cando, dende o goberno en Madrid que lideraba o PP, dixeron que non se podía facer o soterramento porque era inviable, costaba moito, ben que recuncaron, non? Ben que recuncaron, uns e outros. Eso é así, eso son verdades. Acostúmbrense a decir máis verdades que mentiras, porque senón quedarán retratados. Non lle quepa dúbida que nós non nos vamos a cortar. Muchas gracias. Dice que el Partido Socialista tiene un bagaje detrás y que son partidos coherentes. A mí en la coherencia del PSOE lo primero que me viene a la cabeza es OTAN no, y al cabo de un mes, así sí, OTAN sí, así sí, ¿no? Esa es la coherencia del PSOE. Es curioso porque acaba de decir que el soterramiento es una cuestión de dinero y dice que ustedes son coherentes. O sea que si el Partido Nacionalista Vasco le dice, mire, yo le apoyo en el gobierno si usted me soterra todo el AVE en el País Vasco, ahí sí se soterra. Como Ourense no es llave de gobierno, aunque le haga falta, que es una ciudad deprimida, en Ourense nunca va a entrar soterrado. Nosotros trajimos aquí una moción para que el AVE fuera soterrado y el Partido Socialista votó en contra. ¿Por qué? Para no gastar dinero en Ourense, para gastarlo en los sitios ricos como el País Vasco. Así es como defienden ustedes a las zonas pobres. Así fue. Nosotros hicimos una moción y ustedes votaron en contra de que el AVE se soterrara. Automáticamente en contra. Miren, ustedes creo que no tienen idea lo que es ceder en un acuerdo. Si nosotros pactamos ahora con el Partido Popular, nosotros tendremos que ceder y ellos también. Eso significa que muchas de nuestras ideas las tenemos que mantener porque son líneas rojas y otras tendremos que ceder. Entonces, obviamente, nosotros no vamos a votar exactamente lo mismo que hemos votado durante el mandato. ¿Por qué? Porque no tenemos mayoría absoluta. Si no, claro que lo haríamos. Hombre, se puede uno cambiar de criterio cuando considere, porque si uno piensa lo mismo cada año es que no aprende nada. O sea, yo lo digo desde que yo soy un modesto, ya no me considero empresario, me considero un emprendedor. Hombre, yo no pienso igual ahora que cuando empecé a trabajar con 15 años. Pensaba totalmente distinto. Entonces, yo creo que en política hay que cambiar de ideas. Hombre, no puedes cambiar cada 5 minutos, ¿no? Pero eso tal. Pero por otro lado, nosotros ahora no tenemos mayoría absoluta y gobernamos con el PP. Pues tendremos que ceder en muchas cosas y votar cosas en contra que habíamos votado que sí. Porque si no, no cederíamos, no llegaríamos a un pacto. Pues válgame Dios, entonces qué bien hicimos en no pactar con ustedes. Porque ustedes no van a ceder. Por favor, silencio arriba cuando hable cualquier político, ¿vale? Si no, tendré que desalejar arriba, ¿vale? Bueno, pues después otro tema. Es muy importante esto. Hablan ustedes de, a veces como solución, que la llegada del AVE. El AVE llegó a Zamora y Zamora bajó de población. O sea, el AVE no es la panacea. El AVE es un gran servicio para los que vivimos aquí. Va a ser muy cómodo poder, obviamente, ir a Madrid en 2 horas y media. Pero solamente un servicio. Si pensamos que es la panacea, mal vamos. Y no hay más que ver lo que ha ocurrido en Zamora. Ha bajado de población desde que hay AVE. Bueno, pues nada más. Vamos a votar esta moción. ¿Votos a favor? Perdón. Me confundí. ¿Votos en contra? ¿Abstención? Muy bien, pues queda rechazada. La siguiente moción es el punto 19.9, moción del Grupo Socialista sobre la Concejalía de Igualdad y también sobre el colectivo LGTBI. Y hay una moción también que es la 19.2, una es de Ciudadanos y otra del PSOE. Entonces tienen cantidad de puntos en común. Me pregunto si la podemos votar por separado, obviamente, y si se pueden debatir conjuntamente. ¿No? Muy bien. Entonces el Partido Socialista no acepta que se debata conjuntamente, quiere 2 debates distintos. Y, un segundo, por favor. ¿Quién la defiende por el PSOE? Natalia, otra vez, pida la palabra. Entonces, vamos a leer qué es la moción. 19.9, moción do Grupo Municipal Socialista para a restitución da Consellería de Igualdade nas áreas de goberno do Concello de Ourense e compromiso de desenvolvemento de accións vencelladas ao colectivo LGTBI en Ourense por parte do novo goberno do PP e de DO. Entonces, Natalia, cando queira. Moi ben, grazas, alcalde. Traemos esta moción aquí
Quero decir, en primeiro lugar, que, bueno, falando de igualdade, xa que non nos deixou intervir no punto da orde do día da dimisión da compañeira Ana Isabel Rabanales, quero ser moi breve, pero quero aproveitar e dicilo aquí, porque creo que son temas tamén vencellados. Quero trasladar o respecto e apoio persoal a Anabel Rabanales, agradecerlle o trato cordial. Sí, un segundo, por favor. Es que me dice el secretario que no se podía intervenir en esa moción, en ese punto de Rabanales, entonces me está diciendo que no le dejamos intervenir y creo que usted no tiene ni idea del reglamento, no se podía intervenir. No. Vale, entonces, señor secretario, no le preguntamos al... No, si es tan amable para... Le preguntamos al señor secretario, sí. No, vamos a ver. Usted acaba de decir que yo no lo dejé intervenir y resulta que no se puede intervenir. No, si o alcalde o permite, claro que se pode intervir. Pero vamos a ver, usted me pidió la palabra para que yo se la diera. Usted no me pidió la palabra. No voy a discutir con usted. No, usted ha dicho que yo no lo dejé intervenir y usted no me pidió la palabra. Seguimos. É igual, o que se pica os come. En fin, quero trasladar o apoio do respecto por parte do Grupo Municipal Socialista Anabel Rabanales, porque realmente o tempo que estivo foi unha concelleira que estivo á altura das circunstancias. Me imagino que vostede non lle gusta o que digo porque, como xa dixen no seu momento, Anabel Rabanales non quixo ser a súa muller floreiro, nin quixo aceptar a súa dictadura. Entonces, que quere que lle diga? As persoas, xa lle dixen antes, hai certas persoas, e sobre todo na política, que teñen un criterio, uns valores personales. Acostúmbrese a que tamén moitas mulleres o temos, isto xa non é o que era. En fin, vou directamente á moción. Nos o que traemos aquí, basicamente, é unha moción para dar unha oportunidade en positivo a esta nova corporación, porque creo que o tema da igualdade non é un tema menor para calquer goberno, e creo que debemos tomar parte nesto todos os grupos. Non creo que sea un tema de uns en exclusiva nin de outros. É a primeira vez na historia, como tal, que a área de igualdade desaparece da estructura das áreas de goberno. Saben vostedes que a Concellería de Igualdade como tal sigue operativa, e por suposto que sigue operativo o CIM, e a Casa de Acollida, etcétera, bueno, pero que a área de goberno desapareceu da súa estructura. Por que? Pois temos varias versións. Temos a versión de Miguel Caride, de que está englobada en política social, e temos a da concelleira dona Eugenia, que dice que foi un error de transcripción que se iba a corrixir. O feito é que a día de hoxe non se corrixiu, e que este englobado en política social non quere decir que haxa que pôr en valor. Unha cousa é que non se fagan políticas de igualdade desde a administración, e outra cousa é que non seamos exemplares e se poñan en valor e se teñan pequenos xestos desde os representantes públicos para defender cousas que hai que defender, e máis na actualidade. De acordo? Vimos de 4 anos de goberno do Partido Popular que non foron demasiado afortunados, dona Eugenia, non foron demasiado afortunados, nin en políticas sociais nin de igualdade, e hai que recoñecer os erros. Nos agora vimos en clave positiva, vimos a darlle unha oportunidade. Nós somos os primeiros en defender a igualdade, os servizos sociais, vai no noso ADN. Pero tamén entendemos que no seu partido a xente tamén pensa igual, e igual que noutros. Pero vostede é a que agora ten a responsabilidade. Gustaríame saber se vai ser tamén unha muller floreiro ou vai exixir a Gonzalo Jácome e a democracia ourensana que apoien a restitución da área de goberno de igualdade como ente independente. Eso por unha banda. O alcalde xa sabe que dixo que eso era unha decoración, que o que importaba era o que se fixera. Sigolle dicindo, quere ser muller floreiro ou non? Por outra banda, vencellamos nesta moción tamén o tema das políticas LGTBI. Son temas diametralmente relacionados, pero á vez distintos. Por que o fixemos? Porque coincidiron nun período temporal no que vostedes entraron e tomaron posesión e fulminaron esa área de igualdade, pero tamén chegaron que viña o PP de goberno saínte e na Semana do Orgullo non hubo ningún acto, nin vontade política de reivindicar a diversidade e a igualdade de dereitos das persoas con outras condicións sexuais e liberdades persoais nesta cidade. Eu creo que
nos últimos anos, pois é a primeira vez que acontecía, e que o único que se faga por parte do Concello de Ourense sea sacar unha foto a un escenario na Plaza Maior onde tocan 3 mozas o Día do Orgullo e que poñen un frontis ca bandera arcoiris, pois que quere que lle diga? Dame, sinceramente, vergoña. Muy bien. Ahora va a hablar el Bloque Nacionalista Gallego. Ruth, cuando quieras. Grazas. Cando iniciamos un proxecto na nosa vida, sexa cal sexa o proxecto que iniciemos, pois o primeiro é poñer a intención. E iso é o que lle pedimos ao PP e a Democracia Orensana, que poñan a intención, polo que nos sumamos a petición do Partido Socialista, porque o BNG considera que é imprescindível que volte á área de igualdade. Considerámoslo. Igual que consideramos necesario que a área de igualdade deixe de ser un departamento residual, que foi no que se converteu nestes 4 últimos anos. Dicir tamén que o BNG, lembrar, durante o período do bipartito, con Marta Rivas, que estaba a fronte desta concellería, desta área, situou Ourense na vanguarda de Galiza en materia de igualdade. Respecto ao punto 2, pois dicir que en Ourense hai moita invisibilidade LGBT. Hai moitos retos pendientes en materia de sanidade, ensino, emprego, memoria histórica e cultura. Polo tanto, consideramos que en materia LGBT en Ourense hai que comenzar dende cero e moi paseniño. Respecto ao punto 2A, pois decir que ademais da elaboración dun plan municipal de prevención e acoso homofóbico, bifóbico e transfóbico dende a Concellería de Educación, no BNG vemos necesaria que exista unha coordinación, xa que temos un centro quéroto de educación afectivo-sexual dependente da Xunta, que exista unha coordinación entre o Concello e o centro quérote. Tamén que haxa un plan municipal de prevención do acoso contra a LGBTfobia. E, ademais, que dende a policía local se creen protocolos para atender a estas agresións. No punto 2C, respecto á creación dun foro de turismo LGBT, pensamos que é algo que non é demandado dende o movemento, senón que máis ben é como unha golosina para o empresario que ao mellor está soñando con chueca ou co cocido LGBT de Lalín. E despois, respecto á creación dunha programación específica institucional arredor do Día do Orgullo de 28 de xuño, para o BNG non sendo prioritario, sí que vemos que é importante manter unha certa programación tanto nesa data como tamén o día 17 de maio. E nada máis. Moitas grazas. Muchas gracias. Ahora, Ciudadanos. José Araujo, ¿verdad? Pinche, por favor. Muy bien. Cuando quiera. Gracias, señor alcalde. Bueno, eu anunciolles que vamos a votar a favor da moción. Descoñezo se van a aceptar a emenda do Bloque Nacionalista Galego. A van a aceptar. Perfecto. Un tema a mí me resulta un pouco complicado de defender, pero a vez penso que é necesario e me parece importante que se toquen estas cuestións e se fale e se lle dé visibilidade. Eu non me toca a min defender, en este caso, a unha persoa que non está presente, como foi Sofía Godoy, pero teño que decirlle, doña Natalia, bueno, primeiro que me gusta como intervén vostede, a primeira vez, pero decirlle que non comparto, por exemplo, a intervención que fixo en referencia a compañeira Sofía Godoy, porque foi unha persoa moi sensible precisamente ao colectivo e sempre intentou, a pesares de que na cidade non existe un movimento como noutras cidades asociativo que tire do, poderá existir no futuro, non o sei,
pero ela sempre intentou facer cuestións ou facer actividades para visibilizar determinadas cuestións, así que poderáselle criticar por moitas cousas, supoño, pero neste caso me parece injusto criticala. Eu coñezo a sensibilidade que teñen os concelleiros do Partido Popular e sei que en este aspecto non van a facer nada en contra, senón que favorecerán calquera cuestión. Intuyo tamén a sensibilidade que podan ter os compañeros de Democracia Orensana. Si desconfío da sensibilidade do alcalde, que está moi pendiente da ironía, está moi pendiente de a ver se te pillo en algún renuncio, como fixo fai uns segundos con vostede na súa intervención, aquí interpretou unha cousa diferente a que dixo vostede, pero por a súa trayectoria, por o publicado, non el, pero sí persoas próximas a el, en redes sociales, descoñezo se o alcalde vai estar á altura e vai a ser o suficientemente respetuoso con un colectivo como este. Oxalá sea, oxalá o sexa. O que sí lle podo decir a vostede, desde a experiencia propia, é que en sí é respetuoso co colectivo e a cidade de Ourense, que é unha cidade na que me sinto orgulloso de vivir, e que comigo e con xente que abertamente viviu a súa homosexualidade, despois de pasar períodos complicados, foi unha cidade tremendamente respetuosa. Desde todos os sectores da sociedade, desde todas as idades, desde calquer condición, foi tremendamente respetuosa, por lo tanto vivimos nunha cidade maravillosa, e eu non me queda máis que aproveitar para agradecer que a xente de Ourense sexa o que é unha xente educada e respetuosa. Evidentemente, se a alguén se lle persigue por a súa condición sexual, haberá que buscar todos os mecanismos para protexelo. Eu descoñezo se hai datos policiales na cidade de Ourense que marquen como un punto, descoñezo e nunca o escoitei, pero se é así, habería que poñerlle remedio. Pero en todo caso, aínda que está ben poñerlo en riba da mesa, penso que temos que poñer en valor o lugar onde vivimos, e o lugar onde vivimos é un lugar tolerante, e se o goberno fai accións orientadas hacia que esa tolerancia vaya máis, pois seguirá sendo unha cidade maravillosa ou incluso mellor. Así que, en ese sentido, votamos a favor da moción ou da emenda, como vostede valore, aínda que nos ya habíamos pedimos debatir conxuntamente esta moción ca que presentamos nós, en todo caso, pedimos respeto, porque si se respeta, eres respetado, non? E en ese sentido, felicitamos a promoción. Perfecto. Y ahora la concelleira, puedo pedir palabra, sí, Eugenia Díaz Abellá, del Partido Popular. Gracias, alcalde. Buenos días a todos y a todas. Miren, en ningún momento en este concello se ha perdido el área de igualdad o la concejalía de igualdad. En el decreto de alcaldía de 27 de junio, donde se delegan las áreas de responsabilidad a los distintos concelleiros, esta concelleira asume política social, sanidad e igualdad, punto 61, 62 y 63. Cierto es que hubo un error a la hora de transcribir el nombre de la concejalía. Me parece, cuanto menos preocupante, que quieran intentar sacar un rédito político o ver fantasmas donde no los hay de un mero error de transcripción. A día de hoy está corregido tanto públicamente como en Junta de Gobierno el nombre de esta concejalía: Política Social, Igualdad y Sanidad. El tema de la igualdad al Partido Popular es indudable que nos preocupa, que la defendemos, que la apoyamos. Quiero recordar que la primera concejalía de la mujer en este concello fue con un gobierno del Partido Popular, con Cabezas y con María Antonia Rilo como primera concejala. A día de hoy, el Grupo Popular está mayoritariamente formado por mujeres y somos el único grupo municipal que tiene una portavoz, y no solo la primera, sino la segunda y la tercera. En la exposición de motivos que presentaron en su moción, el PSOE realiza una desaforada crítica a Sofía Godoy por la gestión de la concejalía. Y quiero comenzar indicando que, en mi opinión, no hay peor cobardía que acusar sin que la persona esté presente. Así que rogamos al PSOE se retracte de la exposición de motivos,
o en su caso asuma que esta concejala va a defender los motivos de esta injusta acusación. En segundo lugar, quiero condenar comentarios del señor Villarino, ahora extensibles al Grupo Socialista, sobre las mujeres. En reiteradas ocasiones, públicamente, nos ha llamado mujeres florero, como en este pleno, a las concejalas del Partido Popular. Por lo que ruego retire estas palabras, sí, los dos, porque calificar así a mujeres que apenas conocen es descalificar a las mujeres en general. Ni Flora, ni Ana, ni Sonia, ni yo somos floreros, somos mujeres. E insto al Partido Socialista y al señor Villarino nos expliquen aquí en el Pleno por qué no se habla de hombres florero. En tercer lugar, desde este Gobierno y el Grupo Municipal del Partido Popular queremos que no se politice ni banalice la cuestión de la LGTBI-fobia, porque todavía, lamentablemente, a día de hoy sigue siendo frecuente tanto en el ámbito laboral como escolar, generando dolor, frustración, miedo a aquellos que la están sufriendo. El Partido Popular, en la Xunta de Galicia, el Partido Popular de Galicia, sin demagogias, sin estridencias, sin medallas, busca consenso con todas las sensibilidades y trabaja con políticas y medidas concretas, tanto legislativas como presupuestarias. En los últimos 4 años, a modo de ejemplo, fuimos la primera comunidad autónoma en contar con la Ley de Igualdad de Trato y No Discriminación del colectivo LGTBI. Tenemos protocolos educativos para garantizar la igualdad, no discriminación y libertad de identidad de género. Creación del Observatorio Gallego contra la Discriminación por Orientación Sexual e Identidad de Género, convirtiendo a Galicia en la tercera comunidad autónoma en contar con un órgano colegiado, consultivo y de participación social LGTBI. Además, hay partidas presupuestarias específicas para las asociaciones LGTBI. Y en este ayuntamiento quiero recordar a este pleno que en el anterior Gobierno, con Jesús Vázquez como alcalde, desarrolló medidas y programas contra la discriminación sexual y de género. Programa Cuestión de Género, el tercer Plan de Equidad del Concello, y en ocasión del Día Internacional del Orgullo del año pasado se hicieron diferentes actos, carreras contra la homofobia, proyección de películas, iluminación del Puente Romano. Y también decir que fue Sofía Godoy la que por primera vez en este concello colgó la bandera multicolor. Nosotros seguiremos, no se preocupen ustedes, desarrollando actividades el Día del Orgullo. Pero este año, 28 de junio, fue el día que de manera efectiva asumimos las competencias de la concejalía. Por lo tanto, nos fue un poco complicado, como comprenderán, a esta concejala proyectar o hacer diversos actos. Pero sí lo haremos el 28 de junio del 2020. No se preocupen, que estamos comprometidos, concienciados, y lo que pedimos a los grupos de la... Y está fuera de tiempo ya. Perdón. Ahora, Natalia, ¿verdad? 4 minutos en vez de 5, cuando quieras. Ahí está. Bueno, Eugenia, entendo que vai votar que sí a todo o que propoñemos. Eso por un lado. Agardo que ao remate deste pleno me envíe o novo decreto cas áreas de goberno corrixidas, a transcripción correcta. E por outro lado, en ningún momento chamei nin chamarei a ningunha muller floreiro. O que non debemos é consentir que non lo chamen. Está moi mal dito, pero si realmente o que fai o seu socio de goberno, que é Democracia Orensana, ter mulleres nunha lista por cumplir a paridade e logo que haxa unha no salón de pleno soamente, desde logo que deixa moito que desexar dun goberno. Iso non é unha aposta polas mulleres, non. Por eso estamos aquí debatindo isto. Pódeme decir que hai moitas mulleres no PP, tamén as hai no Partido Socialista. Estamos orgullosas de selo. E nos, digo yo, e seguramente nin nós, nin vostedes, son mulleres floreiro. Non nos temos que retractar de nada. O que temos é que defendernos e apoiarnos cada día entre nós, porque hai moita xente que nos quere tratar como eso, e non o somos. Non o somos.
En fin, sobre o tema de, eu creo que debería haber lido a moción, porque a primeira Concellería da Muller que tivo o Concello de Ourense foi con Manuel Veiga Pombo, foi concelleira dona María Domínguez e era do Partido Socialista. A primeira bandeira multicolor que tivo este Concello, e podello preguntar a responsable de protocolo, comprouna o Partido Socialista. Vale, a primeira pancarta, seguramente, das concentracións que todos os luns, a primeiro de mes, vamos todos aí a poñernos agora, pois, comprou no Partido Socialista. Entonces, a ver, non nos poden falar de igualdade os que cando estamos nas institucións somos os primeiros en apostar por elas e os que estamos orgullosos de escribir a historia desta cidade en términos de igualdade e diversidade. Non quería deixar de decir neste pleno que xa sei que o señor alcalde e os seus concelleiros non lle gusta pedir desculpas públicas, pero quero que pidan perdón. Eu sei que saliu nos medios que vostede pediu perdón, pero ainda non vin que cesara a unha das persoas do seu gabinete por facer declaracións machistas en Facebook, nin vin que Armando Gea retirara os comentarios transfobos nas redes sociais contra un membro das Xuventudes Socialistas de Ourense. Eses son os seus socios de goberno, dona Eugenia. Gustaríame saber se hoxe van facer o que teñen que facer e retroceden, como retrocedeu vostede, e dixo que sí, que bueno, que o ano que ven farán actos como Dios mande, todo eso. Eu voulle dar e imoslle dar tamén o beneficio da dúbida, como non pode ser de outra maneira, non? Pero nos vamos a estar aí para reivindicalo. Nos vamos a estar aí, aunque hoxe non este... Eu teñolle respeto, falo desde o respeto e o cariño hacia Sofía Godoy, pero fixo moi mal, dona Eugenia, fixo moi mal. E o Partido Socialista, se me poño a numerarlle a de cousas que fixo mal, non salimos ata mañá de aquí. Pedimos 2 plenos extraordinarios, pode buscalos, eu sei que acaba de chegar, pero léao con detalle, non ten desperdicio. Desde logo que se pudo haber feito millor, pero se vostede o compara co que fixo os 8 anos o Partido Socialista nesta cidade, eu quero que saque as súas conclusións por si mesma. Polo demais, a emenda do BNG nos é unha emenda de engádega que complementa a nosa, que nos entendemos que é moi atinada, que mete cousas por moi importantes, e que nos tamén queremos añadir que a parte da, bueno, a viva voz, pero que a parte da Policía Local que se conte ca Policía Nacional, porque sabemos e reunímonos con eles, están facendo un gran traballo neste ámbito, e tamén queren colaborar, creo que deben estar en contacto con nos. Gracias. Bueno, aclaraciones a este tema. Primero, es una cuestión de lógica. Si dice que una concejala nuestra se tuvo que marchar porque no aceptaba ser mujer florero, es que las otras democracias sana le está llamando floreros. Usted antes dijo, yo no llamo florero a nadie, sí, por lógica sí. Si dice que si estuvieron que ir porque no lo aceptaban, es que las que se queden son mujeres florero, con lo cual les está llamando mujeres floreras a la democracia sana. Es un tema de lógica básica, ¿no? Dice, solo tenemos una mujer, hombre, claro, ha habido dimisiones y María Dibujo pues, se incorporará en el próximo pleno. Pero a mí me hace gracia esta auténtica mentira de las cuotas del Partido Socialista, que le encantan lo de meter los temas de las listas de paridad y todo eso, pero luego si vamos a la realidad vemos que en la historia de las candidaturas de Ourense Ciudad todos los candidatos eran hombres del PSOE. Todos los candidatos eran hombres, aquí y a la Diputación, pero ojo, es que resulta que si miramos las alcaldesas que hay hoy en día, el 85% del PSOE en la provincia de Ourense son hombres. Y cuando todos los candidatos que se presentaron a presidente de España del Partido Socialista, todos los candidatos del PSOE eran hombres. Entonces, ¿de qué paridad me habla, Natalia? La que queda bien ante los medios de comunicación. En las listas vamos a ir un 60-40 que así queda bien. Pero ¿cuál es la real? La real es que en el Partido Socialista yo no veo esa paridad por ninguna parte en los puestos de mando de verdad. Luego me dice que un personal de confianza nuestro tendría que dimitir porque puso en unas redes sociales un comentario informal, del que ya pedimos disculpas, que puso: para jardines hay flores y para putas maricones, algo así. Un comentario que es una frase hecha, un comentario. Yo creo que, y dice que tiene que dimitir esa persona. Yo creo que no es un comentario malicioso. Sin embargo, el que hizo la ministra del Partido Socialista, Dolores Delgado, que la transcripción está aquí, que dijo lo siguiente: ese maricón, ese Villarejo que tienes al lado lo sabe, que yo sí que soy amigo incondicional como creo que tiene el tuyo. Lo necesitas que se haga. Puedo contar quién es. ¿Quién? Ese maricón, el Marlaska. El ministro Marlaska, que hoy es ministro. Bueno, pues no dimitió.
su ministra del PSOE no le hicieron dimitir por llamarle maricón al actual ministro de Marlaska. Y usted me dice que yo tengo que dimitir a un personal de confianza porque puso un comentario informal sobre ninguna persona en concreto en Facebook. Hombre, por favor, aplíquese el cuento. Tendrá que dimitir ante la ministra que le llama a otro ministro maricón. Digo yo, directamente, para ser un poquito coherentes, ¿no? Después me dice que Armando G hizo comentarios transfobos. Eso lo dice usted y punto, lo dice usted. No, no, para nada, eso no es un comentario tal. De hecho, lo voy a repetir para que la gente vea si eso. Dice que sobre un debate que hay sobre la mesa, que dice, una persona que se considere mujer automáticamente puede ser declarada mujer, defendían en un debate. Menor de edad, un menor de edad que se considere mujer automáticamente puede tener que ser designado mujer. Y dijo Armando Gea, hombre, yo no estoy de acuerdo, porque yo me puedo considerar melenudo y no por ello soy melenudo. Y eso es un comentario transfobo. Bueno, es para alucinar la hipocresía del PSOE. Repito, haga el favor y si usted quiere que la mujer en el PSOE tenga más presencia, que los números unos no sean todos hombres. Por favor, predique con el ejemplo. Que los números unos no sean todos hombres. Nada más, vamos a votar, pero recordamos que hay una enmienda que se hace... no me lo puedo creer. Pero entonces tenía que haberte dado la palabra, fue un fallo. No me puedo creer que haya tenido ese fallo, ¿ves? Que es el segundo turno, ¿no? Me comí el segundo turno entero. Dios mío, y yo quiero ser Vilariño, y yo quiero ser alcalde. Ruth, segundo turno. Señora concelleira, o que non se nomea non existe. Hai que visibilizar o invisible. Pedimos a restitución da área de igualdade. Eso é o que pedimos. Mire, durante o mandato anterior, o PP pois desmantelou as políticas de igualdade. Hoxe, o CIM está a funcionar en precario. Só conta cunha directora psicóloga e cunha asesora xurídica. Ese é o persoal co que conta, específico. Para concienciar, asesorar, informar, denunciar, prestar apoio, previr, intervir, formar en materia de equidade e de violencia de xénero. E, ademais, a Xunta meteulle vía decreto a xenda LGBT, pero sin aumentar nin persoal nin orzamento. Polo tanto, doten o CIM de persoal en canto poidan. En Ourense seguro que hai moitas educadoras, psicólogas, traballadoras sociales que están sensibilizadas con esta materia. Despois, entendín que dicía que banalizábamos a LGTB-fobia. Eu penso... perdón. Vale. Que non banalizan vostede. Pois demóstreno tamén mediante accións. Por eso pedimos que haxa un plan municipal contra a LGBT-fobia, que elaboren protocolos dentro da Policía Local e da Policía Nacional para abordar as agresións LGBT-fóbicas e que formen a Policía Local nesta materia. E decir que en Ourense sí que hai asociacionismo, sí que existe un movimento de base asociativo. Organizan as xornadas da diversidade e tamén nos gustaría que dende o Concello se apoyase a este tipo de colectivos, polo menos facilitándolles o uso da vía pública e das instalacións públicas. E nada máis. Muchas gracias. Y ahora, el Ciudadanos, el señor Araujo, por favor. Muy bien. Pues ya está. Gracias. Ben, é unha cuestión de sensibilidade e aquí a sensibilidade neste salón de plenos vai a ser o tema, o gran tema, sobre todo a sensibilidade do alcalde ou a ausencia dela, porque é moi sensible a estar pendiente de que calquera cometa un fallo. Eu recordo fai nada que o señor alcalde estaba sentado ali
berraba, interrumpía, levantábase, saíase do pleno, íbase do pleno, deixaba o pleno 2 ou 3 horas, logo volvía. Sí, aquel señor que estaba ali, que era vostede, cando era concelleiro e tal, líder da oposición. Hoxe se advertiu a alguén de que, cuidado, primeira amonestación, sensibilidade, sensibilidade. Isto que ahora cambiou o conto, ahora de repente hai educación, porque aporta o pleno, o resto do pleno, e ele está aí pendiente do chascarrillo, por eso se despista, se salta a orden do día, lee rápido para que non se entere ninguén e demais. Sensibilidade de todo isto que precisa a administración local con calquer problema, e para eso hai que dotala, señora do BNG, a administración do persoal suficiente non só en este departamento, sino en todos, porque todos están carentes de persoal, todos. E todos están carentes de persoal, a pesar de que o señor alcalde Fainade decía que, aparte de que os funcionarios todos eran unha pandilla de vagos, que estaba sobredimensionado o Concello, a plantilla de persoal, non? É o que decía, tratábamos de todo, xa se iso aquí de mafiosos e demais, pero ademais de eso, decía que estaba sobredimensionado. Pois este departamento, igual que todos, para poder funcionar, precisan de persoal. Por eso que eu sei que lle molesta todo o que lle digo, pero é a realidade, que decir, nós por lo menos non vamos a obviar ou a saltarnos todo o que se dixo no pasado, todo o que, como consecuencia do que se dixo no pasado, produciu efectos inmediatos no presente e daño para o futuro, como se falou hoxe do Plan Xeral de Ordenación Municipal e outras moitas cousas. Afortunadamente, a sociedade na que vivimos é unha sociedade tolerante e unha sociedade que respeta a todos, hasta aqueles que faltan ao respeto constantemente. Pero aquí, eu non sei que vai pasar, e teño unha dúda, unha cuestión filosófica. Eu digo, se temos de alcalde a unha persoa que claramente non se entende ben cas mulleres, cando configura a lista, ten problemas para meter mulleres na lista. De feito, hai moitas mulleres na cidade que se lles propuxo na lista de Democracia Ourensana porque tiñan problemas para cumplir o tema da paridade. Que se inicia o mandato e empezan a dimitir en cascada as mulleres, non? Para min, a persoa que está á esquerda do alcalde, unha magnífica concelleira, que dicir, vamos, pero debería haber máis mulleres. E realmente aparecen tantos problemas. Unha persoa con esa sensibilidade terá a capacidade de defender as mulleres desta cidade cando se ve claramente que non ten feeling coas mulleres? Tendrá esa capacidade? Non falo xa do colectivo homosexual, si terá capacidade para defender ao colectivo homosexual. E despois se mofará, se reirá, se cachondeará, pero desde logo sensibilidade, o que se di sensibilidade, eu non ya adxudico. Sí que creo que doña Eugenia vai a ter para facer este traballo e me parece que vai estar á altura, ou por lo menos o intentará. E sí que sei que non é muller floreiro, sino que é unha magnífica veciña de Ourense e que vai facer un traballo, por lo menos o intentará. Pero teñen ustedes un socio de goberno que, aparte de poñelos a parir, como me puxo a parir a min, e chamarme de todo no pasado, pois en temas de sensibilidade social, non sei eu, cando se pacten presupostos, si terá usted a capacidade de exixir o que realmente merece para a súa área. Porque isto de los pobres e todo eso non creo eu, non sei. Hombre, Araujo, muchas gracias. Muchas gracias que me ayudas tú a encontrar, ¿cómo os iba a decir? La fama que me pones. O sea, ya no soy yo un Don Juan para que digas que no tengo feeling con las mujeres y lo hagas público. Es una broma. Ayúdame un poco, hombre, en ese sentido. Bueno, pues ahora va a hablar del Partido Popular. Eugenia. Muy bien. Bueno, voy, para finalizar este turno, quiero decir que desde mi concejalía, que soy la responsable de esta concejalía de igualdad, quiero difundir un mensaje claro y unívoco de rechazo a cualquier tipo de violencia, discriminación y acoso por orientación sexual o identidad de género. Asimismo, quiero condenar y condenaremos desde la concejalía enérgicamente toda apelación a valores ideológicos, costumbres, tradiciones, culturas o religiones como justificante a cualquier tipo de violencia o discriminación. Serán nuestros principios y nuestros valores. Por lo tanto, elaboraremos un plan para reforzar las políticas citadas con anterioridad en colaboración con la Xunta de Galicia, otras administraciones y demás concejalías de este concello, porque la igualdad es algo transversal.
Hablaremos con responsables de este Concello y de estas administraciones en promover un diálogo y colaboración entre organizaciones civiles, asociaciones LGTBI, sindicatos docentes, agentes políticos, comunidad educativa, que es muy importante. Promoveremos encuentros con expertos de primer nivel donde podamos intercambiar experiencias. Fortaleceremos, promocionaremos, visibilizaremos aquellos proyectos de investigación científica que hagan centros educativos, docentes, AMPAs, que se impliquen en la lucha contra la discriminación, incluyendo la homofobia, transfobia, o que desarrollen actividades a favor del respeto y atención a la orientación sexual y de género. Impulsaremos también la parte comercial y turística del término LGTBI friendly. Implicaremos a las distintas representaciones y asociaciones empresariales orensanas y las invitaremos a participar en encuentros, jornadas, masterclass con expertos del sector. Hemos iniciado contactos. No voy a decir aquí la asociación con la que empezamos a hablar en estos 50 días, que ya hemos hecho los primeros toma de contacto, porque nosotros no queremos, y respondo un poco a la moción del PSOE, no queremos centrarnos en un solo colectivo, porque nosotros incluiremos en nuestra concejalía a todas aquellas asociaciones que en sus estatutos incluyan proyectos LGTBI o que tengan en su memoria de actividades proyectos concretos de calidad. No solo Aquérote, que tienen una labor reconocida. Eso es una asociación juvenil que se constituyó hace años y tienen una labor totalmente reconocida. Pero no nos queremos centrar en una única asociación, sino que queremos abrir el diálogo y la colaboración a muchas más. Y ya para finalizar, y como muestra del fin común que perseguimos, tiendan la mano a esta concejala para que pueda desarrollar las citadas políticas y hacer de Ourense una ciudad más tolerante, integradora, pero sobre todo respetuosa. Muchas gracias a todos. Perfecto. Y creo que ya para ahora sí que votamos, ¿no? Hay una enmienda del bloque, entonces se va a votar la enmienda con la moción, porque se acepta. Entonces votamos ya todo junto. Con lo cual, ¿votos a favor? Vale, por unanimidad. Muy bien. Bueno, pues 19.10, moción do Grupo Municipal Socialista para instar o Goberno Local do Concello de Ourense a que se sigan os trámites administrativos para a execución da subvención con cargo a 1,5% cultural na reforma do edificio da Praza de Abasto número 1 e a blindaxe da execución da obra en caso de que se perda dita subvención. Entonces, ten a palabra do Partido Socialista Ajeitos, Juan Ajeitos, que ya ha pedido la palabra, y un segundo, que son 5 minutos, cuando quiera. Buenos días, señor alcalde. Buenos días a todos y a todas. Señor alcalde, usted no puede ser para los ciudadanos de Ourense un problema en lugar de una solución. Se lo digo porque usted está tan acostumbrado a la mentira o como menos a utilizarla. Mintió el día 3 de julio durante una comparecencia con los medios de comunicación en la cual usted decía que la subvención del 1,5% cultural de la Plaza de Abastos número 1 hacía tiempo que ya se había perdido. Y mintió, señor alcalde, porque yo, fíjese usted, ese día estaba en Madrid. Al día siguiente, el día 4, tenía yo una reunión con el subdirector general de Arquitectura y Edificación del Ministerio de Fomento y mintió porque usted en ningún momento sería la esperanza de consensuar y conservar la ayuda de esta plaza. Y mintió, además, porque nunca el Ministerio de Fomento ha revocado oficialmente esta situación. Señor alcalde, sé que usted está muy entretenido hoy con su móvil, pero me encantaría que nos explicara, porque cuando dijo usted que se había perdido esta subvención, el Ministerio de Fomento o la subdirección, le habían enviado alguna revocación diciendo la pérdida de esta ayuda. Le voy a explicar por qué el edificio de la Plaza de Abastos fue seleccionado dentro del 1,5% cultural, porque creo que usted no tiene ni idea.
porque es titularidad pública, un bien público de servicio público y propiedad de toda la ciudad, porque se aprobó el Plan de Protección del Bien de Interés Cultural, porque está aprobado el proyecto constructivo de calidad arquitectónica con todas las bendiciones de patrimonio, porque pertenece al itinerario cultural europeo de las ciudades termales aprobados por el Consejo de Europa, Fontes Termais das Burgas e o seu contorno delimitado, porque se trata de poner en valor un espacio degradado, especialmente entre el límite del núcleo histórico y el río Barbaña. Porque usted, señor alcalde, no puede alegar el desconocimiento de las leyes, como es la Ley del Suelo de Galicia 2/2016 del 10 de febrero, en su artículo 135, que obliga especialmente la conservación a los inmuebles catalogados, y este tiene la máxima obligación porque es un bien. Con todo mi respeto, señor alcalde, pero creo que su ignorancia ha llegado a unos grandes límites, porque mezclar las obligaciones derivadas de la conservación de los inmuebles de propiedad municipal, como la Plaza de Abastos, con un inmueble de comercial de propiedad privada que usted ha dicho en las redes sociales. El edificio, señor alcalde, de la Plaza de Abastos es titularidad pública. La obligación de la conservación y, sobre todo, la rehabilitación corre a cargo del Concello al 100%. Por favor, no perdemos y no vamos a perder esta subvención del Ministerio de Fomento que nos financia un 65%. Señores del Partido Popular, señor Jesús Vázquez, ¿va a ceder a lo que el señor alcalde quiere pretender, que es perder la subvención de nuestra Plaza de Abastos? Porque quiero recordarle que hay una aprobación en el Pleno y un compromiso de gasto por el que el Concello asumiría la inversión total del proyecto en el caso que la subvención fallase. ¿Van a cambiar de opinión al amparo de lo que le pidan sus nuevos amigos y socios de gobierno? Señor Vázquez, señores del Partido Popular, ¿qué le vamos a decir a los ciudadanos si perdemos esta subvención? Señor alcalde, con todos mis respetos, el edificio de la Plaza de Abastos no es cualquier edificio. Por eso nunca podemos decir, como usted dijo, como usted ha mentido, que la subvención estaba perdida. Gracias, Juana Geitos. Temas muy rápido. Primero, señor Vilariño, llámele la atención a la señora Geitos que ha hablado en castellano, y usted dijo que hablar en castellano es una falta de respeto tremenda para este pleno. Entonces, por favor, llámele la atención como dijo que era una falta de respeto tremendo cuando yo hablo castellano. Entonces, supongo que debería llamarle la atención ahora mismo a la señora Geitos por haber pronunciado todo su discurso en castellano. Solo una aclaración muy fácil. Dice usted, oiga, está ahí atendiendo con el WhatsApp. Yo con el WhatsApp, cuando ustedes me hablan, estoy tratando todo temas del Pleno. Y entre ellos acabo de pedir que me traigan un papel en el que usted me dice que soy mentiroso. Basan todo su discurso. Hoy aquí, el señor Arujo antes diciendo es que no tiene sensibilidad, pero quien pidió en el anterior mandato que se subieran todos los convenios sociales a aumentar las partidas fue Democracia Orensana, y no tenemos sensibilidad. Dicen que soy mentiroso. Ahora traeré un papel para ver quién miente con la plaza. Si usted tan informada está, oye, qué mal funciona el PSOE, de verdad. Usted dice que estuvo en Madrid siendo una consellera de la oposición y que le dieron cita. Vaya contactos que tiene para que sea tan fácil, ¿no? Vaya contactos que tiene para que sea tan fácil, ¿no? Y resulta que usted dice, ¿y qué mal funcionan con el tema de la pérdida de la subvención para decirme que yo soy un mentiroso cuando dije que se había perdido la subvención? Se perdió, y aquí tengo el papel que lo demuestra. Es increíble. Mantenga silencio cuando yo hable, ¿no? Digo yo. Entonces, ahora le leeré este papel para dejarle esto en ridículo, para acusarme de mentiroso sin realmente tener pruebas, igual que todo lo demás, que soy ignorante, que no sé qué. Dices que es de titular, dices que como la Plaza de Abastos es de titularidad pública, la reforma siempre te tiene que hacer el Concello. Hombre, no. En todos los locales comerciales, normalmente la reforma la puede hacer el inquilino. Es más, fíjese usted cómo se equivoca. Ahora vamos a sacar, escúcheme, fíjese usted cómo se equivoca y mete la pata.
El Concello de Ourense, estando el PSOE, ha licitado muchísimas propiedades municipales, como por ejemplo el tema de en el Trisquel, el que está en el Parque Barbaña, y la reforma no la hace el Ayuntamiento de Ourense, la hace el inquilino, cuando es de titularidad municipal, con lo cual usted se contradice. Usted acaba de decir que siempre que la titularidad es del Concello, la reforma la tiene que pagar el Concello. No, hay cantidad de propiedades que ahora vamos a licitar, como por ejemplo la Cafetería Maimón, donde realmente quien va a pagar la obra sea realmente el que la explote. Por ejemplo, de las pozas de Outariz, bueno, las que están al lado de un muiño. Esas, por ejemplo, la reforma la hizo totalmente el que la explota. Así que realmente ahí entiendo la condición. Pero bueno, seguiremos después en la siguiente intervención. Vamos a continuar con el debate. Opa. Esto no va a 5. Ahí está. Y ahora va a hablar el señor Seara, Luis Searas Fernández. Perfecto. Cuando quiera. Xosé Luis. Ben, en todo caso son Xosé Luis Searas Fernández. Chámeme como queira, entendo, se me chama Luis, entendo perfectamente, pero son Xosé Luis. Sería importante, antes de entrar no debate da moción, aí xa se aportaron datos que eu creo que son de bastante relevancia por parte do PSOE, falar de cal é en magnitudes absolutas, en magnitudes económicas, o peso da Praza de Abastos. Estamos a falar de un dos sectores económicos de maior relevancia para o noso comercio e que ten ademais un efecto dinamizador no entorno, hoxe un entorno absolutamente degradado. Por se vostede non ten este dato, que ao mellor non o ten, tampouco sabía que se asinaran 2 convenios cando foi a falar cos placeiros, actualmente na Praza de Abastos hai 46 postos, sen contar co Rianxo. Hai 175 postos de traballo directos que se xeneran a través deses 46 postos e 230 indirectos, con picos que se incrementan en función das determinadas épocas do ano e ademais se incrementan notablemente. Estamos a falar, se quitamos as grandes empresas do polígono, dun dos sectores económicos máis importantes para o Concello. Ademais, nos últimos tempos houbo unha incorporación de xente moza, excesivamente cativa ou gallá fora de outra maneira, algunhas que se incorporan á actividade familiar, mas tamén persoas que se incorporan ex novo ao sector da praza. E tamén algunhas delas mulleres, o que tamén é unha cuestión de unha enorme relevancia tendo en conta cal é o papel da muller a respecto do emprego nesta cidade e que ven ademais nese sector unha oportunidade de emprego. Por lo tanto, estamos a falar de moitísimo máis que do arranxo dun edificio, por singular que é o edificio da Praza de Abastos. É moito máis que iso. Estamos a falar da aposta por un modelo de desenvolvemento económico autocentrado en Ourense, de aposta, ademais, polo comercio que a nós nos gusta chamar de proximidade. Porque se faláramos exclusivamente do arranxo dun edificio, podería ser pertinente ou non o seu arranxo. Para nós, desde logo, non hai dúbida ninguna porque estamos a falando dun edificio declarado ben de interese cultural. Se falamos de apostar por un modelo económico autocentrado en Ourense que pon en valor o noso potencial, pensamos que non hai debate posible. E iso é o que significa para nós a reforma da Praza de Abastos. E, por desgraza, hai exemplos contrarios, como é o caso da Praza de Abastos da Ponte, na que vostedes dixeron que iban a arranxar, que iban a abrir en 90 días. Eu nin tan siquiera lles pido que se sean 90 días, o que si lles pido é que abran con celeridade, con prontitude, sobre todo cando fagan nos expliquen cal vai ser o modelo de xestión da praza. Para nós a aposta polo comercio de proximidade é fundamental, por varias razóns, porque contribúe a humanizar os espazos do Concello, porque evita a desertización das nosas rúas e, ademais, xera riqueza e crea emprego. Por iso, señores do tripartito, ou se está co comercio ou non se está, ou se está cos placeiros e placeiras, ou non se está, ou se está coas xentes do Rianxo, ou non se está, e todo o demais é fume de carozo. En todo caso, deixo para a segunda intervención cuestións relativas a que ten pensado facer no caso de que non se rehabilite a Praza de Abastos, como ten pensado que vayan para ali os placeiros
a unha praza que non reúne as condicións mínimas exixibles para desenvolver esa actividade de salubridade e seguramente a sanidade impediría que se pudera desenvolver ali ningún tipo de actividade e, sobre todo, non sei se ten valorado tamén que implicaría que agora eses convenios que están asinados entre os placeiros e a administración local, un que fala do diñeiro que teñen, do canon que teñen que pagar e outro que fala de que o tempo que estean provisionalmente na Alameda non computa efectos de concesión, que é o que vai a pasar se eses placeiros e placeiras demandan ao Concello de Ourense. Sería interesante tamén que valoraran esa cuestión. Sí, hola. Me llega al corazón las palabras del bloque del señor Luis Seara. Primero, se enfada porque en vez de decirle José Luis, le digo Luis. La persona que antes me llamó a mí, Diego, ¿vale? Ahora se enfada porque solo dije Luis en vez de José Luis. No, se incomoda. Y segundo, realmente me tierne. Me afecta al corazón cuando me dice que el bloque se preocupa por los comercios de proximidades. Y fueron los mismos que en el bipartito con el PSOE le dieron por la puerta de atrás en licencia express al Corte Inglés para que se instalara de forma urgente e ilegal en la finca de Diputación. Y los mismos también que le trajeron agua a Eroski desde otro sitio de la ciudad que no tenían agua, traérsela como sea, cuando una persona normal cualquier comercio tarda 4 años en conseguir una licencia, a ellos le consiguen agua de forma inmediata trayéndosela desde Belle. Estos que le daban todas las facilidades a Eroski y al Corte Inglés son los que se preocupan del comercio de proximidad. De verdad, me mueve el corazón sus palabras, señor del bloque. Me mueve el corazón sus palabras. Le permitiría silencio cuando hablo yo. ¿Vale? ¿Puede mantener silencio cuando hablo? Vale, muy bien. Pues ahora el siguiente turno, que sería de Ciudadanos. Señor Araujo. Cuando quiera. Habrá que impresiona cando pide o de guardar silencio, intimida cando manda calar. Vostede que montaba esos cipitostios aquí no pleno, saltaba na silla e demais. Hasta ve un día a policía local non lle quería salir, acórdase. Bueno, vamos a ver, no pasado recente deste salón de plenos se debatió a cuestión do mercado de abastos e aí quedou claro por parte de toda a corporación, a excepción de Democracia Orensana, que a Corporación Municipal, a excepción de Democracia Orensana, defendía o comercio de proximidade, defendía o mercado de abastos e a reforma da Plaza de Abastos. Democracia Orensana ten manifestado públicamente, non é un secreto, que está en contra do mercado de abastos e os trata, igual que trata os funcionarios, de vagos, maleantes e mafiosos, pois aos comerciantes do mercado de abastos de privilexiados, de enchufados e de moitas outras cuestións. Democracia Orensana está en contra de que se reforme o mercado de abastos. Está en contra de que se haya feito o traslado dos comerciantes a Alameda no período de tempo necesario para a reforma. A min chama a atención que doña Juana Ajeito lle extrañe que o señor alcalde minta. É que o alcalde, o que lle tiña que extrañar é que contaron a verdad. Porque mentir está constantemente contándonos mentiras. É dicir, aparte, con total descaro. Entonces, cal é a cuestión preocupante que hai ahora mesmo? Pois no negocio que fai Democracia Orensana co Partido Popular, o Partido Popular tiña claro cal era o futuro da Plaza de Abastos e foi facendo o trámite administrativo para chegar algún día á reforma da Plaza de Abastos, un trámite complexísimo. Mentras o Partido Popular facía un trámite complexísimo da Plaza de Abastos, Democracia Orensana facía a oposición fácil do chascarrillo, demonizando absolutamente todo. Pero que agora o alcalde é o de Democracia Orensana. E o alcalde o primeiro que fai é ir a Madrid a inventarse unha suposta salvación da subvención da Plaza de Abastos. Nada máis chegar, medida de impacto. Que se pode impactar? Con que se pode impactar? Vamos a Madrid dicindo que se perdeu a subvención e así quedamos como de campeóns. Xa lle dice a propia portavoz do Partido Popular que é un mero trámite o viaxe do alcalde de Ourense a Madrid, doña Flora, penso que bendito, porque evidentemente o alcalde unha vez máis nos minte. Entonces, que vai pasar agora? Igual que vai pasar co Plan Xeral de Ordenación Municipal. E isto é unha cousa que nos teñen que aclarar os señores e señoras do Partido Popular. Vais a seguir coa Plaza de Abastos? Van a seguir vostedes apostando que a Plaza de Abastos e que van a facer co alcalde? O van a amordazar?
para que deixe de agredir os placeiros, porque o demais é trámite administrativo. Van a mandar o alcalde de vacacións uns días para poder avanzar na reforma da plaza. Por o alcalde poderá nos gustar ou non, pero é meridianamente claro no tema do mercado de abastos. El considera que é injusto que todas estas familias que históricamente veñen traballando no mercado, que fomentan o comercio de proximidade, que xeneran, como decía o señor Seara, un montón de postos de traballo, falaba de máis de 400 postos de traballo, esta xente non pinta nada en Ourense. Non pintan nada en Ourense. Son malos, malísimos. Hai que amargarlles a vida aos placeiros. Entonces, o tema é, vostedes vanse a posicionar amargándolle a vida aos placeiros, van a seguir adiante con esta cuestión. Eu descoñezo quen de vostedes vai a falar agora mesmo do tema da Plaza de Abastos, pero eu penso que é interesante que non lo clarifiquen, porque non creo que vostedes vayan a meterlle petardos ali ao mercado. O señor alcalde non se sabe, non sei se o fará. Pero, en todo caso, para nós o manifestamos públicamente, claramente, é un tema que é innegociable. Evidentemente somos dos concelleiros e non temos a capacidade de influir directamente sobre o tema, pero se temos que facer o que faga falta para defender os placeiros, o faremos con moito gusto. Una gran intervención, señor Araujo, y ahora va a intervenir del Partido Popular Ana Morenza. Buenos días de nuevo. Antes de nada, lo primero que voy a hacer es un relatorio de lo que ha sido el procedimiento de contratación de la rehabilitación de la Plaza de Abastos, y para ello me voy a basar en el informe elaborado por el responsable del área de contratación, también asesor jurídico jefe, que voy a leer, y no se preocupen que contestaré a todas las preguntas que ustedes han hecho. Dice, solicitado informe por providencia de 29 de maio de 2019, cúmpreme informar o seguinte. O 7 de outubro de 2016 ten entrada a solicitude de que se inicie o procedimento acompañada por unha proposta de prego de cláusulas administrativas particulares remitida pola arquitecta municipal. Elaborados os pregos, se procede a correxir os mesmos e a elaborar unha proposta para o inicio do procedimento que se fai o 22 de novembro. Se remite a intervención o 23 de novembro e se devolve por intervención mediante oficio o 5 de decembro de 2016. Posteriormente, e por orden verbal de alcaldía, se lle remite a intervención municipal o expediente para que por esta indique os aspectos que deben correxirse do prego administrativo, sendo devolta pola intervención municipal o 3 de abril de 2017 coa indicación de que non lle corresponde tramitar o expediente, evidente. O 23 de xuño de 2017 procédese a redactar un novo informe proposta, que se remite a intervención, pero o 14 de xullo a arquitecta municipal remite un novo modelo de prego de cláusulas administrativas, o que determina que se lle solicita a intervención a devolución do expediente que o fai o día 20 de xullo de 2017. O 24 de xullo de 2017 envíase un novo informe proposta e informado desfavorablemente o 16 de agosto. Trasladado dito informe á arquitecta municipal, por esta se informa correxindo determinados aspectos do prego, remitíndose a intervención municipal o 16 de outubro de 2017, informándose de novo desfavorablemente o 28 xa de novembro de 2017. O 20 de febreiro de 2018 remítese novo informe de proposta á intervención municipal e informada desfavorablemente e devolta o 14 de marzo, argumentando que o 9 de marzo entrou en vigor a nova Lei de Contratos do Sector Público. O 27 de abril de 2018 formúlase nova proposta novamente informada desfavorablemente o 5 de xuño de 2018. O 20 de xuño remítese nova proposta a intervención municipal, que novamente é informada desfavorablemente o 9 de agosto de 2018. O 29 de agosto se realiza informe para resolver a discrepancia, que finalmente resulta aceptado e levantado o reparo por alcaldía o día 12 de setembro de 2018, aprobándose o inicio de expediente o 29 de setembro dese mesmo ano, 2 anos despois. Respecto a outras cuestións, o informe proposta de cambio de anualidades e a solicitude de trámite realizada o 16 de maio ás 12:48 por parte do responsable
de contratación non foi informada pola intervención, sendo devolto o expediente tanto en papel como en cívidas coa indicación de trámite duplicado o día 27 de maio. Entende o asesor que por erro. A secuencia é a seguinte, di. A primeira mesa coa proposta de adxudicación dirixida á Xunta de Goberno Local celebrouse o 8 de maio de 2019. Unha vez teño noticia da posibilidade de que poda ser reparada esa proposta, emprazo o secretario da mesa para que convoque unha nova reunión, na que puxen de manifesto que non tiña sentido facer unha proposta sabendo que ia ser reparada. Esa mesa foi celebrada o día 15 de maio. O 16 de maio, ás 12:48 horas, se elabora unha proposta de cambio de anualidades modificando o acordo de Xunta de Goberno que iniciou o procedemento. E se solicita a intervención que informe sobre a mesma. O 24 de maio, ás 11:45, prodúcese unha nova solicitude de trámite a esa intervención de fiscalización da proposta de adxudicación realizada pola mesa e que contestada o día seguinte hábil con nota de reparo. Esa solicitude de trámite realizouse por orden do TAG do servicio sen que se lle consultara o seu superior e si que estivera asinada a acta do 15 de maio por todos os compoñentes da mesa de contratación. O 27 de maio, ás 12:46, emítese nota de reparo por intervención. Con respecto ao trámite solicitado a intervención o 16 de maio, de cambio de anualidades, devólvese pola intervención o mesmo día 27 de maio, indicando que o trámite está duplicado. Con posterioridade a ese reparo que se produza para realización de expediente, únicamente existe un oficio suscrito por quen informa e dirixido a intervención a efectos de que aclare determinados aspectos do reparo. Sigo na seguinte, vale? Ahora, segundo turno con la señora Ajeitos, que dice que yo fui a Madrid a hacer un mero trámite y que ella fue el día siguiente a corroborar mi mero trámite. O sea, cuando yo voy a una ventanilla que dice vuelve usted mañana, ella va detrás de las ventanillas a las que voy yo. Bueno, cuando quiera, señora Ajeitos. Señor Jácome, hoy está perdido, muy perdido. El señor alcalde está perdidísimo. El Grupo Municipal Socialista lo que hizo fue trabajar por esta ciudad y, sobre todo, saber los trámites que estaba en la Plaza de Abastos el día 3 de julio. Yo el día 3 de julio estaba en Madrid porque el 4 de julio tenía una entrevista con el subdirector general. Y si usted no me lo cree, tengo aquí la prueba. Una foto con él. Usted quería ser la esperanza blanca de esta ciudad, señor Jácome, pero miente, miente. Y cuando miente la ciudad, usted no puede estar sentado donde está. Fíjese usted la ignorancia de este alcalde de esta ciudad de 105.500 habitantes. Acaba de decir usted que en las pozas de Maimón no le hace falta una subvención, que se puede ya incluso rehabilitar, pero es que fíjese usted, la Plaza de Abastos, el edificio de la Plaza de Abastos está catalogado, es un bien de interés cultural, por eso yo hice un relatorio. Usted incluso no sabe ni se ha leído lo que es la ley del suelo, en la cual se lo vuelvo a decir, señor alcalde. Por lo tanto, como propietario, que en este caso es el concello, está obligado a conservar las instalaciones, construcciones y edificaciones en condiciones de seguridad, salubridad, accesibilidad universal y ornato. Ornato, en las condiciones que establece el patrimonio al ser un bien de interés cultural. Señor Jácome, de no ejecutarse las obras y si se perdiese la financiación por voluntad del presidente de la corporación municipal, que es usted, ¿hay que aplicar algunas sanciones correspondientes? ¿Me lo puede usted explicar aquí? ¿Se lo puede explicar a todos los que aquí estamos? De verdad, no miento. Nunca en ese momento, el día 4 de julio, usted no tuvo ningún comunicado del Ministerio de Fomento en la cual hubiera una revocación. ¿Usted sabe lo que es la palabra revocación? Muchas gracias.
Siempre con verdades a medias, porque efectivamente puedes tener un edificio obviamente protegido, pero no tiene por qué ser obligatorio que realmente que lo tenga que pagar, en este caso el concello. Lo puede pagar perfectamente el inquilino, no porque precisamente hay una obra que se tiene que autorizar, una obra que tiene que seguir obviamente unas normas, solo se puede hacer unas determinadas obras y por supuesto que lo puede pagar perfectamente, como existen cantidad de explotaciones del concello, el inquilino, es que solo faltaría. De hecho, fíjese usted, si realmente a usted tampoco le importa, dice usted que el motivo por el que se hace esa obra es porque se paga, lo tiene que pagar realmente el concello, ¿vale? Pero entonces en la Alameda la podía pagar perfectamente el inquilino y sin embargo usted votó aquí a favor de que lo pagara el concello. 600.000 euros simplemente porque se instalen ahí 3 años. ¿Eso le parece barato? 600.000 euros, lo que es en la Plaza de Alameda. Pero vamos a ver, precisamente no era obligatorio, según usted no es obligatorio, pero lo pagaron igual. O sea que usted tiene una tendencia a que siempre paga las obras el concello y no el inquilino, que es lo normal. Lo normal. El 99% de los inquilinos tienen que pagar la reforma del sitio del que se benefician. Bueno, vamos al siguiente punto. ¿Qué? Vale. Tenemos una enmienda, pero la debería leer el... No, ahora vamos con el segundo turno, claro, pero la enmienda la tiene que decir, claro. Pues nada más, ahora va el Bloque Nacionalista Gallego. Cuando quiera. Señor alcalde, como sempre, minte, pero ademais minte deliberadamente. Vostede fala de connivencia entre o Bloque Nacionalista Galego, el Corte Inglés, bueno, fixo aí unha mestura, pois mire, non sei se se ve ben, creo que se aprecia bastante ben esta noticia. Vamos a alegar contra los proyectos que promueven el Corte Inglés e Eroski. E o que aparece aí é un compañeiro meu de corporación daquela. Vale? Polo tanto, déixese de mentir, porque minte como un bellaco. Déixese de mentir. Ademais, xa non é que minta, é que é incapaz de dicir unha sola verdade. Mire, eu o que estou agardando con certa curiosidade despois das últimas fotos é se cando haxa que rehabilitar algún tipo de patrimonio eclesiástico vai a ter os mesmos reparos que vai a facer agora con un declarado ben de interese cultural como é a Praza de Abastos. Estarei expectante para ver cal vai a ser a actitude deste alcalde magnánimo, non? Eu xa lle puxen antes en riba da mesa algunhas cuestións que conviría resolver. Eu dixen si valoraron na súa xusta medida o que implica a non reforma da Praza de Abastos, o que implica que os actuais praceiros e praceiras volvan ao antigo emplazamento. Eu xa digo que non é materialmente posible, porque non o permitiría sanidade, e que vai a pasar con todo ese dispendio que se fixo necesario para facer a Praza de Abastos provisional dun espazo público, efectivamente. Vostede foi a falar cos praceiros e descoñecía a existencia de 2 convenios. Bueno, descoñece a existencia de moitas cousas. Descoñecía a existencia de 2 convenios. Un convenio asinado con esta administración polo cal os praceiros pagan un canon. Eu non vou entrar en si é moito ou pouco, é o que se estipulou no seu momento. E outro convenio que di que durante o tempo que estean provisionalmente na Alameda non ten efectos, digamos, efectos de antigüedade, efectos de canon. Polo tanto, bueno, eu insisto, que vai a pasar? Vainos a mandar para a antigua Praza de Abastos? E se os praceiros reclaman que están no seu xusto dereito, vamos a ter que asumir as veciñas e veciños o pago das correspondentes indemnizacións, se as hai, que creo que sí. O sea, vai a someter vostede as veciñas e veciños a eses que lles di que vai a baixar o IBI, etcétera, etcétera. Bueno, pois a mí me parece que é un auténtico disparate. Estar cuestionando neste momento a reforma da Praza de Abastos é simplemente non saber en donde se está. Nós tiñamos unha proposta que era bastante máis ambiciosa que a reforma da Praza de Abastos, moitísimo máis. Era a reforma integral de todo o espazo da Praza de Abastos, porque estamos falando dos praceiros e praceiras, estamos falando da Praza de Abastos e non falamos do Rianxo. Estamos falando do centro, do cerne da cidade. Calquera persoa que ven a Ourense, e nós temos o local aí ao lado das Burgas, calquera persoa que ven a Ourense, o primeiro sitio onde para é na Burga. Bueno, a situación é perfectamente visible, é lamentable. O sea, a imaxe que nos trasladamos cara fora é absolutamente lamentable. Por iso eu creo, e fomos a única organización política que en 2 anos consecutivos presentamos emendas
no Parlamento galego para que se houbera unha partida para o arranxo do Rianxo, que, por certo, foron votadas en contra polo Partido Popular. Polo tanto, ou se está cos praceiros ou non se está cos praceiros. E todo o demais é demagoxia, señor Diego Jácome. O se está con los placeros o se está contra los placeros. O se está conmigo o contra mí. Al final utilizo unas palabras del Nuevo Testamento. Fíjense, me llevan llamado en este pleno unas 100 veces mentiroso, ignorante de todo. Son todo casi juicios de valor, juicios de valor. Yo siempre que hago un calificativo, lo que hago luego es razonarlo. Por ejemplo, mire lo que saca ahí. Vamos a alegar contra los proyectos que mueve el Corte Inglés y Eroski, el bloque. Y fíjense, y es una foto de Medina, compañero mío de Maristas. Somoza Medina. ¿Cuándo hicieron esas declaraciones estos fariseos del bloque? ¿Cuándo? Cuando ya no estaban en el bipartito. Medina es cuando, después del escándalo aquel que hubo de la operación Pokémon, donde echaron de aquí al alcalde, que se lo llevaron detenido, pues resulta que cuando el bloque dimitió, en bloque, nunca mejor dicho, porque dimitieron los tres del bloque, pues bien, cuando el bloque dimitió en bloque, se marcharon del grupo de gobierno y el señor Medina, Susana y Ximena se fueron para allí. En el momento que ya no forman parte del gobierno, dijeron, vamos a alegar contra lo que antes defendíamos en el grupo de gobierno. Esa parte no la dice. Esa parte no la dice. No dice que ellos fueron los que le dieron la licencia, los que favorecieron al Corte Inglés y a Eroski, y que una vez se marcharon del grupo de gobierno, lo hicieron. Igual que hicieron con el Centro Comercial Abierto. El Centro Comercial Abierto de Pontevella, que en aquel día el PSOE sí que se opuso, lo habían hecho un arquitecto además del Bloque Nacionalista Gallego, y el Bloque Nacionalista Gallego, aquí en pleno con cabezas, votó a favor. ¿De qué? De robar un parque público, donde estaba una parte del parque público, en el parque, allí, obviamente, en el Río Miño, el camino aquel antiguo del Bao, lo robaron para una explotación privada, no de los comerciantes orensanos, porque ustedes van a Pontevella y el 80%, el 90% son franquicias, o cadenas comerciales o franquicias de fuera. Vale. Eso es lo que hizo el señor del bloque, defender al pequeño comercio, robándole, igual que hicieron con las piscinas de Oira. Fue el Bloque Nacionalista Gallego el que nos robó las piscinas de Oira, se las regaló a una explotación privada durante 35 años y cada año le dan un canon de 42.000 euros. Además de robarnos el suelo público, le dan un canon de 42.000 euros. Eso es el bloque, el que está a favor del pequeño comercio. Bravo. Acaba de decir que lo de los placeros, otra juicio de valor. Dice, es que usted hoy en día no se puede cuestionar. O sea, cuestionar hoy a los placeros es no saber dónde se está. O sea, no se puede cuestionar algo, es dogma de fe. Dice que el precio de los placeros a lo mejor es bajo, pero es el que se estipuló en su día y no se cuestiona, ni se renegocia. Sin embargo, el IBI de la Iglesia sí. Las condiciones de la Iglesia no utilizan argumentos, son las que se hicieron en su día. Esas sí que hay que revisarlas. Las de los placeros no. Habrá que revisar todo, habrá que cuestionar todo, habrá que cuestionar a la Iglesia Católica y a los placeros. Habrá que cuestionar a todo el mundo, porque si no cuestionamos, ¿dónde está la democracia? ¿Dónde está la política? ¿Dogmas de fe? ¿El bloque defendiendo dogmas de fe? No me lo puedo creer. Vamos entonces ya, por favor. Y luego dice que nosotros le queremos bajar el IBI a los ciudadanos. Oye, qué equivocado estás. Nosotros ya se lo bajamos. El Partido Popular y Democracia Orensana le bajó el IBI a todos los ciudadanos. No se lo vamos a bajar. Ya se lo bajamos, un 20%, los recibos que han pagado en julio. Bien, pues vamos con la siguiente intervención, que es de Ciudadanos. Por favor, Ageitos nos tendría que decir si va a aceptar la enmienda de Democracia Orensana, porque si no tenemos que votar por separado. Perdón, fue el tercer lapsus freudiano del Pleno. Es del grupo de gobierno, y dije Democracia Orensana. Bien corregido por Ana Morenza. Vale, perfecto, no lo aceptan, perfecto, no aceptan la moción. Bueno, pues ahora esperamos claramente al señor Araujo, que va a proseguir, ¿verdad? Muchas gracias, señor Araujo. De nada, señor alcalde. Eu preguntaríalle aos concelleiros do Partido Popular. Vostedes, no fondo, bueno, que non poderán decir aquí agora, non? Pero non están arrepentidos de haber pactado co señor Jácome e que non para de dar titulares, está disparando titulares seguido. E despois os compañeiros de Democracia Orensana, cuidado ca cantidad de cordas que teñen que colocar para ir controlando a unha persoa tan exagerada nas súas expresións e no seu proceder. En temas trascendentais para a cidade, hoxe falouse aquí da estación intermodal, por certo, posicionamento diferente, entendín eu, de Democracia Orensana con respecto ao Partido Popular, ou me pareceu entender eso, ou por lo menos se revisamos a intervención, teño a sensación de que sí. Non sabemos que vayan a facer co plan xeral de ordenación municipal que vostedes demonizaron, trataron de pelotazo urbanístico, descoñecemos que vai pasar. En un tema trascendental tamén para a cidade como o mercado de abastos, tampouco sabemos que vai a pasar, a menos que non lo aclare doña Ana Morenza, porque hasta agora dedicouse a relatar
o procedimento farragoso, o procedimento administrativo. É certo que tamén facendo moitas referencias á intervención municipal. Eu aí tamén lles digo, vostedes, ora que teñen unha maioría, fagan o que teñen que facer, que é aprobar uns presupostos e tomar decisións para non ter tantos reparos e, polo tanto, non ter que estar facendo referencia aos técnicos, porque xa se encarga de facer referencia aos técnicos o concelleiro do alcalde, o alcalde de Democracia Orensana. Non é xusto que se lle este xenerando esta angustia aos placeiros. Non é xusto. Non é xusto que persoas que cumplen co seu día a día, co seu traballo, con esta cidade e que pagan o que a administración lles estableceu que tiñan que pagar, que se lles este xenerando esta angustia permanente, mantendo a dúda se van a ter que recolocalos outra vez en que non vai ser. É dicir, ao final, o alcalde bota a lengua a pacer, empeza a decir unha serie de cuestións que na vida van a pasar, pero que hai xente que a condiciona. Quer dicir, vostede ten que ter claro que como alcalde calquera cousa que diga vai influir na vida das persoas. Entonces, mida as palabras, aínda que lle coste, faga un exercicio para medilas, porque vostede condiciona a vida a xente como alcalde, igual que se pode centrar en presidir o pleno en vez de estar aí ao fallo de todo o mundo e vai a presidir moito mellor o pleno e non se vai a saltar tantas cousas como se saltou hoxe. Pero, ademais, vostede ten que medir as palabras e o que vai a decir condiciona a vida. Por exemplo, para un católico, señor alcalde, decir vostede que vai a pactar co demo é unha cuestión importante. E se o día seguinte se espeta nunha foto ao lado do obispo, pois é bastante importante tamén. E así sucesivamente. E agora está poñendo vostede en tela de xuicio o que vai pasar cos placeiros. E iso non é xusto. Non é xusto, porque para iso están as ordenanzas, para cambialas, para modificalas. E vostedes teñen maioría para facelo. Pero non ten por que vostede estar demonizando a alguén que simplemente defende o seu. E que no seu día os mercados existiron porque cumplían unha función social que siguen cumplindo. E, polo tanto, esta xente ten todo o dereito do mundo a vivir nesta cidade e a traballar nesta cidade. Non ten por que soportar os seus ataques de ira ou que queira, porque se non díganos que quere facer co mercado. Quero convertilo nunha estación termal, que quere facer? Que dicir, porque o mellor vostede ten outro plan para o espacio, dígano claramente, pero en todo caso non lle xenere esa angustia aos placeiros. Desde logo, desde Ciudadanos, e creo que o resto da corporación, estamos a favor da continuidade deste proxecto que remate o antes posible e aí o Partido Socialista esperemos que tamén en Madrid faga o seu traballo para que as cousas vayan ben. Gracias. Dice el señor Araujo que yo estoy al fallo. No, se che parece estou acerto. Cada vez que digades algo mal, non tenemos que resaltarlo. Digo yo, no, o sea, estoy al fallo. O sea, ahora mismo a resaltar vuestras incoherencias es estar al fallo, es que es el colmo. Bueno, pues nada más. Ahora va a concluir el debate Ana Morenza y después votaremos con el tema de la enmienda. Así que, Ana Morenza, cuando quieras. Buenos días de nuevo. Pepe, he leído textualmente el informe elaborado por el técnico responsable del procedimiento de contratación y lo único que he hecho es leer textualmente los datos y hechos objetivos que él traslada en un informe. Simple y llanamente. Con respecto a lo que vamos a hacer, ya lo estamos haciendo. Ya ha sido elaborado el informe para levantar el reparo emitido por intervención. Dicho expediente ya consta en la Secretaría de Pleno para poder ser levantado en el siguiente pleno. Ni que decir tiene que en el expediente consta la prórroga concedida. En el expediente consta la nota de prensa emitida por el Ministerio diciendo que la subvención está vigente. A mayores consta un informe elaborado por el jefe de gestión económica donde establece expresamente la aplicación presupuestaria con denominación Reforma y Rehabilitación de la Plaza de Abastos número 1 de Ourense figura un crédito autorizado por importe de 1.778.779 euros con 79 céntimos, precisamente la cantidad que se preveía gastar en el 2019. Al mismo tiempo, el 24 de julio se requirió a intervención que devolviera un expediente que tenía allí desde abril, que es la de la Dirección de Obra. Lo devolvió antes de ayer con informe desfavorable. Ya se está haciendo el informe para levantar
dicho reparo, o sea, dicha discrepancia, para poder llevarlo a Junta de Gobierno e iniciar lo antes posible la contratación. Es evidente que el dinero no se perdió el 31 de diciembre de 2016, como se dice en el informe de reparo, porque sería totalmente absurdo que se perdiera hace 3 años una subvención de X millones de euros y que el Ministerio no la hubiese reclamado. Vamos, sería totalmente absurdo que 3 años después siguiéramos teniendo el dinero en el Concello y que el Ministerio no lo hubiese reclamado. Pero es que a mayores, doña Juana, como buena noticia, con fecha 5 de agosto de 2019 ha tenido entrada la nueva prórroga. La anterior y la continuación de la nueva. Así de sencillo. Entonces, se concede un plazo de prórroga hasta octubre de 2020 para justificar la cantidad que correspondía al 2019. Lo sabe, tranquila. Hola. Sí, mire, varios temas. Obviamente, ya lo dijimos antes, nosotros gobernamos en minoría, no tenemos mayoría absoluta, y al gobernar en minoría lo que tenemos que hacer obviamente es ceder en muchos de nuestros planteamientos, igual que tendrá que ceder el Partido Popular. Si el Partido Popular intenta no ceder a uno de los planteamientos, pues mal vamos, igual que tiene que ceder el Democracia Sana. Con lo cual es normal que en muchos puntos que nosotros considerábamos que queríamos, nosotros ya no podemos cumplir el 100% de nuestro programa electoral. ¿Por qué? Pues no tenemos mayoría absoluta. Entonces el 100% es totalmente imposible cumplirlo. Respecto a este tema, yo creo que es un tema para mí filosófico. Yo lo sigo manteniendo. El Partido Popular mantiene otra postura y obviamente aquí llegamos a un acuerdo, vamos a votar conjuntamente. Tenemos una enmienda que vamos a votar ahora y obviamente todos los acuerdos que hagamos vamos a ir en sintonía con el Partido Popular y viceversa, obviamente, pero podemos tener cantidad de planteamientos totalmente distintos, sobre todo en ideología y filosóficamente hablando. ¿Cuál es mi planteamiento? Yo lo tengo realmente claro. Esto me recuerda totalmente al debate que hubo, creo que fue en el año 95, entre Florentino Pérez y Mendoza, que fue algo espectacular, del Real Madrid, lo tengo dicho varias veces. El Real Madrid había cobrado unos derechos de televisión anticipados y entonces se decía que al cobrarlos de forma anticipada que no se podían contabilizar como ingresos. Entonces había un debate entre los economistas que unos decían que sí y otros que no. Unos decían que sí y otros que no. Yo personalmente creo que no se pueden contabilizar como ingresos de ese año porque obviamente estás poniéndole un déficit a lo que es el fondo de comercio, estás produciendo un resto a los ingresos futuros del año, con lo cual no se deberían contabilizar como ingresos de ese año. No, sin embargo, en la contabilidad Hacienda los aceptó como ingresos de ese año. Esto es lo mismo. Oye, yo siempre dije y mantengo mi postura. Yo no miento, mantengo mi postura. Si a nosotros ahora se acaba de constatar que nos concede una prórroga, para mí se perdió y ahora nos lo acaban de conceder. Vosotros tenéis otra postura y el Partido Popular también. Podemos discutir lo que quiera, pero para mí claramente, si resulta que he tenido que ir a Madrid a hacer el trámite permanente y ahora viene concedida la prórroga técnica... No, persona, no habléis cuando estoy hablando yo. Señora Geitos, primera llamada al orden. ¿Vale? Después, si yo considero que tiene que hablar usted, le daré palabra, pero no hable cuando hablo yo. Entonces, yo lo mantendré siempre. Si nos han concedido una prórroga, es que la prórroga... Obviamente sí se había perdido, si no, no tiene sentido que te la concedan otra vez. Podemos discutirlo 1000 veces, es la postura que hablamos. Bueno, vamos ya a votar esta... Obviamente primero votamos la enmienda y después votamos la moción. Así que primero votaremos la enmienda del Partido Popular y de Democracia Orensana. Vale, a ver si me acostumbro. Si prospera la enmienda, ya no se vota la moción. De forma que vamos a votar la enmienda. ¿Votos a favor de la enmienda? ¿Sí o no? Sí, vale. ¿Votos en contra? ¿Abstención? Vale, pues entonces queda aprobada la enmienda sobre esta moción del PSOE, la enmienda del PP y Democracia Orensana. Bien, nos vamos ahora ya a las últimas 3 mociones. Es curioso que el señor Villarino ha roto sus vacaciones por venir a este pleno y de momento ha intervenido muy poco, realmente le estamos esperando, pero bueno. Esta moción es la 19.11. Acabaremos, yo creo que sobre las 3 de la tarde, lo digo para los que quieran planificar, es la 1 y pico. 3:30 me dicen, a ver, que lo digo yo ahora mismo. No, yo creo que a las 3 de la tarde hemos acabado. Vamos con 3:15, por ahí, luego hay ruegos y preguntas. Vamos ya ahora con el 19.11. Vamos ahora ya con el punto 19.11, que es moción del Grupo Municipal Socialista de medidas urxentes de rescate das infraestructuras municipais e de limpieza na cidade de Ourense. E esta vez sí, tiene la palabra el señor portavoz del PSOE, Rafael Rodríguez Villarino. Bueno, eu pregaríalle un poquinho máis de neutralidade nas súas intervencións, se usted di que non se fagan xuizos de valor. Todos facemos xuizos de valor, pero algúns son mellor feitos que outros. Por favor, retire xuizos de valor cando non teñan ningún tipo de coherencia nin veñan ao caso.
Quero dicir, ante todo, primeiro que me gustaría unha cuestión de orde, que gustaríame que se retirase a palabra roubar, dita por este alcalde, con respecto a todo o que estaba acontecendo cando falaba do Bloque Nacionalista Galego e cando estaba falando, ademais, desas cuestións con Eroski e todo o demais. Quero que retire esa palabra de aí, e senón habrá que ir a mirar se temos que ir aos tribunais por calumnias. Dito isto, tamén quero agradecerlle públicamente a que se instituíra esta emisión en streaming por un debuxante que fai paxariños, que ademais este debuxante que fai paxariños resulta que é vicepresidente da Deputación Provincial e que vamos pagar 400 euros por facer dibuixos de paxariños e rosas. Está moi ben, pode coller un micro, traer o trío Pachán e amenizarnos entonces ao resto da sesión. Dito isto, tamén quero dicir unha cousa con respecto das mulleres floreiro. Mire, o das mulleres floreiro en ningún caso vai por ningunha muller. Foi un tipo de comentario que fixen a raíz do que me dixo un ex concelleiro de Democracia Orensana, que me dixo literalmente: las mujeres las ponemos en las listas y después ya las quitamos. É solo para que cumplirlo el tema este de la ley de... Esta é cosa de la paridad. Claro, non doulle publicidade para que ninguén pique nesto e que non trague perda a súa dignidade. Con respecto ao tempo de uso, porque claro, eu que se digo tamén ao señor alcalde, eu tamén vou facer no meu tempo. Sabe como se acaba cas coaccións? E sabe como se acaba cos acosadores? Facendo público. E sabe o que ten que facer unha persona cando non é un cobarde? Recoñecelo. Pero cando é cobarde, se cala. E dice, ai, que idea ten, así se me ocurre. Non se xa cobarde, home, diga públicamente o que fixo. Teña valor, teña valor. Vou dicir algo máis. Cando eu fago non coa cabeza, non interprete, porque eu cando fago non coa cabeza é que, vendo o que temos aí enfrente, aí sentado, eu digo, Dios mío, este é o alcalde da cidade de Ourense. Cada barbaridade que escoito é que quedo máis asombrado. Como é posible que alguén así este resentando esta cidade? Pois mire, é posible por un pacto pro-voltarista que o sitúa vostede aí. E vou dicir algo máis, mire, cando falo de que vostede non ten talla, non me refiero a física, nin me refiero a deformación, non me refiero a intelectual, refiero-me a talla moral. Vostede non ten talla moral. Vostede é unha persona mendaz, de principio a fin, e ademais de unha persona mendaz, está rodeado, e isto para os demais, pos concelleiros e concelleiras que están aquí ao lado. Mirade, dicía Kant que a dignidade se ten sobre a base da autonomía. E a autonomía é cando unha persona non se compra nin se vende. Cando se compra ou se vende, perde a súa autonomía e, polo tanto, perde a súa dignidade. Se vostedes queren retirar a súa dignidade e manterse así, están no seu dereito. Pero se queren recuperala, xa saben o que teñen que facer. Ser autónomos. Ser autónomos e non estar baixo as garras dun pacto amoral. Baixo as garras dun pacto amoral. Bueno, indo á moción que nos trae o caso, por iso utilizo o meu tempo como queiro, esta moción ven a cubrir algo que esta cidade necesita, que é un rescate a todos os niveis. E só nos centramos nesta moción nunha parte nas infraestructuras e na parte tamén do que é limpeza de rúas, maleza e todo o demais. Bueno, aquí, señor Pepe Araujo, permítame que me dirixa a vostede tamén, ten parte do seu mérito nesto, sobre todo nas infraestructuras, porque vostede recordarase perfectamente cando eu varias veces lle dixen, por favor, arregle este, non vou poñer o nome do vial, porque xa reventei 2 veces as rodas do meu coche. E vostede arreglou nunha, despois non vou arreglar nunca máis. E así sigue a día de hoxe. As cousas están francamente mal. E no tema da limpeza, non é verdade o que dixe o señor alcalde, por como vai ser verdade calquera cousa des que el di, porque resulta que cando esta cidade baixou na súa cualificación nun informe precisamente neutral dunha organización que é da Organización de Consumidores e Usuarios de España e que é un montón de postos entrando no límite das cidades máis sucias de España, foi nos últimos 4 anos, sexa ou non sexa a mesma concesionaria que está ao fronte deste caso da limpeza. Por lo tanto, non engañe, non minte, non, simplemente reflicta o que é a verdade. Vale? E tamén quero dicir unha cousa de todo isto, que cando unha concelleira do Partido Socialista fala en castelán, porque se está intentando esforzar para falar en galego, polo menos se esforza, e polo menos, vostede non ten que chamarlle a atención de ninguna maneira a unha concelleira, non ten que chamarlle a atención por a lengua que utilice, usted sí que é o alcalde, e eu, neste caso, eu que falo con os meus concelleiros, eles van a intentar falar en galego sempre que lle sexa posible, se encontran naturais para facelo, e están facendo esforzos, Mire, na moción entrarei na segunda parte, porque teño tempo suficiente para facelo, deixarei, entre outras cousas, os seus xestos, as súas alusións, as súas faltas de respeto, non a nós, a cidadanía, con un comportamento que non é propio dunha persona que ocupa a cadeira municipal. El señor Villarino preguntó claramente, dijo, ¿cómo es posible que esta persona sea alcalde? Muy fácil, porque
6 de tus concejales votaron que no, cuando tú votaste que sí. Tú votaste a favor de que yo fuera alcalde en la votación privada que hiciste. Me dices que es algo que, ¿cómo se vende esto que fixemos nós? Un pacto totalmente amoral. Perdona, tú llegaste a aceptar este pacto amoral, incluso llegaste a aceptar una oferta de 3+1, que estuvieras de alcalde hasta las elecciones autonómicas y después te ibas a la Diputación, dejando a Democracia en la alcaldía 3 años. O sea que resulta que ese pacto al que tú estabas a punto de hacer, que el PSOE el Ciudadanos ya aceptaba, que vinieron a todas las reuniones del Hotel Princes, donde se hicieron las negociaciones, eso que tú aceptabas es amoral. Eso no es amoral si lo hacemos nosotros, pero si lo hacemos con el PP es amoral. Pero tú estabas dispuesto a hacerlo, señor Vilariño, dispuesto a hacerlo. Y respecto a la vergüenza, ¿sabes lo que da vergüenza? La vergüenza son los comentarios del colegio de compañeros tuyos de profesión de psicólogos cuando me dicen, Gonzalo, ¿es verdad lo que te dijo? Que se nota que estás mintiendo porque él es psicólogo y ve cuando la gente miente. Los tíos no se pueden creer esa frase que dijiste tú. No se la pueden creer realmente esa frase, que es realmente mítica, que los psicólogos realmente alucinan de cómo fue aquello, ¿no? Y nada más, vamos ya a la siguiente turno. Y señor Vilariño, es muy fácil, hombre, si le fastidia toda tu situación, tenías que haber negociado mejor. Lo siento, y controlar a los tuyos, porque lo mismo ocurrió con el tema de la compatibilidad. Tú diste la palabra delante de Ana Morenza, delante de Eloy Mojón, creo que también estaba Araujo, y delante mía, que ibas a votar a favor de la compatibilidad. Hombre, estábamos en la Junta de Portoloce, diste tu palabra. Después resulta que al final los 6 traidores tuyos del PSOE te dijeron que no aceptaban tu principio de autoridad. Yo creo que como líder, de verdad, deberías mirártelo, porque lo tienes que estar pasando fatal. Y máximo con la noticia que nos dieron de Santiago, que no vas a ser candidato y que te van a dejar como si fueras un pato cojo durante 4 años aquí. Y respecto a lo que decías, perdona, de mi compañero Armando Gea, o sea, tú, vamos a ver, yo no sé tú lo que entiendes por realmente estar atento, pero ¿desde cuándo el estar moviendo y haciendo un dibujo significa que no estás atento a lo que se dice? A lo mejor hay otros que están así, con la mirada como búhos, y eso sí que no están atentos. Yo prefiero una persona que esté haciendo así dibujos y atendiendo a todo, que una persona que no atienda nada, aunque esté así. Pero claro, a ti te gustan los formalismos. Lo que he dicho antes, como tú eres psicólogo, tú puedes llamarme de todo. Si lo llamo yo, digo, ¿pero dónde salió esta persona que solo insulta? Pero tú, como eres psicólogo, te está permitido todo porque eres universitario. Qué suerte tienes, hombre, por tener ese papel. Qué suerte tienes por tener ese papel. Bueno, vamos ya con el siguiente turno, que es del señor Luis Seara Fernández, del Bloque Nacionalista Gallego, que ya ha pedido la vez. Portavoz do PSOE, a ver, eu entendo que estamos nunha situación de bastante complexidade. Eu, cando souben que ia ser concelleiro, o primeiro que fixen foi un propósito de intentar vir aquí a este espazo onde reside a soberanía do povo a falar de política, sabendo, bueno, pues que é complicado. O problema é que se falamos do que a él lle interesa non falamos de política, e a min interésame falar de política e non de que a él lle interesa. Dito isto, tamén eu non son Bambi, todos temos un límite, podemos aceptar a crítica cando non é persoal, pero cando haxa que responder fareino con absoluta contundencia, xa o anuncio. En relación coa moción, bueno, a moción aborda 3 cuestións que a mí me parece que son de unha verdadeira relevancia a marxe de que ilustra e debuxa un panorama que eu creo que é evidente a todas as luces, que é o estado de deterioro do Concello, que ten moito que ver ca situación de parálise que vivimos nos 4 anos pasados e da que hai tamén responsables alícuotas desa cuestión. Falan, por un lado, do plan de emerxencias municipal. A min esta é unha cuestión que me parece absolutamente relevante e ata onde nós sabemos non existe plan de emerxencias municipal. Gustaríame que alguén me aclarara, ao mellor estou eu errado, porque estamos, insisto, a falar dunha cuestión de moita transcendencia. Fala tamén dun plan de contingencias contra os lumes, un plan de prevención. Esta foi unha decisión que tomou o goberno bipartito da Xunta no seu momento e que cuestión como tantas outras, cando chegou o Partido Popular ao goberno, deixou no queixón. Pero como da necesidade e virtude, logo da vaga de lumes do ano pasado, volveron a retomar o plan da idea de que, bueno, non debía de ser tan malo cando ahora o están a aplicar. E tamén falan do SEAGA.
unha empresa pública creada no seu momento polo Partido Popular, a que o BNG lle deu contido, creo que era ademais unha necesidade para o país, unha experiencia fantástica, porque non era simplemente facer traballos de limpeza de esbroza, sino que era moito máis facer traballos de infraestructura no ámbito rural, tamén nas parroquias do Concello, o que tamén, fíxate ti, despois de demonizar non sei cantas veces, tamén acaban de recuperar e pôr en valor, non? Bueno, e como as cousas de Palacio van despacio, pois as limpezas de matorral e visitación da Xunta, e FEGAMP, que queren levar a cabo, anunciaron hai pouco tempo a limpeza de 4.500 hectáreas dun total de 68 parroquias galegas, nas que están catalogadas como lugares de alto risco de incendio. Bueno, pois estaba previsto que o SEAGA fixera traballos de desbroce entre maio e xuño, pero aínda estamos agardando. O outro día, o señor Pumar, vou a dicir unha maldade, realmente é quen goberna. Vostede, señor Jácome, igual está convencido de que é o alcalde que o é, de facto, pero que é o que corta o bacalao. Non, non. Vostede forma parte dun tripartito, os grandes beneficiados dese tripartito, é o señor que se senta á súa dereita, que, por certo, non se desgasta en absoluto, e se lo va a papar. E fíxese o que lle digo, se lo va a papar. Vostedes, cando fixeron acordo co Partido Popular, non sei se mediron ben a curto prazo que eso podía ter algún tipo de beneficio, pero non calcularon os beneficios ou os perxuicios que lle vai ter a medio e longo prazo. O outro día o señor Pumar presentaba a bombo e platillo ese plan de limpeza en distintas zonas da cidade. Por certo, a empresa de Courense, que recolle o material producto da limpeza polas distintas rúas, o acumula nun contenedor e leva a saída da autovía. E gustaríame que fora hasta ali, porque dese contenedor caen lixiviados que caen directamente ao río, e podía tamén escoitar as persoas que están ali cos transportes de porta a porta, que se están queixando dos numerosos e frecuentes cheiros que se producen co acumulado deses produtos. E tamén nos gustaría que nos explicara a onde se levan e como se xestionan. Moitas grazas. Señor del Bloque, usted a mí me mina la moral, o sea, señor del Bloque Nacionalista Gallego, me mina la moral, o sea, llevan 3 horas o 4, ¿cuánto llevamos de pleno? 4 horas y pico poniéndome a parir, y ahora me acabo de enterar que yo no soy el que gobierna, que es el señor Pumar. Hombre, pues atáquenlo a él. Bien, de Ciudadanos, señor Araujo, perfecto. Cando quiera. Poderíamos facer unha xunta de portavoces a próxima semana como único tema da orden do día, ampliar os minutos de intervención, porque a parte dos propoñentes da moción entra vostede en escena a todo e entonces non dá tempo para contestar. Quer dicir, quedámonos aí como cortos. Si lle parece convocar a xunta de portavoces para modificar o tempo das intervencións. Aquí hai unha moción que mezcla moitísimas cuestións que poden ter unha conexión á vida municipal, pero no día a día da administración local van moi por separado. É certo que se precisa facer arranxos en moitos lugares do término municipal. É certo que a limpeza pode ser moi mellorable e que as zonas verdes poden ser tamén moi mellorables. Se tivéramos un presuposto, as cousas funcionarían mellor, por un lado. Se tiveramos un plan de limpeza aprobado, as cousas funcionarían mellor. Bueno, xa o temos, aprobaron onte en Xunta de Goberno un plan de limpeza. E se tiveramos como Concello un consenso de todos os grupos para facer modificacións presupuestarias e avanzar nas tramitacións, pois as cousas irían moito mellor. Pero vimos dunha etapa na que era moi complicado facer as cousas, estando en minoría. Digo porque como me tocou, xa que vostede me fai referencia a esos baches donde reventaba rodas do seu coche, vostede vende un concello pequeno e supoño que tamén sería difícil. De feito, foi alcalde 8 anos de Amoeiro. Cantos? 12 anos. Por exemplo, se me trae unha relación de que viales novos se fixeron no Concello de Amoeiro en 12 anos, cal foi a gran infraestructura do Concello de Amoeiro en 12 anos,
podemos calcular en proporción cal é o nivel de comparado con Ourense. O digo porque eu coñezo bastante ben o Concello de Amoeiro por ser o concello veciño, paseo por el, corro por el, vexo, e sei que se fixeron cosas, evidentemente, hai máis cosas moi interesantes, pero non recordo ningún vial que non estivera feito da etapa anterior, non recordo ningún. En un concello como Ourense ten que ser máis complicado, pero a mí non me toca defender eso. Borramos, pasamos do pasado da miña etapa de goberno e paso a este momento da oposición, pois para decirles que o que poñen aquí son obviedades, pero para eso temos que colaborar todos. En canto á limpeza, o pliego que se fixo no seu momento era para Cuenca. O pliego que redactou o Partido Socialista era para Cuenca, non era para Ourense, o sea, puxeron a cidade mirando para Cuenca. Entonces, pasaron varios anos, e vostede non ten a culpa porque non estaba, pero pasaron varios anos nos que empezaron con un servicio e empezaron a modificar un montón de cousas. De como empezou inicialmente a como está no día de hoxe, mudaron todo. Mudaron contenedores, mudaron rutas, mudaron todo o servicio. Pero non, na etapa do Partido Socialista, non asumiron que cada final de exercicio había que presentar un plan de traballo que ten a obriga a empresa de limpieza e o goberno tiña que aprobalo. Entón, foronse acumulando incumplimentos de aprobacións de plan de traballo, a vez que se iban facendo cambios e cambios e cambios e cambios. Entón, que pasou na etapa na que a mí me tocou lidiar con isto que se solucionou onte en Xunta de Goberno 3 anos e medio, que nos atopamos con que a empresa estaba facendo un servicio por o que non se lle pagaba, porque foi cambiado. Nos axustábamos o pliego e o que estaban facendo non se lle podía pagar. Descontábamos de anualidades de 180, 200.000 euros ao mes, 60.000, 90.000, e exixíaselle que se fixera, e a empresa decía evidentemente que non contrataba o persoal suficiente, polo tanto o servicio non funcionaba. E que fixemos? Traballar nese plan de traballo. Eu mesmo tiven millóns de reunións para facer ese plan de traballo, e agora o teñen aprobado, e o señor Pulmar se anuncia un plan de choque de limpeza, e a empresa xa pode contratar o persoal suficiente porque xa cobrará, supoño que cobrará, a cuota que ten legalmente establecida. Pero pasou todo eso, quer dicir que non vostede, que vostede non ten a culpa, non sei se estaba alguén no goberno, bueno, igual a señora Geitos, pero tampouco terá a culpa, pero pasou eso. O plan de traballo, vamos a debatir sobre o plan de obras despois, pero tamén ten relación con isto, quer dicir que, por certo, só o Partido Socialista estivo a altura, porque Democracia Orensana decidiu non apoialo, para atallar todas as deficiencias que hai no término municipal, tanto no rural como na cidade. Por iso que, bueno, aquí hai para todos, en ese sentido hai para todos. A mí non me gusta como está estructurada a moción, porque mezcla moitísimas cousas, incluído das zonas verdes, que tamén merece unha parte, pero en todo caso, se as mocións non son vinculantes e a esencia que a cidade mellore, desde logo nos vamos a votar a favor. Pero cada cousa é bo colocar a nosa. Moi bien. Señor Caride, Miguel Caride, de Democracia Orensana, representando al grupo de gobierno en este caso, va con su intervención. Gracias, alcalde. Bueno, estamos xa un pouco ao final da mañá e vamos a concentrarnos exclusivamente na moción, porque penso que debemos estar bastante cansos da longa mañá que temos. Como dice o señor Araujo, a moción plantexa tres cuestións distintas. Mistura tema de obras, mistura tema de limpeza rozas, plan anual de rozas, fala tamén de limpeza viaria. Pero aparte de que entendo que a moción mistura tres cuestións que non se deben misturar, penso que é precipitada. É precipitada porque, utilizando terminoloxía médica, xa que vostedes fan un diagnóstico, poñen aí nesas fotografías, non vou entrar eu no diagnóstico, porque sería malo discutir diagnósticos, porque eso querría dicir que non habría vontade de intentar poñer tratamento. Entonces, o que sí, partindo dun diagnóstico que hai que poñer un tratamento. E en medicina os tratamentos son de tres clases: simple medicación, cirurxía menor ou cirurxía maior. E para que o tratamento funcione hai unha cousa que se chama tempo. Nos levamos descontados os sábados, domingos e festivos desde que tomamos posesión e vimos a traballar aquí o primeiro día 17 de xuno, 38 días. En 38 días, evidentemente, hai que tomar o asiento, coñecer o funcionamento da administración, descubrir como funcionan as cousas e tomar decisións razonables e ordenadas.
Por eso digo que, cando ustedes utilizan a expresión procrastinar na súa moción, realmente non se está procrastinando nada, se está utilizando o tempo que é necesario. Pero que non lonxe deso é que prácticamente o que vostedes propoñen xa está en marcha. Nesos 38 días, puxemos en marcha prácticamente todo o que está aí. O único que non sabemos é cal é o traballo que temos que facer. Eu, como Concelleiro de Infraestructuras, sei perfectamente cal é o traballo que teño que facer. Eu, como Concelleiro de Infraestructuras, sei o que teño na Concellería para traballar e os recursos que teño para traballar. Eu tamén sei que estivemos esperando a que se fixere a liquidación do orzamento do exercicio do ano anterior para poder empezar a ter capacidade de gasto, para poder solicitar retencións de crédito, para poder adxudicar obras. Todo o trámite administrativo nestes 38 días está avanzado. Centrándonos na moción, fíxese ustedes o que piden. Primeiro, deseñar e implementar no prazo máximo de 3 meses un plan de choque dirixido ao acondicionamento e mellora das estradas, rúas, camiños, espacios públicos, identificando e primando o acondicionamento e rehabilitación destas infraestructuras, etc. Ben, dice, na elaboración do plan e da memoria correspondente verán participar as asociacións veciñais e os diversos grupos políticos, aprobarse en pleno, expoñerse á ciudadanía e executarse no prazo sinalado. Vamos, isto casi é redactar un plan xeral de ordenación urbana. Penso que para cando o seu plan dentro de 3 meses este aprobado en última instancia polo pleno, seguramente a meirande parte das obras do plan xa estarán feitas, porque nós xa estamos facendo. De momento, a cousa pequena, a medicación, xa estamos facendo. Non se ve, levamos 38 días, dos 38 días non empezamos o primeiro, tuvemos que tomar posesión. As intervencións, digamos, a cirurxía menor, que son aquelas obras que non requiren de contratación maior, a medida en que teñamos gastos, xa estamos empezando a facer. E temos 27 obras con proxectos redactados e o trámite administrativo completo para empezar a adxudicar setembro, mediados de setembro, final de setembro, tan pronto como teñamos capacidade de gasto cando a xestión económica nos permite dispoñer de créditos presupuestarios. Home, eu entendo que a oposición debe exigir no segundo turno falarei do tema de limpeza e do tema do desbroce, pero, home, son 38 días, o sea, nin nós, nin vostedes, nin ningún outro partido, o grupo, en 38 días pode curar o enfermo. O enfermo necesita tempo, e o que lles pedimos é tempo. Todo o demais é a priorismo, é adiantar un concepto ou un xuicio de valor de que non vamos ser capaces de facelo. Vamos facer. O que non lle podemos aceptar é unha moción no que o que pensamos facer nós en 2 meses, pois non lo estraguen pidindo que se faga un plan que se tarda en elaborar 3 meses. Vamos, ten pouco sentido a cousa, penso eu, vamos. Perfecto, pues vamos ya con el segundo turno. Y señor Rafael Villarino, por favor. Ben, non sei, o mellor a moción non é ben comprendida. Non estou dicindo que non o vai a facer o goberno, que non vai a facer este tipo de labores. Digo que son labores urxentes. E dentro das labores urxentes distínguense 3. Todas elas absolutamente imprescindibles. A primeira delas é a que se di inmediatamente, e as outras danse un marxe de 3 meses, pero que se fala delas é dunha cousa que por a que vexo non están acostumados, que se chama participación. Para diseñar algo non é que se ocurra a alguén e se poña a facelo, sino que nun goberno democrático, nun goberno avanzado, o que se fala, nestes casos, como cando se fixo o famoso plan de obras, é poñerse de acordo coa veciñanza, poñerse de acordo con grupos políticos, poñerse de acordo despois, tamén os da oposición. E con eso deseñar un plan de actuacións. En un caso, cando falamos, por exemplo, do plan inmediato, que é o que ten que ver co plan especial de incendios e todas esas cousas que se le han pedido tantos anos e que nunca se fixeron, trátase nin máis nin menos que de facer algo inmediatamente. E máis, mire, eu estuve nun concello de 12 anos e nos facíamos isto e planificábamos inmediatamente, claro, cada unha a súa escala, aquí tamén hai a escala, e nos día a día, a través das redes sociais, con os nosos propios traballadores, enseñábamos o Estado antes e despois a toda a ciudadanía. Antes e despois, é comprobable, está nas redes sociais. E iso é comunicar. Nós o que pedimos é, porque eu dedícome tamén profesionalmente á avaliación, sin unha avaliación previa non se fai nada despois. Vos non tedes, vostedes non teñen feito nin a diagnose. Fai falta unha diagnose antes de intervir. E esta diagnose debe ser compartida. E ser compartida quere decir que hai que ter claro onde se vai intervir, con que criterios e despois dotalo orzamentariamente. Claro, o que non pode ser é que as cousas despois de 38 días aínda estén peor do que estaban.
E iso é a realidade, porque, por exemplo, eu outro día estuve na rúa falando con, bueno, neste caso, co responsable, co concelleiro responsable, o señor Pumar, do tema da limpeza, dixenlle que estaba moi ben, así a priori e tal, pero visto o resultado despois non está tan ben. A proba está no que estamos vendo aí. A proba está en que hai lugares, por exemplo, a rúa do Dr. Fleming e algunha outra, que resulta que unha das cuestións que había que facer era limpar pintadas e había que adecentar todas esas partes. E despois de pasar por aí, o único que se fixo foi un baldeo. Nin sequera se limparon nin os registros, nin se quitou nada do que estaba aí. E aparte de todo eso, esa impresión non é só miña, non é só miña. Hai máis xente que ten a mesma impresión. Por exemplo, mire, isto que lle vou enseñar agora está no Facebook do señor Jesús Vázquez Abad. E dice, con un me gusta, o que dice un tal Manuel Fernández Pombo, que dice: antes era don Jesús Vázquez Abad el responsable de esto, ¿y ahora quién es? Qué fácil es criticar y después todo sigue igual. Acceso al tinteiro. Claro, eso dino vostedes mismos, non o estou dicindo eu. Entonces, algo falla. Nos estamos ofrecendo a nosa disponibilidade para participar. Mire que somos a oposición, pero nos decimos, nos queremos participar e nos queremos contribuir. Nos queremos contribuir. Nos queremos, claro que sí, facer que as cousas se fagan canto antes, pero non enterarnos despois cando se publique como se fixeron todas as cousas sin ter en conta a ninguén. E ninguén son asociacións veciñais e grupos políticos. Os grupos políticos estamos para algo, para fiscalizar. Nós non podemos fiscalizar o que non sabemos que se está facendo, nin sabemos como se está avaliando. E cando temos a oportunidade de avalialo, vemos que está igual que estaba, ou non está feito. Igual que estaba, refírome ao tema de limpeza de rúas e todo o demais, e os desbroces están igual ou peor que estaban. Compre dicirlle a que lugares hai que ir para ver como están as cousas. Pode poñer un exemplo. Pode usted coller todo o cauce, por exemplo, do Barbaña no tramo urbano, que é competencia municipal. Eso é un bosque intransitable, sin contar todo o demais. É dicir, estamos nunha situación que implica, por unha parte, por iso vai en tres partes, unha accións inmediatas, que non pedimos máis que se nos diga cal é o antes ou despois da planificación prevista, e outra é a parte a 3 meses, que ten que dicir, estas son as actuacións, este é a diagnose, e este é o que se vai a facer, é con coñecemento público. Se iso é unha cousa excesiva, a mí non me parece. E penso que, ademais, que é unha labor que nos facemos encantados, contribuir. Perfecta sincronía, señor Vilariño. E agora, un segundo, por favor, Luis Seara Fernández, del Bloque. Nada, moi brevemente. Hai que distinguir entre urxente e o importante. Estamos falando dunha cuestión urxente que, ademais, digamos, nas prioridades das veciñas e veciños é a primeira cuestión que poñen en riba da mesa. Bueno, eu non sei se ten que ser en 30 días. Eu suelo ser unha persona bastante generosa, entón vamos a agardar algún tempo máis a ver se realmente empezan a cambiar as cousas. O que sí que é certo é que eu, ato de agora, e aínda que sexa unha visión subxectiva, o que vexo desde logo non me agrada e non creo que cambiara absolutamente nada respecto de hai algún tempo. Non sei se xa empezaron cas medidas de choque, se van a empezar xa como anunciou o Goberno. O que sí sei é que o que se está facendo é unha cuestión estrictamente cosmética. Hai moitos vehículos pola rúa, pero que en moitos casos o único que fan é esparecer a suciedade cas mangueiras máis que outra cousa. Nada máis. Si quiere pedir voz el señor de Ciudadanos, José Araujo, por favor, cuando quiera. É certo que 38 días, como decía o señor Caride, non dá para moito, hai que asentarse e demais. En ese sentido, nós, por lo menos, estamos a darlles esos días de gracia, esos 100 días de gracia, porque nos parece o máis sensato e o que hai que facer a un novo goberno. Evidentemente, se hai algo que chama moito a atención, pois o preguntamos, como xa o fixemos. Tamén teño que dicir que non nos contestan o que preguntamos, pero en todo caso sí que queremos llegar ese marxen de maniobra. Pero bueno, 38 días, aínda que dan para pouco, pois vostedes conseguiron, o seu grupo, o goberno, poñer a temblar o mercado de abastos. En 38 días non está mal, a poñer aí os placeiros en jaque. En 38 días insultan varias veces aos funcionarios. En 38 días cargáronse o programa de verán da Concellería de Cultura. A cidade non ten dereito a ter unha programación de verán,
que estaba programada e vostedes deciden encargarse porque a política cultural de Democracia Ourensana xa sabemos que e isto vai dar para moito, para os que paguen, o resto da poboación non ten dereito a participar na actividade cultural. Por iso que 38 días dá para bastante. Visto así, dá para bastante. Evidentemente, vostede non ten medios na Concellería ou dispón de moi poucos medios e como o seu alcalde lle siga azuzando os técnicos, pois algún, non sei, igual hasta colle unha baixa por depresión. E, por lo tanto, vai a ter menos medios. Eu penso que no seguinte debate que vamos a ter do plan de obras se poden tocar moitas das cuestións das que aquí se fala. O que pasa que o debate do plan de obras vai, por lo menos desde o noso punto de vista, como propoñentes, vai dirixido a aquela fórmula que existía de poñer de acordo as asociacións de veciños, porque nos consideramos que unha asociación de veciños é quen mellor coñece o seu territorio e a que pode plantexar a cuestión que precisa o seu territorio. Pero tamén é verdade que hai outros viales, e supoño que se referiría vostede a eso, que se fixe unha modificación de crédito no pasado e se puxo en riba da mesa que había que arreglar rúas como Nuestra Señora de la Saínza, que é necesario, ou arranxar Bedolla, ou arranxar unha serie de viales que a maiores había que facer do plan de obras e que non descoñezo en que estado están, non sei se vostede nos poderá contar algo. Tamén había outros proxectos interesantes como o campo da festa de Velle, que xa estaba o proxecto redactado, só precisábamos facer a contratación. Descoñezo tamén se vostede nos vai a facilitar esa información. En todo caso, por a nosa banda, todo o que podamos aportar, pois se fará. Simplemente apostillar algo que dice de las noites de verán. Básicamente eran en torno a 25.000 euros que nos hemos ahorrado y efectivamente se estaban produciendo ahí durante 4 noches unos eventos los jueves a la noche, en la noche de verán, y nosotros hemos constatado que la afluencia que tenían era realmente escasa, unos 50 espectadores. Hemos hablado con los hosteleros de la zona, de Alpaz de San Martín, y nos han dicho que realmente iba muy poquita gente, pero además tenía un problema, y es que el palco allí pues quedaba muy feo para todos los turistas que venían a ver las escaleras de la catedral y la catedral desde esa perspectiva, que realmente no era interesante, ¿no? Con lo cual hemos decidido ahorrar esos 20.000 euros y realmente reenfocar el año que viene en hacer algo cultural que tenga impacto, no que vayan solo 50 personas como la banda de música que iban 4 gatos. Pero fue curioso porque una vez yo estaba andando por la zona y escuché música. Y dije, pero si se habían cancelado las noites do verán, estas que costaban 20.000 euros, ¿qué hace ahí esa música? Íbamos a morar y era tocar un grupo de 4 personas que estaban pidiendo en la calle. Y hablé con los hosteleros y me dicen, tienen 3 veces más gente que las que se hacían aquí el año pasado, los que pedían en la calle. Tocaron, recogieron y se fueron luego a hacer otra doble actuación, doble sesión a la Plaza Mayor. Con lo cual, fíjese, amenizaron más y a coste cero. Vamos ya con la última intervención, señor Miguel Caride, cuando quiera. Sí, gracias. Todas as obras que acaba de citar o señor Araujo están entre as 27 que se van a adxudicar, a licitar tan pronto como dispoñamos capacidade de gasto. Todas as obras das que falamos son obras que foron consensuadas cas asociacións veciñais e que son fruto da participación da que vostede fala. Todas as informacións que se poden facilitar, para iso hai o que se chaman xuntas de área que van a funcionar inmediatamente. Moitas destas obras foron informadas directamente ás asociacións vicinais que pasaron ou ben pola alcaldía ou ben directamente a través da Concellería de Infraestructuras. Ali estiveron representantes. O que falo eu nos termos en como está a moción. Igual eu entendína mal, pero tal e como está plantexada de diseñar e implementar un plan de obras, eu o que entendo que non hai que ser excesivamente burócratas, o que hai que é facer as obras. É dicir, unhas fochancas, chancas, como dicen vostedes na súa moción, o que hai que ir a arreglala, non hai que esperar a nada máis. Hai que tratar Claro, pero todas esas hai que identificarlas, hai que dispoñer de personal. Temos un problema que antes hubo aquí, un dos puntos a debatir era cuestiones de personal. É dicir, temos dificultades, temos realmente a Concellería de Infraestructuras, e eu acabo de chegar, fai 38 días, nin 38, porque non cheguei ao día 17 ali, ten
unha carencia de personal tremenda, estamos en cuadro, temos muitísimas dificultades. Entón, primeiro temos que organizar o servicio, temos que organizar o traballo, poñer en marcha todo isto. Entonces, todas esas obras inmediatas estamos intentando atendelas xa, non fai falta facer un plan, dicir, non, xa sabemos o que hai que facer, as obras hai que facelas, arreglalas. As intervencións medias que teñen un coste un poquinho maior, bueno, pois que non precisen de licitación como obra maior, bueno, pois trataremosla de facer na medida en que dispoñamos tamén das partidas orzamentarias, porque evidentemente a estas alturas o orzamento vaise agotando. E, polo que refere á obra maior, pois temos que levar uns procesos de licitación cos seus trámites. Neso estamos facendo. E eu penso que identificar as obras identifícase percorrendo a calle. Outra cousa é que a maiores deso, unha vez que afrontemos todas as reparacións necesarias, pois plantexemos obras de novo cuño nos que sí teremos que sentarnos cas asociacións vicinais ou con os propoñentes, as ideas cos grupos políticos. Evidentemente estamos abertos a recibir calquera tipo de proposta, pero tal e como está diseñada aquí esta moción, se están falando de uns procesos que, en certa maneira, entendo que complican un pouco a operatividade. En cuanto se está semindo o tempo e non falamos do desbroce e da limpieza, o concelleiro, para non robarme máis tempo, vou facer miñas as explicacións que fixo o concelleiro señor Araujo en canto co plan de limpieza. O plan de limpieza se está efectuando nestes momentos, aparte do que se vai a facer a partir do 1 de setembro, e, bueno, os resultados habrá que esperar. Penso que a moción, insisto, tal e como se está planteando nestes momentos, sinceramente, digo, desde un punto de vista, fin, sin ter por que replicarlles a vostedes, nin criticarlos, ao contrario, está no seu dereito, é un pouco precipitada. É dicir, non houbo tempo de poñer a maquinaria a funcionar. Non houbo tempo. Isto non é Amoeiro, isto é Ourense. É unha cidade complicada. É unha cidade complicada. É unha cidade, como vostede dixo antes, de 105.000 habitantes, e unha cidade que ten. E temos uns problemas estruturais dentro do Concello, de personal, etcétera, etcétera. Muitísima xente de baixa, e con todas esas dificultades estamos traballando. Home, se a volta de 3 meses a situación sigue sendo a mesma, pois teñen todo o dereito do mundo para pedir que dimitamos, por suposto. Pero nestes momentos, vamos, é dicir, un fallo que pode, ten un cerebro, 2 maus e 2 pés, e non ten máis. Ojalá fora un superhome destos que ven das galaxias e tuvera a varita mágica para poñerse a arreglar todo. Hai que ter un pouco de comprensión. Gracias. Bueno, pues nada más, vamos a proceder a la votación de esta moción, pero yo creo que es importante volver a resaltar simplemente un párrafo en los que el Partido Socialista en esta moción lo que nos está pidiendo para llevar a cabo, y dice lo siguiente, ¿no? A información das rozas realizadas, ¿no? A la hora de hacer las rozas realizadas, en caerbas y todo eso, incluyendo, tienen que tener fotografías del estado anterior y posterior y que sean diarias. Es decir, cuando se va a desbrozar algo, fotografiar algo, cortar unas ramas que están mal, lo que piden no es ya que se corte y sea decente, piden que se saquen unas fotos del antes y el después y que se publiquen en las redes sociales del ayuntamiento. Nunca vi... Estos son los que a mí me llaman ridículo. Estas personas. Es espectacular. Quieren el antes y el después de cada rama y que se publiquen en las redes sociales. Yo creo que esto es ya para enmarcar de uno de los... va a estar en el top 10 de las aberraciones del PSOE en este mandato. Y voy a decir un dato espectacular. Esto me recuerda a una persona espectacular, que era un Rayman, le llamábamos, ¿no? Con memoria de estas fotográfica. Y entonces una vez le encargaron en su casa que le podara los árboles. Y le dijeron, y él le trajo luego un folio detallado de lo que había hecho. Era una persona con memoria fotográfica. Y le puso, toma, ya hice lo que me mandaste. Y le puso, ramas cortadas 875. Le iba diciendo todo lo que iba a hacer, ¿no? Pues esta persona igual, o sea, el PSOE, ¿no? Quieren una fotografía del antes y el después y publicar en las redes sociales. Es algo realmente espectacular. Por favor, no hable cuando estoy hablando el alcalde. Le pido que no hable cuando está hablando el alcalde, ¿no? Señor psicólogo, que es profesional usted, hombre. Bueno, pues nada más. Vamos entonces a proceder a la votación de esta moción. ¿Votos a favor? ¿Votos en contra? Y abstención 0, con lo cual repetimos la votación para que decida el voto de calidad del alcalde. ¿Votos a favor? ¿Votos en contra? Perfecto, queda rechazada la moción. Y nos vamos ya con las últimas 2 mociones. Y esta sería ya una moción que tiene cierto grado de similitud con una que se debatió anteriormente, aunque no es exactamente lo mismo. 19.12 es una moción del Grupo Municipal de Ciudadanos en defensa del colectivo LGTBI y una solicitud de condena de lo acontecido en Madrid en los actos del orgullo. Pues supongo que la va a defender el señor Araujo. Supongo bien, serán 5 minutos y muchísimas gracias. Gracias, señor alcalde. Muy brevemente, porque ademais, como vostede ben di, xa tocamos algunhas cuestións
relacionadas con isto na moción anterior. Nos esta moción que presentamos, a intención que tiñamos de entrada era que fixéramos unha declaración institucional. De feito, solicitamos unha xunta de portavoces para facer unha declaración institucional e non houbéramos trasladado isto ao pleno. Quero dicir que o sepan, porque seguramente o descoñecerán, porque esa xunta de portavoces nunca se chegou a convocar. Polo tanto, trasladamos a petición para a súa aprobación en pleno. Isto ben provocado, como todos vostedes saben, debido a todo isto. Nos pide o partido que presentemos esta moción como unha especie de reivindicación de dereitos en todos os concellos onde Ciudadanos ten representación, e deriva da pasada manifestación da Festa do Día do Orgullo Gay, onde representantes de Ciudadanos sufren agresións por parte dunha minoría en base á súa participación activa na manifestación. Hai que decir que todo isto é provocado porque dentro do que é a organización do Día do Orgullo hai, entendo que varias organizacións que participan no desenvolvemento dos actos e algunha delas decidiu de alguna forma boicotear a Ciudadanos en base a que non están de acordo, pois eses colectivos non están de acordo, pois supostamente co posicionamento deste partido político, e polo tanto deciden que non participen na manifestación e de algún xeito provocan a ira e o odio de algúns, digo que a xente que este ali fora así, sino que duns cuantos, as agresións chegan a ser físicas incluso, non? E incluso ten que participar a policía para facer un cordón de seguridade para retirar da manifestación a representantes de Ciudadanos que les dixeron que querían estar ali porque tiñan todo o dereito a estar ali e porque levaban un montón de anos ademais participando en esta manifestación. Isto conectámoslo co respeto, pensamos que se debería denunciar e, polo tanto, plantexamos unha proposta para a súa aprobación, que se están de acordo, pois sairía por unanimidade ou tamén lles digo que vin que presentaron unha emenda a Democracia Ourensana e o Partido Popular. En todo caso, como que se busca precisamente denunciar, somos do máis flexibles para que o tema saia adiante. Descoñezo tamén cal é a postura do Partido Socialista, porque digamos que en medio de toda esta polémica tamén hai as declaracións do ministro que se entende que de algún xeito non só ven a minorar o problema, sino que o agranda cunhas declaracións que fai. Pero aquí creo que se estamos e se seguimos no discurso de que é unha cidade tolerante, eu así o penso, como Ourense non temos por que meternos en estos fregaos. En Ourense simplemente denuncialo, así que se o Partido Socialista tivera ben apoiar a moción que presenta Ciudadanos, apoiaríamola así, ou do contrario aceptaríamos a emenda que fai o Partido Popular e Democracia Ourensana. Gracias. Moitas gracias. Ten a palabra agora o Bloque Nacionalista Galego. Ruth. Moitas grazas. Que pena que se ausentara o alcalde. Simplemente quería aclarar respecto ás piscinas de... antes de intervir aquí, das piscinas de Oira, que o Partido Popular deixaras prácticamente abandonadas e o que fixo aquel goberno foi facer o que puido facer naquel momento e ben feito está. E ben sabe Mario Guede que aquelas... Non está de acordo, No, aquelas piscinas saíron a... buscouse unha empresa que pudera encargarse do arranxo delas e vostede decía que non iba a aparecer ningunha empresa que pudera facerse cargo dese arranxo e ao final sí que apareceu e esas piscinas volverán para o Concello. Bueno, respecto a esta moción que trae Ciudadanos, que é unha moción que ven dende Madrid, que ni siquiera se molestan en traducir, falan de algo que aconteceu en Madrid que nada ten que ver con Galiza ou con Ourense, onde os colectivos LGBT tiveron o seu día do orgullo, celebrárono e non tiveron ninguna polémica, cando poderían ter traído o mellor, era aproveitado para traer outra moción
pois máis importante, penso que bastante temos na cidade, cos problemas que temos e cos que temos que facer e traballar aquí na cidade, como para preocuparnos no que lle pasa a Rimadas en Madrid. Penso que é algo que nos temos que poñernos a traballar no que pasa no Concello de Ourense ou no que pasa aquí en Galiza, non co que lle pasa a Rimadas en Madrid. E pedimos a retirada desta moción. Ben, moitas gracias. Ten agora ao turno Eugenia Díaz Abella polo equipo de goberno. Dale, por favor. Ahí. Gracias. A ver, dale. Gracias. Bueno, hemos hablado largo y tendido de este tema. Yo quiero aportar solo unas pinceladas. Como ustedes conocen, la libertad de expresión y manifestación no son derechos cualesquiera, sino derechos fundamentales recogidos en la Constitución y en tratados internacionales. Pues bien, todas las distintas y plurales sensibilidades que se reúnan enarbolando una bandera multicolor y que lo hagan con el fin claro y nítido de la defensa de la igualdad y no discriminación del colectivo LGTBI, condenando sin excepción la violencia de género, creemos no deben ser objeto de exclusión, pues la finalidad que nos une no debe separarla argumentos pueriles como el yo mejor que tú, yo antes que tú. Porque la bandera arcoíris es un símbolo que no se mide por la intensidad de sus colores, sino por lo que significa. Las asociaciones civiles y partidos políticos debemos reflexionar. Los colores simbolizan diversidad, pretenden visibilizar y que los heterosexuales enarbolen la bandera es el mejor reconocimiento de esta lucha. Por ello, desde el Gobierno entendemos la presencia de ciudadanos en la manifestación de Madrid. Esto no puede ser cuestionable. Ni duda, ni podemos tener suspicacias, ni mucho menos. Por eso planteamos esta enmienda, que paso a leer, y queremos que la redacción final sea que o Pleno do Concello de Ourense súmase á declaración institucional da FEM con motivo do Día Internacional do Orgullo LGTBIQ, reiterando o noso compromiso co principio de universalidade dos dereitos humanos, rexeitando calquera tipo de discriminación por razón de orientación ou identidade sexual ou de xénero, e condenando calquera tipo de violencia que teña por orixe a orientación sexual ou a identidade de xénero. Así mesmo, condenamos todas aquelas declaracións ou actos de odio, violencia ou acoso que se produciron con motivo da marcha do orgullo gay en Madrid, apelando á responsabilidade de todas as formacións políticas para que no futuro se evite a apropiación partidista deste evento. Nos propoñemos que sea aprobada esta enmenda por todos os grupos deste Concello. Moitas gracias. Segundo turno de intervencións por parte... perdón, señora Conchi, ten a súa lelle, por favor. Gracias por lo de Conchi, Jorge. Sí, por el cariño que tenemos. Exactamente. Gracias. Bueno, alcalde que no está, concelleiras, concelleiros, bos días a todas y a todos. La igualdad en democracia no es una opción, es un derecho. Y por eso es una de las grandes obligaciones que se debe de tener para servir a las personas y para preservar nuestro modelo de convivencia. Debemos, como políticos, trabajar con ahínco para que nuestra sociedad sea abierta, diversa e incluyente. Un país en el que las personas puedan vivir simplemente de acuerdo a su identidad y tengamos asegurado todos vivir en ser y amar libremente. Por eso debemos defender y estar orgullosos de nuestra diversidad. Los avances producidos en derechos y libertades con gobiernos del Partido Socialista son a estas alturas innegables e incuestionables. Promulgamos leyes en defensa de la dignidad y la prohibición de toda discriminación. Fuimos quienes de conseguir el matrimonio y la adopción para personas del mismo sexo con todos los derechos, acceso a la reproducción asistida, cambio de la memoria registral al sexo de las personas, reconocimiento de la filiación de sus descendientes. Y todavía queda un largo camino, claro que sí. Pero estamos en la senda de la lucha por los derechos y libertades de la diversidad sexual, de género y de familia. El Partido Socialista nos sumamos en las conmemoraciones del Día del Orgullo, el 6 de junio, como hemos hecho siempre.
Un día que es también para poner en valor esas primeras luchas y el papel de todas esas personas, algunas conocidas y otras muchas anónimas, que fueron pioneras en conseguir la derogación de leyes de discriminación por orientación sexual e identidad de género. Lo que motivó lo ocurrido el día 6 de junio, el día de la manifestación de la conmemoración del Día del Orgullo, tiene que ver con que algunos sectores políticos lo que proponen es una involución en el reconocimiento del derecho y la igualdad, o sea, un retroceso en la defensa de la dignidad y de la memoria histórica del colectivo LGTBI. Hay que explicar el contexto. Por supuesto que estamos en contra de todos insultos o actitudes violentas, pero el contexto fue: las personas que organizaban esta manifestación era COGAM y la Federación Estatal de Lesbianas, Gays, Transexuales y Bisexuales. Y desde el 21 de mayo enviaron un correo electrónico a los diferentes grupos políticos en Madrid, al PSOE, Podemos, Más Madrid, Ciudadanos, Partido Popular, para indicarles que era necesario la firma y el compromiso de llevar a cabo unas políticas que tienen que ver con los derechos y libertades del colectivo LGTBI, ¿no? Eso es lo que se pidió, además del manifiesto, y había que firmarlo. Y ustedes, Ciudadanos ni el Partido Popular, y no hay que decir el señor Abascal, no firmaban ese compromiso. Al no firmar ese compromiso, no se les impidía acudir a la manifestación, pero sí participar en la pancarta y en la carroza. Y ustedes, bueno, digo por el partido, el señor Rivera envió un comunicado a prensa que sirvió de alguna manera como provocación, en el que decía: no sabemos si nos han expulsado o no, pero me remitimos a este comunicado porque no se puede expulsar a las personas LGTBI liberales o progresistas del Día del Orgullo. Expulsarlas es traicionar su esencia. No se expulsó a las personas, se le dijeron a los políticos, a los representantes políticos, que si no firmaban ese decálogo de 10 medidas, que no acudieran. Eso fue lo que pasó. No a las personas liberales o neoliberales o que quieran acudir a la manifestación. Incluso ustedes si querían acudir a la manifestación de otra manera. Y en cuanto a traicionar la esencia es pactar con un partido como Vox, de extrema derecha, y esto se lo digo tanto al Partido Popular como al Partido Ciudadanos, de extrema derecha, que lo que va es en contra de los derechos y libertades. Eso no quiere decir que los hechos que ocurrieron estarían bien, pero desde luego es cierto que no se puede predicar una cosa y luego hacer otra totalmente contraria. Pero es que en ese decálogo de 10 medidas, el decálogo decía cosas como... Claro, la primera es la que les disgustaba, que decía no valerse de los votos de un partido que defiende la ideología de extrema derecha. Pero la segunda eran 10. Derechos y cumplimiento de las leyes autonómicas relativas en LGTBI, fobia y las personas trans. Implementar la PrEP, la profilaxis y la exposición en la Comunidad de Madrid. 4. Trabajar por cumplir el objetivo de la ONU-SIDA. 5. Promover acciones y medidas encaminadas en prevenir y erradicar el acoso escolar y las personas LGTBI. 6. Llevar a cabo políticas efectivas de acogida a las personas LGTB, refugiadas y solicitantes de asilo. 7. Creación del LGTB de Madrid. 8. Desarrollar políticas efectivas para lograr la inclusión en plena de las personas mayores en plena de derechos y libertades. El 9. Fomentar el respeto y la inclusión a la diversidad en el deporte. Y el 10. Promocionar acciones culturales y artísticas. ¿De verdad creen ustedes que este decálogo era para no firmar? Ese es el motivo y ese fue el contexto. Nada más y moitas gracias en mi primera intervención. Muchas gracias. Tiene la palabra, segunda intervención, el proponente de la moción, en este caso, Pepe Araujo. Gracias, señor alcalde. Bueno, por lo que vexo, o Partido Socialista non vai votar a favor, por lo tanto, asumimos a proposta que fai o Partido Popular e Democracia Orensana. Eu teño que dicir a doña Concha que eu non me quero ir tan lexos, non? Pero en esa línea argumental eu podo dicir a vostede, integrante do Partido Socialista, que están a pactar con aqueles terroristas que asesinaban os seus militantes no País Vasco. E están asumindo con eles gobernos, que é unha auténtica barbaridade. Se iso non é traicionar, pois cuidado, En todo caso, Ciudadanos en España ao final é un muro de contención precisamente contra partidos como Vox que pretenden implantar medidas contra os dereitos dos homosexuales e do colectivo LGTBI e donde están os pactos, Ciudadanos se nega hasta que retiran esas cuestións. Eso sí que é defender os dereitos. Pero en todo caso, a mí me parece un error por parte do Partido Socialista que se queira apropiar
da defensa dos dereitos do colectivo, porque é certo que foi o Partido Socialista quen defendeu a lei de matrimonio homosexual, e eu podo decirlle que eu salín públicamente a defender esa lei, pero a xente non está vinculado á cuestión ideolóxica, á cuestión sexual. Quer dizer, un non por ser homosexual xa ten que ser do Partido Socialista ou ten que ser de nada que ver. Asegúrolles que non ten absolutamente nada que ver. E o Partido Socialista, como os outros partidos, teñen unha historia. Eu podo lle decir que Felipe González creo que gobernou máis de 13 anos no Estado, non? A Constitución recolle nosos dereitos e Felipe González veu despois. Estuvo máis de 13 anos gobernando e durante 13 anos gobernando o Partido Socialista, os homosexuales non tiñan ningún dereito neste país, absolutamente ningún dereito. Eu podo lle decir que a un concelleiro do Partido Socialista desta corporación fai moitos anos, os seus propios compañeiros o chantajeaban por a súa orientación sexual. Isto pasou aquí neste concello fai nada con un compañeiro seu do Partido Socialista por outros compañeiros que o intentaban menospreciar por o feito de ser homosexual. Por iso lle decía que a cousa vai evolucionando, pero para todos, porque chegou Zapatero que recolleu esos dereitos, pero que antes estiveron máis dunha década o Partido Socialista sin recoller ningún dereito. Polo tanto, o colectivo, sobre todo aqueles que tiñan a esencia do defensa dos dereitos, os que organizaban as manifestacións en Madrid e en outras cidades en base a cuestións moi siniestras que pasaron en América, concretamente en Nova York, que como nace esta marcha, saían á rúa independentemente de quen gobernara, que en algúns casos era o Partido Socialista, e a risco de que os apedrearan, de que os insultaran e de que tal. E esa xente sí que era tolerante, porque iba por diante coa bandeira, gracias a eles, hoxe temos nos moitos dereitos. Algún militante do partido, que logo foi militante do Partido Socialista, como o propio Pedro Cerolo, que na súa etapa de activista peleou por os dereitos e tuvo que recibir, a pesar de ser unha persoa moi influente en España, o acoso dunha parte importante da sociedade. Por iso que é un error, eu penso que o Partido Socialista debería mudar ese posicionamento de intentar acaparar e, sobre todo, que cada un vai onde lle dá a gana a manifestarse, e yo hablo en gallego e en castellano. Eu, se alguén se ten que retirar, sería o Bloque neste caso, porque dígolles que despois da intervención que fixeron antes dicindolle a Policía Local de aquí que hai que facer unha especie de decálogo para unha cidade na que non hai agresións, que me digan a min que teño que retirar unha moción que vai precisamente deste tema, me parece un insulto á inteligencia. Un insulto á inteligencia. Ben, gracias, señor Pepe Araujo. Ten a palabra por parte do Bloque Nacionalista Ruth. Non hai intervención. O que sí é unha cuestión de orden. Gustaríame saber se é unha solicitud formal da retirada da moción ou non. Porque dixo vostede na súa intervención xa está debatida, non... Non, independentemente de que este debatida, é unha solicitude, se é unha solicitude formal conleva unha votación de retirada ou non. Non fai falta votar. Vale, pois moitas gracias, entón. Por parte do Partido Popular, neste caso agora, Eugenia. Perdón. Aí. Podes empezar, por favor. Bueno, está todo dicho. Agradecemos que se recoja la enmienda y solo pedir nuevamente que no politicemos, no nos dividamos, que hagamos un frente común para luchar contra la violencia, discriminación y acoso. Hay personas detrás de esto que aquí hoy hablamos. Hay personas que sufren, hay personas que necesitan que les ayudemos, y como representantes políticos debemos olvidar nuestros intereses partidistas y pensar en las personas. Nada más. Muchas gracias. Muy bien. Concepción del PSOE. Va a hablar Concepción del PSOE. Puede pedir Beth. Benvido ao Salón de Plenos. Bien, sí, hacer un frente común, pero con personas que crean en las libertades y los derechos. Y hay pactos con Vox. En Madrid, la señora Monasterio ha dicho claramente que no quiere sillones, pero en el Gobierno de Madrid les ha dicho que no aceptan sus 155 medidas de Ciudadanos y del PP, pero que ustedes tendrán que aceptar ese pequeño argumentario que les han puesto con muy pocas medidas, pero muy concretas, porque si no, no les aprobarán los presupuestos. Cuando ustedes pactan con un partido de extrema derecha, no un partido de derechas, de extrema derecha,
se están rindiendo, se están arrodillando y saben lo que va a ocurrir. Y esto es muy grave y este es el problema. Y se han convertido en la pinza, Partido Popular y Partido Ciudadanos, en la pinza para gobiernos que lleven el ideario, aunque esté el Partido Popular y Ciudadanos, de la extrema derecha. Declaraciones como las de la señora Monasterio y otros líderes de Vox, como que el colectivo LGTBI necesita terapias porque está enfermo y es anormal. Declaraciones como que hay que sacarlos del centro de la ciudad cuando hay una manifestación porque afean o molestan la vida normalizada. Habría que preguntarse, señor Araujo, ¿qué entiende esta gente por vida normalizada? Porque para mí no es una cuestión, fíjese bien, ni de tolerancia. Ni de tolerancia, porque no es cuestión de tolerar, es cuestión de respeto y de incluir al que quiera amar diferente y como le dé la gana de amar, y a quien le dé la gana de amar. Con estas personas es con las que pactan, con las que dicen que ¿qué van a hacer con nuestros hijos? Que los van a adoctrinar en los colegios para que todos nos hagan gays y lesbianas. Y ni qué decir de esos autobuses vergonzosos de hazte oír. En las redes sociales hay grupos de Vox que dicen: saldremos en la madrugada a hacer batidas para ver a cuántos homosexuales nos encontramos en la calle para darles una paliza. Estos son los discursos que incendian, estos son los discursos tóxicos, estos son los discursos que inducen al odio y no la crítica política a una actuación política consistente en pactar con un partido de extrema derecha que lo que propone en su ideario es la limitación de los derechos de las personas LGTBI y hasta poner en duda la lacra de la violencia machista. No sé si saben la campaña que hay en contra de la violencia de género desde Andalucía por los partidos que gobiernan la comunidad andaluza. Esa propaganda en el que sale una mujer sonriendo, en el que pone ella ha sufrido malos tratos, pero la vida siempre es más fuerte. ¿De verdad creen que las mujeres que tienen que huir con sus hijos, que tienen que sufrir y tienen que huir porque las quieren matar, están para una campaña para banalizar la violencia machista y para frivolizar con ella? Estos son los gobiernos en los que se incluye a Vox. Esta es la realidad, aunque no les guste. E incluso creo que hay mucha gente del PP y de Ciudadanos que no les gusta, pero tienen que ser valientes y no pactar con Vox. Eso es lo que hay que hacer. Porque mientras haya ese pacto con la extrema derecha, no habrá derechos ni libertades y habrá un retroceso en nuestro país. Y cuando hablamos de esta moción es importante porque las normas... Nosotros no somos la República Independiente de Ikea. Ourense es Galicia y Galicia es España. Por lo tanto, todo lo que ocurre en el Estado importa a Galicia e importa a Ourense. Nada máis e moitas gracias. Moi ben. Señor Villarino, agradezco el esfuerzo también de su concejala por hablar gallego. Pues por lo menos lo está intentando, que es lo que decía usted. Que hay que premiar el esfuerzo por intentarlo hablar gallego. Bueno, pues nada más. Vamos entonces ya a votar. Entonces, como no han aceptado la enmienda, vamos a votar primero la enmienda. Ah, la aceptaron. Entonces oí mal, tienen que perdonar. Esto de estar fuera me pasó factura. Bueno, pues entonces, ¿aceptaron? Votamos entonces la enmienda, la moción con la enmienda. ¿Votos a favor? ¿Votos en contra? ¿Abstención? Pues entonces ya está. Muy bien, pues pasamos ya al último punto del orden del día. Como dicen los americanos, last but not least, no, el último pero no menor en importancia, moción do Grupo Municipal de Ciudadanos sobre a continuidade do plan de obras e participación das asociacións de veciños. E lo defiende Ciudadanos. Son 5 minutos la primera intervención. Y el señor Araujo Bermejo. Señor Araujo, perfecto. Señor Araujo de Ciudadanos. Cuando quiera. Gracias, señor alcalde. Ben, con esta moción pretendemos de algún xeito poñer en riba da mesa un tema que está ahora mesmo vivo, entendemos que está vivo, que é o actual plan de obras que sufriu un cambio na súa dirección, entendo que pasou ao portavoz de Democracia Ourensana, que antes xestionaba a concelleira do Partido Popular, e que, bueno, pues estará, dependendo de que obra, estará en unha fase diferente, non? Como é normal. Facendo un breve repaso histórico, decir que hai unha que se descubriu precisamente por gobernar en minoría na etapa do Partido Socialista e logo a etapa do Partido Popular, unha fórmula que ao noso entender de algún xeito era unha fórmula que daba participación ao movemento veciñal no desenvolvemento das obras importantes dos seus territorios, non?
Aí vaya por diante que desde Ciudadanos consideramos que si alguén representa un territorio e hai que alabar e hai que axudar é o movimento veciñal. Aí é onde tamén nos encontramos con outra dúbida, a parte do mercado de abastos, do plan de urbanismo, a estación intermodal e demais, que lle temos que preguntar por separado a democracia ourensana si eles van a continuar con aquela política que facían de tanta agresividade contra o movimento veciñal ou van a pasar a respetar o movimento veciñal. Descoñezo, xa non lo contará na súa intervención, o que ven a poñer paz no sitio que o señor Caride. En todo caso, para nós é importante este tema, recoñecémolos como alguén que está vinculado co seu territorio, por lo tanto descoñece de primeira man o que ali vai pasando. É verdade que hai dentro do movimento veciñal, indo a crítica fácil, pois sí que hai algún presidente da asociación de veciños que se elixe a sí mismo, que decir, tamén existen, pero son unha minoría, que decir, se elixe el ou a súa familia, e fan así e siguen, desde a época dos romanos, sigue sendo o mismo presidente da asociación de veciños. Tamén hai esos, pero a maioría sí que fan un papel importante, e baixo esa fórmula se fixa un primeiro plan de obras que comenzou o Partido Socialista apoiado por o Partido Popular, que logo rematou o Partido Popular na súa etapa de goberno, e se planificou un segundo plan de obras que naquel momento sumou a máis asociacións de veciños das que se sumaban no plan anterior. No plan anterior estaba a Federación Limiar e a Agrupación Miño, que eran que recababan a información dos seus asociados, e no último plan se sumaron as asociacións non federadas, precisamente a petición do señor Barquero, que foi quen fixo esa petición desde o Partido Socialista, que se sumaran as asociacións non federadas. Se fixo unha reunión con elas, este grupo de asociacións non federadas elixiron un representante, e así xa tiñamos a todo o movimento veciñal, digamos, que aportando información sobre que obras querían que se acometeran nos seus lugares de orixe. E así se comenzou un plan que inicialmente tiña casi un 100 de propostas e que logo quedou reflexado, creo recordar que en torno a 60 e pico obras. Entre elas hai algunhas que a mí me preocupan especialmente, vou a enumerar dúas, porque además en algún momento a mí me dixeron que por haber dado o paso que din en política, unha delas que no meu pueblo que habían vetado, espero que me aclaren se é así, ou espero que me digan que non é certo, que é un vial que estaba proyectado en Palmés, que requería de expropiación de moitas parcelas, porque polo minifundismo, como saben, cada carretera linda en miles de parcelas, e neste caso a mí me trasladaron no seu momento que o Partido Popular había vetado ou había medio paralizado esa obra. Concretamente non había iniciado o proceso de expropiación das fincas. Teño que decirlles que no pasado, aparte de facer as modificacións de crédito, houve unha modificación que era dirixida a iniciar esos proxectos de expropiación, porque recordo que había un proxecto de saneamento tamén en Santa Mariña que requería tamén de un proceso de expropiación. Ben, o plan de obras avanzou no sentido de que se redactaron os proxectos, cada un tiña as súas particularidades, había informes sectoriales que tardaban, había propostas relacionadas coa accesibilidade, como o tan traído elevado ascensor de Avilés de Taramancos, miro para o señor Rei, que tanto insistiu por este tema. Había outros proxectos como o elevador a Cruz Alta, que suscitaban polémica, que requerían o mellor de un concurso de ideas, porque técnicamente estaba ben, pero estéticamente parecía que non convencía. Pero todo isto, a mí me gustaría, xa que volvo a formar parte da corporación, que nos puxéramos de acordo. O primeiro que lles pedimos é, por favor, convoquen aquela comisión de seguimento que había, señor Caride, se o ten a ben, para informar a parte interesada de como está todo, e o seguinte, animarlles a que esta fórmula a utilicen para futuros plans de obras, aínda que xa teñen maioría suficiente para decidir. Muy bien, pues señor Luis Seara Fernández, cuando quiera. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, agardaba unha referencia á nosa emenda, me imagino que a fará na segunda intervención. En todo caso, eu non vou ser o que poña en cuestión o papel sobranceiro das asociacións de veciños e do movimento veciñal. Mais, señor Araújo, hai máis colectivos que son representativos tamén, e que tamén hai que ter en conta, non sexamos máis papistas co Papa. Bueno, o plan de obras, que realmente o plan de investimentos é un compendio realmente, unha radiografía perfecta do que foi o mandato pasado
mandato de parálise, de inacción, na que houbo determinados actores políticos nesta Cámara que tiveron unha enorme responsabilidade e, bueno, e neste sentido, vostede tamén tivo a súa. Eu recordo, porque yo escoitei, que vostede calificou en algunha ocasión como unha especie de quinta esencia da colaboración institucional o papel xogado pola Deputación. Bueno, eu, sinceramente, non sei se hoxe mantén exactamente esa opinión. En todo caso, foi publicidade gratuita para Baltar, que ademais se vendeu diante das veciñas e veciños de Ourense, ou polo menos así trataron de vendelo, como unha especie de salvador, non? A Diputación tivo que sair ao rescate, saiu en dúas, resulta que ao final o que fixo a Diputación foi aportar 100.000 euros de un plan de máis de 10 millóns de euros. A respecto da moción concreta e sobre todo do que piden no primeiro punto de que se convoque canto antes a Comisión de Seguimento do Plan para coñecer en que momentos atopan os distintos proxectos, bueno, nos consideramos que é absolutamente oportuna, porque ademais é necesario saber cal é o estado de tramitación de cada unha das obras, tamén da súa viabilidade técnica, donde si discrepamos en o segundo punto, a respecto de que teñan que ser exclusivamente as asociacións de veciños as que plantexen cales son as necesidades reais dos territorios que defenden, porque non estamos a falar dun plan de obras, insisto, sino dun plan de investimentos municipais, o que implica e afecta a moitos outros colectivos, sociais, culturais, deportivos, etc. Insisto que eu non lle vou a restar legitimidade como fai ou como fixo Democracia Ourensana ao movimento veciñal, mas eu creo que esa é unha cuestión que hai que ter moi presente, porque ademais a democracia non pode ser exclusivamente representativa, ten que ser participativa, e para que sexa plena ten que haber unha serie de colectivos que teñen a posibilidade de participar e de decidir naquilo que realmente lle interesa e lle afecta, non? E ademais o Concello conta cos instrumentos para elo. Outra cousa é que non houbera, pero hai eses instrumentos. Estou a referir aos concellos municipais, onde deberían, ademais, onde están representadas os distintos sectores en cada concello, mais tamén os representantes da veciñanza. E aí xa se dixo que inicialmente estaba só a Federación Limiar, na medida en que hai outra agrupación tamén ten esa representatividade, pero tamén hai un grupo significativo de asociacións de veciños e veciñas que non están alineados en ninguna das dúas e que tamén teñen que estar representadas. O que tenemos que ver, en todo caso, é facer tamén unha avaliación que eu creo que sería absolutamente necesario como ou como non funcionan os distintos consellos municipais. E tal e como está plantexada a moción, ao final pode acabar provocando unha discriminación a respecto, insisto, de outros colectivos que tamén queren participar, tamén queren aportar. E por eso nos introducimos unha emenda que creo que é absolutamente asumible, non? E que di así: que a definición dos futuros plans de investimento se faga a través do principal instrumento de participación, os consellos municipais, onde a maiores da representación sectorial estarán tamén as entidades representativas e colectivos veciñais que aglutinan a representación do movimento veciñal. Xa expliquei antes que na actualidade hai dous, mais despois un número significativo de asociacións non alineadas. Bueno, a nós parecenos que podería ser perfectamente asumible esta redacción e esta emenda para o conxunto dos concelleiros e concelleiras. Nada máis, moitas grazas. Perfecto. Pasamos a Ciudadanos. No, perdón, es verdad. Que Ciudadanos es el ponente de la moción que ya leyó. Es el señor Caride, del Grupo de Gobierno, en este caso Democracia Ourensana, representando a DOIPP. Cuando quiera. Moitas gracias. Bueno, é tarde, non vamos a perdernos en cuestións circunstanciales, vou dicir directamente, tal e como está plantexada a emenda, a moción, o que vostedes están pedindo é convocar canto antes a Comisión de Seguimento do Plan de Obras para que o Goberno Municipal, acompañado dos técnicos, dar explicación de en que momento se atopa e cales son os previstos. En segundo lugar, que se siga utilizando a mesma fórmula que se veu desenvolvendo ata agora para permitir as asociacións veciñais podan, nun proceso tan participativo, plantexar cales son as súas necesidades reais. Ben, pois tal e como está plantexada a
emenda directamente vamos a votar, perdón, a emenda, a moción vamos a votar que non por dos motivos. O primeiro, porque non penso que sexa moi lógico que vostede veña e pedir aquí o que non fixo sendo conselleiro de infraestructuras e exigir os demais o que non fai, e en segundo lugar simplemente porque non é operativo. Dende o noso punto de vista, e isto non ten nada que ver co valor que lle podamos dar ou quitar ao movimento veciñal, e máis, concordo bastante co señor José Luis Seara no planteamento que acaba de facer de que pode ser discriminativo manter unha comisión de seguimento nestes termos. Eu pedín na Consellería de Infraestructuras as actas das anteriores reuniones desta comisión, sorpresa non hai. O sea, sei por unha compañeira concelleira que despois ya sustituiu a vostede no cargo que si hubo algunha reunión informal, pero como tal comisión da que vostede está pedindo que unamos, non hai actas. Hai un dito en latino que o que non está en acta non existe, non é inacta, non é inmundo. E, polo tanto, non estamos falando de unha comisión que non ten virtualidade. Pero, máis alá deso, eu penso que aquí, igual que antes, cando falábamos ca anterior moción que presentaba o Partido Socialista, penso que nos perde a veces excesiva burocratización, o excesivo formalismo no trámite das cousas. Eu, desde que entrei ali en infraestructuras, a maior parte do tempo, polas mañás, o que me obrigaba despois a traballar polas tardes nos temas propios, era recibir xente. Pasaron por ali asociacións de veciños, a título individual. Se reuniu o día 9 de agosto aquí na Alcaldía a Asociación Limiar. A Asociación Miño ten pedida unha cita. Non fai falta convocar unha comisión. Este concelleiro, a súa concellería e os técnicos están abertos para que calqueira poda vir en calquer momento, calquer día, a ver como está e o atendemos. Simplemente pedir cita. Os partidos políticos teñen opcións tamén de facelo. Hai xuntas de área. Temos distintos mecanismos para ter información. Se temos que esperar un día determinado para convocar unha comisión, pois non dá a sensación que non é operativo. Hai que estar recibindo o veciño todo. Mire, este tipo de comisións de seguimiento funcionan cando hai un convenio entre partes e hai que establecer as obrigas que ten cada parte nun convenio. Exemplo, comisión de seguimiento da integración da alta velocidade na cidade de Ourense. Hai convenio multilateral, está a Xunta de Galicia, está o Concello de Ourense, está a DIF, e, por lo tanto, cada cual no seu convenio ten unhas obrigas que atender. Entonces, hai que ver nesa comisión de seguimiento como se vai cumplindo a obriga de cada un e ir resolvendo os obstáculos para poder executar os proxectos. Vostede ten que facer isto fixo, se non, e vostede, vale, pois entón vamos a intercambiar ou facer un modificado. Ahora, unha comisión para dar conta de forma unilateral do que foi o Concello respecto dun plan de obras non é operativo, non hai que esperar a comisión. Teñen as portas abertas, poden preguntar, teñen mecanismos para facelo. O único que busco é operatividade e pragmatismo, é dicir, non perdernos sempre en formalismos. Polo demais, para aclararlle dúbidas, porque parece ser que non se aclaran a vostedes as dúbidas que eu lle trato de explicar, o plan de obras evidentemente foi aprobado por un anterior goberno, 2 plan de obras, houve as modificacións orzamentarias precisas para leválas a cabo e somos demócratas, e ainda que se estuvese en desacordo no seu momento en canto ao procedimento para a conformación do plan de obras e que obras incluín e non se incluín, o feito que hai un plan de obras aprobado e, por tanto, hai que executalo. E nós estamos neso. Vostede, ademais, como concelleiro que foi de infraestructura, sabe perfectamente as dificultades que existen ou viñen existindo para executar determinado tipo de obras derivadas de a falta orzamentaria, derivadas da necesidade de dispoñer de capacidade de gasto. E, por lo tanto, non é necesario estar reiteradamente explicando estas mismas cuestións como se fose unha letanía. Sabe vostede perfectamente que hai 27 obras con proxectos para empezar a ejecutarse, a adjudicarse tan pronto como teñamos capacidade de gasto, outras da que vostede fala no seu pueblo, sabe que hai un problema de que falta facer un proceso de expropiación forzosa, e aparte desas obras existen outros tipos de obras que veñen derivadas de convenios con a Confederación Hidrográfica e demais que estamos traballando neles. Isto todo quedou do anterior mandato, do anterior goberno, e temos lo que lanzar. Pero, insisto, non é preciso ter unha comisión destas características para facer o que temos que facer. As obras, como dixen antes, hai que facelas, hai que poñerse mão a obra e traballar, e non andar con formalismos nin cousas que... Muchas gracias, Miguel Caride. Y ahora vamos ya a la última intervención de la primera ronda, obviamente. Partido Socialista, va a hablar el señor Javier Rey. Pide la palabra. Perfecto. Gracias, señor alcalde. De novo, bons días a todos e a todas. Decir que esta idea, como vense di na moción, é unha idea original que se pon en marcha no momento que goberna o Partido Socialista no ano 2014. É dicir que ten un sentido que non concorda para nada co que di o señor Caride neste momento. É dicir,
Nós somos 27 concelleiros, nós temos cada un 2 ollos e nós chegamos a onde chegamos, igual que os técnicos municipais, igual que o personal funcionario que traballa aquí, igual que moita xente, pero o que se lle dá é o que moitas veces todos nos nosos programas electorais cansámonos de justificar, que é a participación ciudadana. Se dá cobertura real, non ficticia, non programática, sino unha cobertura real o que é a participación ciudadana. E nos comprometémonos co movimento veciñal que, basicamente, enténdese que son xente que está asociada nos seus barrios e que teñen un plus de interese porque os seus barrios funcionen ben, porque para eso se asocian e para eso traballan, dando a posibilidade de propoñer obras que eles ven todos os días no seu barrio e que esas obras, de alguma forma, se prioricen. Evidentemente, que se prioricen significa eso, que se prioricen. Quen o prioriza? O goberno, obviamente, non eles. E para iso, nun futuro máis reciente, crearse unha comisión de seguimento para priorizar, para ver como se levan a cabo esas obras, para ver se están cumplindo os compromisos que se achegan. Decir, ademais, como ben explica a exposición de motivos, que analizar a viabilidade, facer as medicións pertinentes, estimar o custe aproximado de cada unha desas obras, evidentemente é o que fai que finalmente sean ou non aceptadas polo goberno municipal de turno. Tamén decir que eso hai que facer un relato histórico sobre esta cuestión, que cando entra o Partido Popular a gobernar, non seguimos apostando por esta idea, e ademais facémoslo dun xeito que eu creo que é extraordinariamente valiente. É dicir, no ano 2016, o Partido Popular plantea unha modificación orzamentaria no que nos aprobamos 12 millóns de euros para que puedan gastar durante toda ese mandato. É dicir, 12 millóns de euros onde se podían lucir con un montonazo de obras, con un montón de actuacións, e que demostraban que o Partido Socialista estaba cos intereses dos veciños por encima dos intereses partidistas ou estratégicos que puderamos plantexar no seu momento. Certo é que finalmente o famoso informe do interventor decía 2 anos despois que tan só se habían executado o 5% desas obras, pero evidentemente esos xa son outro tipo de problemas estruturales de falta de personal que non se arranxaron na anterior legislatura. E novamente, a finais de 2017, novamente, traese unha nova modificación orzamentaria na que se planteaban 9 millóns de euros en actuacións para rematar esas obras que no seu momento estaban diseñadas no plan de obras e tamén, de alguna forma, nós o que plantexamos nese momento é que se estaríamos dispostos a darlle unha nova oportunidade ao goberno municipal do Partido Popular naquela ocasión, sempre e cando se comprometera a reunir unha comisión de seguimento e facer, de alguna maneira, partícipes de maneira que vinculase a súa opinión ás asociacións de veciños. Esa foi a nosa posición que, por suposto, non variou. A que sí que variou parece ser que no pacto Baltar con DEO parece que finalmente os que ceden neste caso é o PP. O PP parece que vai a opinar de que este sistema xa non vale ou que o sistema hai que, de alguma maneira, reinventalo. Pero eso é outra cousa completamente diferente. É dicir, nós o que temos claro é que é bo que a participación sea algo real, que sea algo efectivo, que non se quede nun simple anuncio, que é estupendo que a sociedade civil organizada e asociada participe en orzamentos participados, que non deixa de ser máis ou menos, por exemplo, un plan de obras. É dicir, que participen nunha parte do orzamento municipal determinando que tipo de actuacións se poden facer. Básicamente porque entre todos, supostamente, poderemos saber que necesidades ten o Concello. Con respecto á emenda do BNG, decir que nós non a acabamos de ver, porque, claro, é dicir, unha cousa, efectivamente, aí podemos estar máis ou menos de acordo, que hai que buscar sempre unha certa operatividade, é dicir, que haya unha comisión de seguimento que de alguma maneira pode examinar como van as obras, poda priorizar cales son máis importantes ou non son importantes. Parece algo razonable, unha comisión específica que traballe nese terreno, que conte con asociacións de veciños, etc. E outra cosa que os consellos municipais, que no Concello hai un montonazo deles, poden empezar a determinar que obras son necesarias e que obras non son necesarias, porque a verdade que non acabamos de entender, por exemplo, o Consello Municipal de Cultura, por un exemplo, que terá que pensar en actuacións teatrais, no Entroido, nos Magostos, en fin, no Festival de Jazz, que poda determinar que obras son necesarias ou non son necesarias. Non nos parece que sea algo, por lo menos, desde o noso entender, en principio, que sea coherente. Outra cosa diferente é que estes consellos, como calquera outro grupo, podan propoñer obras a esa comisión de seguimento, que esa comisión de seguimento, de alguma forma, analice esas obras e que finalmente o goberno municipal decida cales son as prioritarias e cales son as importantes e cales non. Iso parece moito máis operativo e moito máis razonable que sean consellos municipais os que determinen que tipo de actuacións que haya que facer. Por lo menos, en principio, é o que entendemos, algo que hayamos perdido algo na explicación que usted deu fai un momento, que en todo caso, se volve a explicar, o mellor podemos cambiar de postura. Moitas gracias. Muy bien. Pasamos entonces al segundo turno de intervenciones y empezamos con el señor Araujo, otra vez.
Señor Caride, eu supoño que o informaría mal. Eu fume da corporación en febreiro, aproximadamente. Anteriormente houve reunións. É verdade que non había unha reunión na que se levantara acta, pero se collía as partes implicadas, a Agrupación Miño, a Federación Limiar, as asociacións non federadas, cos técnicos municipales, e se lles informaba puntualmente de en que estado estaba o proceso. E iso é algo que agradecía. Eu pensei que vostede, bueno, non sei, nesa liña de conciliar, que estaría a favor de que seguira unha fórmula que de algún xeito garantiza unha participación activa do movemento veciñal. Evidentemente, me acaba de aclarar, vostedes están en contra de darlle importancia ao movemento veciñal e descolgarse desta fórmula. Eu, evidentemente, teño mecanismos para preguntarlle, porque na xunta de área, cando a convoquen, porque xa llevan sendo horas de convocalas, para informarnos a oposición e que teñamos un mecanismo para poder preguntar, preguntareille en que estado están aquelas obras que estaban pendientes de aí. Sei que vostede me contestará ou vendrá alguén a informar do tema. Pero me parece peligroso, e aí lle pregunto ao Partido Popular se tamén está disposto a permitir que se pase do movemento veciñal con unha postura tan radical como nós non queremos isto porque resulta que nos dá moito traballo porque hai moitas reunións e nós queremos ser pragmáticos. E digo que as formas en política son importantes e me parece ten unha temeridade decir que se pasa ao movemento veciñal. Porque, insisto, se alguén perde tempo son eles, que son os que están defendendo os intereses do territorio sin ter ningún tipo de compensación. E resulta que a eso non nos vamos a recibir porque nos dá moito a lata e vamos a facer nós, porque somos moi pragmáticos, vamos a facelo nós. Pois mire, eu non sei que vai pasar no futuro, pero o que está en marcha deberíase continuar na mesma fórmula que se iniciou, porque a fórmula funcionaba. Outra cousa é que a administración no día a día interrumpir os procesos constantemente porque non había créditos e polo tanto non se podía adxudicar e todo iso que vostede sabe que eu non lle teño que contar. Por certo, que o seu grupo anterior estaba todo o día metendo o dedo na herida con que non se facía nada. E máis, eu podo lle dicir, eu vi unha experiencia co Parque da Alameda do Cruceiro, na inauguración, na que ali se plantou Democracia Ourensana a inauguración. E eu non daba crédito, porque é que non habían apoiado a iniciativa, pero aí estaba, como se non hubiera pasado nada. E así sucesivamente, cando se foi facendo algunha visita do plan de obras que había apoiado o Partido Socialista e o Partido Popular, ali estaban. E que hai que ter, Ditú que a xente que iba, a xente educada, que lle tiñamos aprecio, cariño e demás, e non se facía sangre do tema, pero cuidado, era algo terrible. Entonces, a mí me parece que ahora de repente despreciar o movemento veciñal así con esa liseireza por aquilo de que son pragmáticos, pues mire, me parece unha temeridade. Eu non sei que dirá o Partido Popular, xa falamos de que despreciamos os placeiros, pasamos da programación de verao, despreciamos as asociacións de veciños, e así un largo etcétera. Bueno, pues vamos por bon camiño. Eu quería contestarlle ao señor Seara en referencia á súa proposta, que a nós parecenos que está suficientemente ben argumentado o proceso participativo con contar que as asociacións de veciños sin liala máis para as actividades deportivas ou para as instalacións deportivas xa está o Consello Municipal de Deportes que recolle a demanda dos veciños e por outro lado decirlle ao señor Seara que o papel da Deputación no plan de obras foi fundamental porque se houbera perdido, porque a Deputación, gracias á súa aportación, permitiu que se prorrogara un ano máis e por eso se puderon adxudicar obras e se puderon realizar, que supoño que a vostede lle dará igual, pero nese caso, unha realidade como a obra de Concello, da Rúa Concello ou o Parque da Alameda do Cruceiro, gracias a eso foi unha realidade, así que non vexo por que hai que despreciar o apoio dunha institución. Pues ahora le toca el turno al señor del Bloque Nacionalista Gallego, que es Luis Aras Fernández. Cuando quiera, señor Luis. Gracias, señor alcalde. Bueno, eu creo que me expliquei suficientemente ben e dá má sensación que non me entenderon. Eu non estou cuestionando o procedimento. De feito, estou a favor de que haxe unha comisión de seguimento das obras do plan. Eu que estou falando é, porque no segundo punto vostedes falan de que no futuro, cando se deseñe un novo plan, bueno, pois que se teña en conta que este é a fórmula mellor das posibles. Non, nos decimos, home, se falamos de participación eficaz e real e de participación de verdade, non poden ser exclusivamente as asociacións de veciños as que decidan como e de que maneira se inviste, porque efectivamente hai moitas máis necesidades que asfaltar rúas, non? A iso me refería. Eu para nada cuestionaba
Vostede puxo, señor Caride, na súa boca unhas palabras que eu non dixen. Eu en ningún momento dixen que fora discriminatorio. Ten que haber unha comisión de seguimento, por suposto, e ten que ter a mesma fórmula que tivo a escolla das obras. Ora, digo que para o futuro nos creemos que o proceso participativo ten que ser distinto. E xa hai instrumentos, porque xa o Concello ten eses instrumentos. Hai uns concellos municipais que, por desgraza, pois hai que revisar porque non funcionan, ou funcionan probablemente de xeito pouco eficaz. Decía burocratizar, non? Bueno, non é burocratizar, eu creo que darlle ás veciñas e veciños e aos distintos colectivos do Concello a posibilidade de participar. E cando falamos de participar, eu creo que non podemos facelo única e exclusivamente para que quede ben no papel. Ten que ser, ademais, unha participación, insisto, real e efectiva, a través das canles que se marque o propio Concello. Bueno, xa nos gustaría preguntar por facer o seguimento das obras nas xuntas de área. De momento só convocaron unha e está convocada outra para o martes. Entón, bueno, tamén nos timemos as limitacións que o propio goberno está a ter. Me imagino que se vostedes teñen atrancos para porse en marcha, eso tamén, ao final, repercute tamén no traballo que temos que facer os grupos de oposición de control e fiscalización e de seguimento das cousas. Nos temos expedientes solicitados desde hai casi un mes, acceso a eses expedientes os que todavía non podemos ir a ver. Eu creo que tamén esas cuestións hai que telas en conta, non? E insisto, porque é o que máis relevante me parece deste debate. Non falamos dun plan de obras, falamos dun plan de investimentos, que é algo sustancialmente distinto. Sustancialmente distinto. Moitas grazas. Muy bien. Pasamos entonces a Miguel Caride. En la última intervención ya de este pleno, en una moción. Después acabará rematando ya el PSOE, pero la última de Miguel Caride y de Democracia del Grupo de Gobierno. Gracias. A ver, señor Pepe Araujo, aquí hai un programa de comunicación. Ou non me entendeu, ou non me quiso entender, ou entendeume perfectamente e distorsionou. En ningún momento estou falando de despreciar o movimento cidadán. Para nada. Ao contrario, estou falando de darlle un reforzo. O señor José Luis Seara sí que posiblemente me entendeu mal. Eu que refería que na súa primeira intervención puxo en riba da mesa unha cuestión importante. É dicir, unha comisión de seguimento pechada nos termos en que se plantexan sí pode ser discriminatorio, máis ou menos dedúxeno do que dixo usted, porque pode quedar fora desa comisión outros movimentos que sí tiñan dereito a estar dentro desa comisión. Entón, vamos a ver, o sistema, señor Javier Rey, o sistema basicamente no tema do seguimento das obras, no tema do plan de obras, para a participación cidadana, a participación cidadana participa a través de proposta, propoñen as obras, e información, reciben información do estado das obras. Ese é o sistema, e esa é a naturaleza base de partida de todo o funcionamento do tema. Como levamos á práctica? Ben, facendo unha comisión pechada que pode gerar conflictos entre quen está e quen non está nesa comisión, como apuntou correctamente o responsable de BNG, ou podemos facer unha comisión absolutamente inoperativa con unha enchenta de asociacións e de movimentos, ou podemos facer un sistema aberto de información fluida que diseñamos dentro do Concello, donde en calqueira momento se poda ter información actualizada do estado das obras, que en calqueira momento non hai por que esperar a que este Concello convoque unha xuntanza. Calqueira pode dirixirse á Concellaría, sei que é ambicioso, pero pode pedir a información e recibir a información. Nos, por exemplo, o señor Pumar e eu, varios días deste mes estuvimos percorrendo barrios coas asociacións veciñais in situ recibindo as indicacións onde queren que lle fagamos cousas. Eso a mí me parece moito máis operativo que chamalos a Concello, aquí que se reúne un montón de xente, que se den turnos de palabra. Iso é ao que me refiro yo, o concepto burocrático. Igual a palabra non é a correcta. Hai que ser pragmáticos. Entón, os partidos políticos teñen cauces, temos que ter un sistema para que se podan aportar aquí ao Concello propostas de inversión. En isto tamén estou de acordo co señor Seara. Isto é inversións. Entonces, esas propostas de inversión vamos a executar dos partidos políticos, das asociacións viciñais, de todo tipo de asociacións ou de persoas físicas ou privadas ou xurídicas que podan facer aportacións. Tamén que non podemos perder de vista en canto á decisión das inversións que se fai, que quen goberna é o goberno. E o goberno ten unha xenda e ten unha prioridade. Por iso
fixe un programa electoral e cando chega determinará a orden de prioridades. Os recursos económicos son os que son. Evidentemente, se atendemos todas as demandas, os recursos económicos non chegan. Entón, hai que establecer un orden de prioridades. E cada cual ten o seu modelo de cidade e o seu modelo de diseño. Iso é o que me refiro. O sea, o que me refiro, decir, para nada ten nada que ver isto con poñer en solfa o movimento veciñal. O contrario, sale reforzado, porque non, decir, eliminamos barreiras formais. O gran problema, moitas veces, das administracións do século XXI e do funcionamento administrativo do século XXI é que empeñámonos en poñer barreiras, empeñamos en ser excesivamente formalistas, empeñamos en darlle forma excesiva, participativa a todo. A participación máis mellor é a directa, o falar directamente, o poder sentarse un enfrente do outro nunha mesa e poñer en riba da mesa as necesidades que ten cada un. Ahora, se queren encher esta sala de pleno de asociacións que por un turno de 3 minutos ou 4 minutos vayan falando e acabemos todos como tolos, eu como profesional unha cousa que sempre dei é ir a reunións, a xuntazas das juntas de propietarios dos edificios. Por aquelo, é unha jaula de grilos. Entón, o que hai que facer é ser prácticos. Muy bien, y ahora sí, la última intervención absoluta de este pleno con el señor Javier Rey. Cuando quiera. Vamos a ver. Evidentemente que hai que ser prácticos, pero prácticos como son moitos concellos de España que aplican un sistema de participación e de presupostos e orzamentos participados e que son un éxito. É dicir, esos concellos son tan prácticos como que máis, reciben asociacións en despachos, pero tamén fan reunións con todos e deciden e priorizan en base a unha serie de comisións. Eso xa está inventado, non é que veñamos ao Concello de Ourense a inventar nada, xa está inventado e funciona ben. Por lo tanto, non creo que teñamos máis que exportar o que xa existe noutros concellos. É un éxito polo xeral en concellos que goberna a esquerda e, aparte, máis, é unha cousa que si quero aclarar. É dicir, unha cuestión da participación. A participación é moi importante, nós queremos unha participación, pero tamén queremos unha transparencia. É dicir, é moito máis agradable estar unha reunión ao mes, como mellor con Concello de Participación Ciudadana, explicándolle aos veciños, explicando ás asociacións por que se priorizan determinadas obras, por como van e como non van, que ao mellor facer nun despacho unha por unha, en fin, xa sabemos o que pasa neste tipo de cousas. Entonces, participación e transparencia é a seña de identidade que nós queremos levar a cabo con esta proposta e creo que é a seña de identidade do Partido Socialista. E, por suposto, é dicir, ter unha comisión que funcione, que dé unha explicación e que estudie como van as obras, que este regulada, que incluso que teña algún tipo de cobertura legal, que poda incluso incluir propostas dos cidadáns a nivel independiente, que poda, por que non, incorporar medios telemáticos que a xente poda aportar as súas ideas vía, en fin, aplicacións de móvil, etc. E todo iso é algo positivo. E repito, non estou sendo original, que xa existen outros concellos e funciona estupendamente. Por lo tanto, é un modelo que nos defendemos. En certo modo, o que ven a decir o señor Araujo e o Grupo Ciudadanos na súa moción, que é potenciar e mellorar o que xa se inventou fai 5 anos e, por certo, funciona bastante ben, porque son moitas as obras que se propoñeron, moitas as obras que se executaron, a nos entender, moitas menos as que deberían ser por atrancos burocráticos e por circunstancias que xa non vou a analizar, e gustaríanos que o Partido Popular se impoñese neste caso, nese famoso pacto, e que deo, pois, de alguna forma, entrará no que ven a ser o que funcionaba hasta ahora, é dicir, unha comisión que se reúna, transparencia, participación, e, en definitiva, que un concello que ten 103 millóns de remanente de tesorería pode permitirse, porque ademais está moi necesitado de obras en vilas rúas, en estradas, en parques e xardís, etc., pode permitirse, en certo modo, destinar parte do seu orzamento a que os veciños e as veciñas de Ourense aporten ideas e, como non, que o goberno priorice dentro das ideas que sean máis ou menos significativas. E, polo tanto, nos vamos a votar a favor desta moción. Decir que coa emenda do BNG, aí si creemos que non acaba de encaixar, non nos acaba de encaixar como a nós creemos que procedería neste caso, vámonos a abster na emenda que plantea o Grupo do Bloque Nacionalista Galego. Muy bien, pues entonces vamos a votar primero la enmienda del BNG sobre la moción de Ciudadanos. Entonces vamos a ver votos a favor de la enmienda, votos en contra, abstención. Vale, entonces la enmienda queda rechazada y ahora vamos a votar la moción en sí. ¿Votos a favor de la moción? ¿Votos en contra? Empate, con lo cual repetimos la votación. ¿Votos a favor? ¿Votos en contra? Queda rechazada la moción por el voto de calidad del alcalde, con lo cual concluye el pleno con las mociones y fíjese que cálculo que son las 14:59, tal como yo predije, sobre las 3 de la tarde,
Y ahora nos vamos ya a los ruegos y preguntas. Entonces empieza haciendo ruegos y preguntas por orden correlativo de menor a mayor. Y nos vamos ya fuera de tiempo. Es el señor Luis Seara, quizás, ¿no? Aquí tengo unas mociones por escrito. ¿Sí? Entonces, que en las expresiones por escrito, leo solo la pregunta, ¿no? ¿Qué previsións técnicas ou materiais ten o... Pregunta el BNG. ¿Qué previsións técnicas e materiais ten o Grupo de Gobierno de desenvolvemento para esta área de reparto e mediante sistema? Bueno, digo, leo Mixor toda a pregunta, ¿no? Mixor. Bueno, o bloque pregunta o seguinte. Exposición motivo. Na sesión ordinaria da Xunta de Goberno Local celebrada a 8 de xullo de 2019 abordouse, entre outras cuestións, a seguinte: a sentenza editada polo Xulgado Contencioso Administrativo número 2 de Ourense no procedimento ordinario 64/2014 promovido pola entidade Xardín das Burgas S.A. contra o Concello de Ourense. O que ven a decir esta sentenza, a grandes rasgos, é que anula o acordo da Xunta de Goberno de 27 de marzo de 2014 a respecto do cambio de adecuación de cooperación por expropiación forzosa no AI 10AR as Burgas. Por tanto, anterior exposto, queremos preguntar ao bloque pregunta: que previsión técnicas e materiais ten o Grupo de Goberno de desenvolvemento para esta área de reparto e mediante que sistema? E vai responder Sonia Ogando. Buenos días de nuevo. En respuesta a esta pregunta tengo que señalar 3 cuestiones. Primera, hace 3 semanas efectivamente se dio cuenta en la Junta de Gobierno de una sentencia que anulaba el cambio de sistema de cooperación a expropiación. Cambio de sistema que precisamente tiene su inicio en una moción plenaria del propio Bloque Nacionalista Galego del año 2014. Como ustedes saben, esta sentencia es ya reiteración de otra sentencia anterior de mayo de 2017, por lo que su aportación es mínima. Segunda, el Plan Especial das Burgas fue anulado por 5 sentencias, las cuales tienen como principal razón el impedimento de establecer un área de reparto en el ámbito Xardín das Burgas con la normativa vigente en aquel momento. Y tercera, la situación actual del bien de interés cultural das Burgas viene dado por un conjunto de sentencias que han anulado en cascada la ordenación provisional, el Plan Especial de Bien de Interés Cultural, el estudio del área de reparto y, lo que es más importante, la expropiación. La postura del anterior y del actual Gobierno municipal es redactar un nuevo plan especial, conjuntamente con el casco histórico, para mantener la titularidad pública, y en el que ya está trabajando el Servicio de Rehabilitación. Aprovechamos para recordarles que existe una comisión de seguimiento que será el cauce adecuado con el que afrontar la ordenación del bien interés cultural de As Burgas. Señores, As Burgas es el corazón de nuestra ciudad. Trabajaremos para favorecer acuerdos dentro de una voluntad de diálogo, presidida por el interés general y el bien de nuestros espacios. Gracias. Muchas gracias. Siguiente pregunta del bloque, básicamente se refiere aquí al Skypar y lo que nos dicen es lo siguiente, después de su introducción, larguísima que non vamos a reproducir. Cal é a previsión que manexa o Bigoberno municipal en relación co proxecto para o Skate Bike Park? Bueno, pues responde señor Guede. Moi ben. Gracias, señor alcalde. Bos días a todos e a todas. A Xunta confirmou nas pasadas xuntanzas a execución da segunda fase da posta en valor da Ponte Romana de Ourense. A vista desta afirmación, encontrámonos que parte do actual skatepark do Pabillón dos Remedios será cedido. Na moción do pleno ordinario do pasado 3 de maio do presente ano, contemplábase a posibilidade de trasladar unha parte das instalacións proyectadas a outra parcela, en particular a cedida á Confederación Hidrográfica Miño-Sil ao carón do parque. O motivo desta variación na ubicación do Puntrack era evitar o traslado de 13 árboles, non tala, os árboles son acernegundos, existentes nese espacio. A outra instalación deportiva que incluía o proxecto realizarase nunha parcela diáfana xa existente, integrada no entorno, permitindo absorber parte da reducción da instalación existente no Pabillón dos Remedios froito das obras da posta en valor. Por lo tanto, que quedaría definir unha nova ubicación para o Puntrack e así fíxose constar na carta enviada á Xunta con data 20 de maio do 19 en cumprimento da moción antes referida. Unha vez definido isto, requerirá a elaboración dun novo proxecto de ser o caso. Pues más preguntas del bloque.
Esta pregunta en relación ca Casa da Maxia, futuro Museo dos Bolechas. Hai un acordo de cesión, eu outro día plantexei isto na Comisión de Pleno. Hai efectivamente un acordo de cesión de uso do edificio por parte da Xunta de Goberno á Deputación Provincial de Ourense. Hai un clausulado, a propia Deputación devolve a través dun escrito ao Concello o convenio dicindo, porque un dos puntos era por necesidade urxente do inmoble, o Concello podería recuperar esa cesión. A Deputación di que non vai facer unha inversión para que despois, os 2 días, o Concello recupere o inmoble, e sí que me gustaría saber cal é o estado de tramitación deste expediente. Como está a día de hoxe? Moitas grazas. Vale, pues lo miraremos e le contestamos por escrito. Ahora le quedan 3 ruegos. Pedimos Pedimos ao alcalde do Concello de Ourense que rectifique a súa actitude galegófoba cara a única lingua propia de Galicia. O galego é unha lingua minorizada e como alcalde debería contribuir a reverter esta situación, facendo un uso normal da mesma e non ridiculizándoa, como cando no anterior pleno dixo: "E xa me enfadou, por iso cambio de lingua". Recordándolle tamén que o único topónimo do Concello do que é alcalde, o único topónimo oficial é Ourense, que Ourense non existe, e así o recolle a Lei de Normalización Lingüística. Quería darlle a Lei de Normalización Lingüística pois para que a lea e para que coñeza os seus deberes como alcalde. Bien, pues le respondo a este ruego. Es una afirmación usted gratuita que hace, que tengo una actitud galegófeba, eso lo dice usted. Y dice usted que tengo que llevar una actitud normal con el gallego. Explíqueme normal, ¿qué es llevar una actitud normal, no? Y decir que cuando se cambia de lengua según las emociones, que se está ridiculizando algo. Pues es realmente para alucinar. O sea, que según las emociones que cambio de lengua, eso es ridiculizarlo. Bueno, pues eso lo dice usted, que opino totalmente lo contrario. Y no me extraña que los del bloque con sus políticas no hayan todavía conseguido sus objetivos, si su filosofía realmente es esa. Siguiente ruego. Sí, fago. Durante a discusión da moción presentada no Pleno polo Grupo Municipal Socialista o 20 de febreiro de 2019, o Partido Popular, e nomeadamente dona Ana Morenza, afirmou que nos últimos tempos a Concellería de Infraestructuras de Ourense estivo actualizando os datos precisos para orzamentar e realizar as obras coas que dar conexión a diferentes vivendas á rede de saneamento na zona de Palmés. A carencia de alcantarillado que afecta a un total de 42 vivendas e aproximadamente 120 persoas nos núcleos rurais de Camponovo, Burgo, Naves, Pereiro e Pradobó. Porén, cando a concelleira deu conta do alcance de ditas obras e enumerou os núcleos afectados, así como o número de vivendas ás que se lle daría conexión, comprobamos a diverxencia entre as vivendas destas obras e o relatorio da concelleira. Diante da discrepancia entre o número de núcleos afectados pola falta deste servizo, así como das diversas vivendas que están pendentes desta conexión e a relación de núcleos a vivendas enumeradas pola concelleira no Pleno, referiuse vostede a que se fixeran uns estudos, rogamos que se nos informe por escrito acerca de que estudos existen para a realización destas infraestructuras e cal é o seu alcance. De xeito concreto, os núcleos e vivendas beneficiados por tales melloras. Solo facer unha pequena corrección. Os núcleos dos que falei foron os que me facilitaron en infraestructuras, na Concellería de Infraestructuras. E con respecto a estudios, o que dixen é que había que facer un estudio técnico-económico do alcance para que o abastecemento chegara a todas as vivendas que nestes intres non o teñen. Solo eso, que lle contesten por escrito, pero é unha rectificación. Non rogo máis, verdad? Ciudadanos, tedes algún rodo de preguntas? Ben, quería preguntarlle, visto que estamos a principios de agosto, queda todo o mes de setembro, si teñen previsto organizar algún tipo de actividade nas rúas para os veciños de Ourense, aqueles que nos visitan. Si o feito de suspender
o das actividades programadas pola Concellería de Cultura supón outra nova forma de facelo e van a organizar algún tipo de actividade, en todo caso, si teñen a ben informarnos. E non sei se lle fago as preguntas todas seguidas. Vale, perfecto. Ben, señor Aluxo, como xa vin que había falado 2 veces do tema das actividades culturales, xa prevía que iba a facer esa pregunta. Mire, suspendemos o verán cultural porque hai escasos recursos e nós quixemos ou estamos na idea de reorientar un pouco a actividade cultural desta cidade. Pero ademais é algo que coinciden cos técnicos do auditorio, cos técnicos da Concellería de Cultura. Se usted fala cos técnicos da Concellería de Cultura, lle dirán que están cansados de que todo ano empezar o ciclo cultural se repita sempre o mesmo. E iso coincide concretamente ca nosa idea da cultura. E lle digo a todos os grupos que hai aquí que non poñan nunca en dúbida a sensibilidade cultural deste equipo de goberno. Porque se de algo nos caracterizamos é por a sensibilidade cultural. Porque moita desta xente que está aquí estivo realizando actividades culturales co seu diñeiro propio e invertindo o seu diñeiro sin axuda ninguna das administracións. Co cal, se suprimiron, e houbéramos suprimido algunhas máis, pero eu defendín que aqueles convenios ou aqueles contratos que estaban feitos, incluso aqueles apalabrados que estaban xa contratados con outras administracións e con outras artistas que estaban preparando a súa xira e tiñan aquí a actuación, non se suprimiran. Pero nós o único que vamos a facer é reorientar a actividade cultural desta cidade, nada máis. Entonces, como estamos de escasos de recursos, tivemos que quitar dun lado para invertir noutros. Simplemente eso. Gracias, Mario. Siguiente pregunta, ruego, por favor. O que preguntaba é se va a haber algún tipo de actividade cultural no verán, que é algo que non me acabo de responder, digo, debo de reorientar. Eu non sei se dentro desa programación entra, non sei a que se refire vostede con que os que aquí presentes programaban actividade cultural, non sei se refire á televisión do seu jefe ou se refire... Sí, máis ou menos ya respondió, vamos a la siguiente pregunta. Ou se refire a actividades relacionadas con, non sei, unha cabra e un piano. Vale, ya está respondido. Siguiente pregunta. Pero non me vai a responder se vai a haber Ya actividade está respondido. Siguiente pregunta, por favor. Si quieres, repítelo otra vez y lo vuelvo a hacer, pero entonces le consumo una más. Vale. Como molesta, Moi ben. Pois a seguinte pregunta que lle quería facer, despois de saltarnos o espectáculo, é que nos facemos unha pregunta por escrito da que non temos resposta en base a unha denuncia que fai a CIGA dicindo que na alcaldía teñen vostedes a persoal traballando sin asegurar, sin dar de alta. E o que lle quería preguntar ao señor alcalde é se é certo esa afirmación que fai a CIGA, porque me consta que ademais vostede tivo unha reunión precisamente co responsable da CIGA a raíz da denuncia que fai. Que dices? A ver, nós non tuvemos ninguna reunión con ningún responsable da CIGA, para nada. Nós temos colaboradores, asesores de Democracia Sana, que o mellor poden vir puntualmente, entonces a maioría están asegurados, e os que veñen por aí, que o mellor están con nós un rato, pois algúns son asesores de Democracia Sana nada máis. Non quere decir que traballen aquí normalmente. Esa é a resposta da pregunta. Siguiente pregunta, por favor. Nada máis. Rogos? Tampouco. Moi ben. Vamos dentro do Partido Socialista. 3 preguntas e 3 rogos. Sí? Moi ben, cando queira. Moi bo día, señor alcalde. Comenzo, non sei, como son novo desta plaza, si temos un tempo limitado ou nos corta vostede en función tamén da emisión... Sí, les corto yo, ya que non está regulado, entonces intente ser breve, vale? Vale, non, digo, en función da emisión da súa televisión... Sí, o que queira, sea breve, que son as 3:15. Vale, mire, houve un tempo alá polo ano 1762, creo recordar, no que con ánimo de establecer uns principios básicos que rexesen a vida entre a sociedade e a clase política, un señor chamado Rousseau fixo unha cousa que se chama contrato social, vale? Vostedes asinaron recentemente un contrato, ou non sei se se pode chamar contrato ou pacto, oculto, de verdade, e vergoñento non é que o digamos nós, é que non o di a sociedade. Sí, al grano. Vale, o grano é que este pacto escuro do que non sabe a sociedade, que é como aquel pacto do castelo de Hamlet que se fixo a medianoite,
Pois o que solicitamos é se vostedes van a dar conta ou van a expoñer públicamente cales son os pormenores e a letra pequena deste pacto, xa que teñen tamén unha comisión de seguimento, mesmo podría retransmitir pola súa televisión. Es esa, ¿no? Vale, pues la respuesta, no. Porque, déixeme rematar. No, ya hizo la pregunta, Después si quiere hacer una exposición. Hice una pregunta de si vamos a exponer eso, ¿no? Si lo vamos a decir público, pues no lo sé, lo pensaremos si se va a hacer público o no, pero en cualquier caso también podría ser interesante hacer pública todas las propuestas que hizo también el PSOE en ese pacto al final que no cuajó, que desde luego la tenemos todas catalogadas y a lo mejor si hacemos una, pues hacemos las otras. Siguiente pregunta, por favor. Siguiente pregunta, sí, hace, ¿no? ¿Quiere hacer otra pregunta? Bien, dígame. Rosa. Cuando quieras. Bo día. Casi boa tarde, por certo. Un rogo precisamente para vostede. Afirmou diante de varios medios de comunicación que frases malsonantes en referencia aos funcionarios, sobre todo á policía local. Certa mafia policial, mafia do escaqueo, mazás podrecidas, tendo en conta que vostede neste momento é o máximo responsable por ser o alcalde deste concello, pedímoslle responsabilidade e invitámoslle a que se retrate destas palabras. Moitas grazas. Muy bien. Un ruego que cae en saco roto. Siguiente ruego, pregunta. Muy bien. Borja, López Borja, el Benjamín del Pleno. Sí. Bueno, bons días a todos. Eu simplemente quería preguntar que persoa ou persoas propiciaron o achegamento entre o Grupo Inversor e a Unión Deportiva Ourense. Pues lo hizo un ciudadano portugués y desde luego no tenemos que dar detalles de los nombres de esas personas. No tiene por qué hacerse público, nada más. Vale. No es que no hay por qué hacerlo público. No sé de qué se ríen. Conta tú todo. Siguiente. Pregunta ou rogo, por favor. Quen máis? Nadie máis? Acabouse? Moi ben. Simplemente dúas constancias. A LOREG, a Lei Orgánica de... Las constancias no, rogo ou pregunto? Sí, pero previos, vamos a ver... Rogo ou pregunta vai facer? Pregunta. Pregunta, sí. moi ben. Pero podo facer unha introducción á pregunta ou non? Vale. É moi larga. Introdutio expositio, vale. Ben. A LOREG, a Lei Orgánica... Non haga unha moción, No, pero bueno, se quere non a fago, No, faga unha pregunta breve, por favor. Ben, pero podo introducila. Ben. Entón, a LOREG, a Lei Orgánica de Réximen Electoral Xeral, igual que a Lei de Publicidade, regulan claramente que publicidade política e que é publicidade institucional. Publicidade institucional a que se fai para difundir as actividades dentro do propio Concello. Nós temos constancia de que Democracia Ourensana utiliza a web institucional poñendo a dirección do propio Concello e mesmo o seu teléfono persoal. Pero ¿dónde está eso? ¿Es la qué? Eso es la web municipal. Pero eso es la web institucional. La web de Democracia Ourensana se redirige allí. Exacto. No sé se redirige allí. No, se redirige aquí, donde estamos agora. O sea, desde la web de Democracia Ourensana se redirige al Concello. Sí. E logo, ademais, é que hai outra cousa que, bueno, xa o informo, que parece que non teñen nin para pagar un dominio. Quero dicir, resulta que o dominio de Democracia Ourensana está aloxado no dominio do Concello. No, Democracia Ourensana.es, no, que va, se lo pago yo desde hace años. El titular del sitio web Democracia Ourensana, democraciaourensana.es, es del Grupo Municipal de Democracia Ourensana. Unha cousa é o partido e outra cousa é o Grupo Municipal. No, hombre, non ten claro isto. El Grupo Municipal gasta el dinero en lo que considere que le permita la ley. Entonces me parece realmente una... Boa pregunta. Vale. Se me deixa plantexar. O que queremos plantexarlle é, si visto, que é o seguinte que vai a facer, xa non sabemos, vostede, a ver, hombre, haga la na web do seu partido, se acaso vai a utilizar tamén algunhas das dependencias do Concello como sede, plató ou estudio de Aurea Televisión. Nada máis e moitas gracias. Muy bien. Vale, pues le responderemos por escrito tamén. Pregunta absurda, non hace falta contestarla. Dígame. Le quedan entonces ahora 2 ruegos. Unha pregunta queda a mí. No puede porque ya hicieron 3 preguntas, le tiene que hacer ahora ruegos. No, eu fixen un rogo que quedou en saco roto, según vostede, vamos. Sí, hicieron una pregunta, un ruego, una pregunta y una pregunta. Ahora tienen que hacer 2 ruegos, por favor. No. No, escúchame, no, son 3 y 3. Le quedan por hacer 2 ruegos, ¿vale? Bueno, eu creo que fixen un rogo... No, hai pregunta, ruego, pregunta. Bueno, entonces ahora le queda un ruego. Quero que o secretario interveña, entón, para aclarar a situación. ¿Es necesario que intervenga? Vamos a ver, aquí lo que se puede hacer son 3 preguntas y 3 ruegos. Ya van hechas 3 preguntas. No.
No. No, es que... En total son 6. Me temo que no le voy a aclarar nada, porque yo no voy a interpretar si lo que ha formulado usted es un ruego, una pregunta, no lo sé. Le digo lo que dice el reglamento orgánico. Entonces, el reglamento orgánico lo que dice es que pueden formular 3 ruegos, 3 preguntas. En el caso de que no utilicen el máximo de las preguntas, lo pueden formular como ruegos. No, viceversa no. Viceversa no. Dicho claramente que viceversa no, con lo cual, como ya han agotado las preguntas, no lo pueden utilizar como parte del ruego. Total, que no pueden hacer más preguntas según la explicación del señor secretario, tal como yo decía. Con lo cual, ¿quiere hacer un ruego? Le tienen derecho a 2 ruegos más. ¿Los quieren hacer? Muy bien, Parveña. Delle, por favor, pide a voz. A ver, antes as noticias de prensa tamén, sempre me estou referindo ao mismo, do impago de impostos e débedas económicas dun concelleiro do grupo de goberno, tamén a Axencia Tributaria, que ademais dase a casualidade que é vicepresidente da Diputación de Ourense, rogo ao señor Armando Gea que nos aclare si está xa o día con estas débedas, se isto é verdade ou non, bueno, se non está o día que tamén nos lo aclare. Otro ruego absurdo porque en tema personal se no tiene por qué pedir nada de las cuentas personales de nadie. Siguiente tema, último ruego del señor Borja López. Bueno, o derradeiro. Bueno, tuve que modificar un pouco, entón, eu que quero é rogar que se tomen medidas se vostede ten coñecemento do caso de que hai persoas na edificación da Praza de Abastos de Ourense e o perigo que eso supón ante o risco de derrubamento da mesma. Perdón, repite a pregunta. ¿Qué? Non é unha pregunta, é un rogo. Perdón, o rogo. Repito o rogo. Son novo, pero... Di o rogo, sí. Bueno, o rogo é que se tomen medidas, o sea que, primeiro, se vostede ten coñecemento de que hai xente de que hai persoas nas edificacións da Praza de Abastos de Ourense e o perigo que eso supón ante o risco de derrubamento da mesma. Muy bien. Vale, pues tomamos nota del tema. Pues nada más, se levanta la sesión y hasta el próximo 6 de septiembre creo que es.